Bueno, pois moi bons días a todos e a todas. Vamos a dar comenzo a esta sesión do pleno correspondiente ao mes de marzo, o ordinario do mes de marzo, e vamos a desenvolver o orden do día conforme está establecido. Así que no primeiro punto do mesmo, como é habitual, temos a aprobación da acta da sesión anterior, correspondente ao día 27 de febreiro do ano 26. Se non hai ninguna alegación, pois dámola por aprobada, sí, queda aprobada por unanimidade e pasamos ao punto segundo para o que saludamos as persoas que aquí se estaban presentes e ao novo membro que vai a tomar posesión formar parte desta corporación provincial. Trátase no punto segundo da toma de posesión de don Francisco Lorenzo Pérez. Ten a palabra o señor secretario para informar do seu nomeamento e a continuación daremos lugar a toma de posesión, ou daremos a toma de posesión. Sí, grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Nada, sinalar que tras a renuncia de Gonzalo Pérez Jácome, do Grupo de Democracia Orensana, da que se diu conta este pleno en data 30 de xaneiro de 2026, puxose en coñecemento da Xunta Electoral Central que por esta formación política se tiña esgotado a lista de candidatos suplentes. A Xunta Electoral Central, mediante acordo de 23 de febreiro do ano 26, realizou unha encomenda de xestión a esta Secretaría Xeral para que presidise e realizase a votación para a elección de novo deputado provincial. E realizada esta, certificouse o resultado da votación a Xunta Electoral Central, que procedeu a emitir credencial a favor de don Francisco Lorenzo López, que presentou ademais na data 17 de marzo de 2026 as pertinentes declaracións de intereses, bens e incompatibilidades, polo que non existe ningunha obxección legal para a súa toma de posesión, a cal debe efectuarse segundo a fórmula establecida no Real Decreto 707/1979, prestando xuramento ou promesa. Moitas gracias. Vamos logo ao acto de toma de posesión para o que chamamos a don Francisco Lorenzo López, que se achegue aquí ao estrado, que proceda a xurar ou prometer o cargo. Xuro, pola miña conciencia e a miña honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputado provincial de Ourense con lealdade al rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben. Moi ben, benvido. Muchísimas gracias. Moi ben, pois queda toma posesión, aséntese no escano correspondente e pasa a formar parte a todos os efectos xa desta corporación provincial, por lo cual este punto daríamoslo por rematado. Moitas gracias. E continuamos xa, a vida sigue despois de isto e, por lo tanto, sigue a vida con un novo miembro na familia e vamos ao que nos ocupa aquí, que son varios puntos importantes. O primeiro dile é un tema instrumental que xa falamos na xunta, nas correspondientes xuntas e comisións, e é o cambio de data da sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de abril de 2026. Ten a palabra... Sí? Ten a palabra Patricia Torres. Bo día a todos e a todas, gracias, presidente. Bueno, neste caso, como sabedes, a semana que ven é Semana Santa, pois no seguinte pleno vamos a traer a modificación que afecta pois as entidades sociais, as entidades culturais e tamén as deportivas e, por suposto, os concellos. Entón, debido un pouco pois a necesidade de ter un pouco máis de tempo para poder levar a cabo informes e demais, pediríamos que en vez de ser o pleno o venres que corresponde ao último pleno de mes, pois venres de mes, pois que fose o xoves día 30 de abril. Entendo que todos estamos de acordo, así que votaremos todos a favor. Gracias. Moi ben. Bueno, como está falado, hai algunhas intervencións, como faláramos xa en comisións, estamos todos de acordo? Sí. Bueno, por entón, no obstante, vamos a votar para cambiar logo eso, para, pois, xa sabemos que é por o tema da modificación, ter máis tempo e demais, vale? Así que, a favor. Pois moitas gracias a todos por facilitar o traballo de todo o mundo. Bueno, seguimos co punto 4 do orden do día, que é a designación do novo representante do INORDE.
Señor secretario, ten a palabra, non? Para informar o Rosendo directamente. Rosendo. Bueno, eu... Bueno, pois saludable día, Sí. señoras e señores diputadas, diputados, medios de comunicación, sempre notaras da actualidade. Este é un formulismo a proposta do Grupo Socialista para unha nova incorporación, dado que a que había se foi do pleno, cesou dos últimos plenos, entón hai que renovar. O Grupo Socialista propón, nos en base á autonomía, en este caso do Grupo Municipal Socialista, pois lle damos a benvida. Eso sí, sempre con esa frase, discrepar é inevitable e enriquece, o que entristece é a desconfianza. Eu creo que ven a aportar, ven a reflexionar dentro da discrepancia e, por lo tanto, se ido a benvida ao Inorce. Moi ben. Turno de intervencións para os grupos, que eu creo que aquí pouco temos que decir, máis que acatar o que designe o grupo propoñente. Alguén máis quere intervenir? Non? Vale, pois entonces procedemos a votación para efectuar este cambio proposto. Votos a favor? Moi ben, pois queda aprobado o cambio de novo representante no INORDE por parte do Partido Socialista. Bueno, vamos ao punto quinto, que é un punto importante, o punto de aprobación do expediente 1/2026 de modificación de créditos orzamentarios consistente na concesión de suplemento de créditos extraordinarios do orzamento vixente da Diputación Provincial de Ourense financiados co remanente líquido de tesorería para gastos xerais que se desprende da liquidación do orzamento do exercicio 25. Bueno, como todos saben, este ano, por razóns operativas, eu creo que, sinceramente, así nos lo indicaron os técnicos, e se o falamos xa nas comisións, creo que é unha práctica boa e que probablemente veu para quedarse, pois facemos a tradicional, ou disgregamos, separamos a tradicional modificación que se fai en abril aquí, que se terá a segunda parte no mes de abril, faguémola, hai unha parte da mesma que a facemos agora, porque son partidas, son programas que en definitiva poden irse executando, podemos gañar un mes realmente na execución das mesmas e que podemos contribuir, por lo tanto, a unha maior xestión destes fondos. E, por lo tanto, pois vamos a levar a cabo, ou vamos a propoñer esta modificación, e para eso damos a palabra a doña Marta Novo, a vicepresidenta, e ademais a que leva os temas económicos do ámbito político nesta Deputación. Cando queira. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar, benvido o novo compañeiro de DO a esta casa, a Deputación de Ourense, e como ben di o noso presidente, pois a presidencia decidiu traer esta modificación de crédito por adiantado, non como corresponde noutros anos no mes de abril, facémola en marzo para que, como ben dixo el, pois se poida avanzar con máis rapidez para poñer en marcha as importantes partidas que vou a pasar un pouco a detallar polo miúdo. Como ben saben vostedes, debatimos na comisión correspondente, esta modificación era de 27,8 millóns de euros, e viron a emenda que fixo a presidencia subiu, incrementouse en 185.000 euros debido a que nos faltaba unha partida por incluir, que era a xestión dos ecobarcos, que xa se comezou o ano pasado, unha encomenda que se fai a Traxa, só comentamos no ano 2025, e este ano pois se nos traspapelou e non a puidemos incluir, entón por eso ao revisar vimos que faltaba, e por eso a modificación de crédito ascende a un total de 28 millóns de euros, 19 millóns por financiados como suplementos de crédito e 8,7 millóns vía crédito extraordinario. Voulles a detallar un pouco por áreas. A emenda, o que lles decía, era para a xestión dos ecobarcos, e tamén unha pequena modificación de 5.900 euros para o Consorcio dos Peares, que é unha cuota, a cuota que había anteriormente do Consorcio eran 25.000 aproximadamente, casi 25.000, e para este ano quedouse en 30.000, e é algo que tamén se engadiu como emenda. Por áreas, como ben saben, bueno, pois para poder
xestionar dende o principio do ano o Plan Cooperou no orzamento que se aprobou no ano 26, no ano 25 para este ano 2026, que ascendía a un total de 110 millóns de euros, deixáronse distintas partidas correspondentes a necesidades dos propios servizos da casa ou áreas da casa como medio ambiente, infraestructuras, sin dotar totalmente, igual que os consorcios ou o consorcio de incendios ou o propio INORDE. E entón vémonos na obriga de ter que completalas, obviamente, nesta modificación. Eu voulles a dar unhas pinceladas polas distintas áreas. En infraestructuras incorpóranse 5 millóns de euros que sumados os 4,5 que iban no orzamento, pois suma un total de 9 millóns e medio que se destinarán por esta casa a reparar e a facer novas modificacións nos viais da Deputación, que como todos saberán, pois despois dos danos que sufriron ou que sufrimos todos nas chuvias deste inverno, pois fan necesario esta inversión potente que fai a Deputación de Ourense nos máis de 3.000 kilómetros que ten esta Deputación de propiedade de viairos municipais, de Deputación. En medio ambiente se inclúen tamén 5,6 millóns de euros sumados basicamente para completar a dotación de camións e melloras tamén nas distintas plantas de tratamento que ten a Deputación. Como vostedes saben, o tema medioambiental é algo que está dende logo a incidir moito nos recursos tanto municipais como da propia Deputación e aquí temos a sorte os concellos, temos a sorte de contar con unha Deputación que se encarga de xestionar a basura dende o ano pasado completamente, de recaudar e de facer o traballo. Polo tanto, eu creo que todos nos deberíamos estar moi agradecidos porque creo que somos a única Deputación de Galicia que o facemos e supón unha importante complexidade de xestión tanto de personal como de medios materiais. Ese investimento era necesario completalo tanto no capítulo de gastos para medio ambiente como no capítulo de inversións. Na área de benestar me gustaría destacar non só o traballo que fai a área de benestar, que é moi importante e, como todos saben, é moi valorada tanto polos concellos como polas propias entidades sociais e se lle dota nesta modificación con 1,3 millóns de euros para que poidan facer distintas, aparte de completar o orzamento que non se había podido facer de cheo no orzamento de 2026, pois para completar unha serie de medidas a maiores que se van a facer dende a área. Se incrementa en 100.000 euros o SAF, en outros 50.000 os pais, tamén se van a facer incrementos nesa subvención que se sacou o ano pasado pioneira, que era na mellora de rehabilitación e de mellora para as distintas vivendas para temas de accesibilidade e se dota con 50.000 euros máis, tamén se dota con 50.000 euros máis o proxecto para emprendedoras e tamén se vai a sacar unha nova liña de emerxencia social dotada con 100.000 euros. Despois a área de cultura e deporte tamén se complementa con 1,6 millón de euros. Como vostedes saben, temos un amplo abano de política cultural, de actividades culturais nesta Deputación e fan necesario completalas con esta dotación orzamentaria, igual que o capítulo de deportes. Se dota, como decía, o Consorcio de Salvamento e de Incendios con 1,4 millóns de euros e tamén se dota a Protección Civil co correspondente que quedara sin dotar no orzamento de 2026. Como saben, se puxo unha axuda tamén para todos os GES dende esta casa e que se volverá a sacar este ano. Tamén se complementa o INORDE, como decía, nos 450.000 euros que correspondían para que poida desempeñar o seu traballo de dinamización e posta en valor dos recursos turísticos da nosa provincia, ademais de destacar a importante labor que fai de cofinanciación de proxectos europeos e de distintas accións vinculadas aos distintos plans de sostenibilidade turística que temos. Esta modificación tamén sirve para dotar os distintos convenios que temos coa Xunta de Galicia, como dixemos xa na comisión, o remate das obras do Parque Acuático de Monterrey con 2,4 millóns de euros, que, insisto, non é unha dotación nova, é unha dotación que estaba xa
con ese importe que non se executou en anos anteriores e por eso se volve a dotar aquí, non é que sea incrementala. Hai un convenio tamén coa Xunta de Galicia para mellorar nas plazas de abasto de 440.000 euros. Van as axudas acordadas o presidente cos agricultores e cos gandeiros da nosa provincia en 350.000 euros, como acordaron aquí na reunión que tuveron co presidente. Vai o plan de rehabilitación de vivenda case triplicado en 1,2 millóns de euros. Como saben, este ano pasado estaba dotado en 500.000 euros, que deu para, xa está resolto, que deu para axudas a 14 concellos. E con estes novos 1,2 millóns de euros se chegará a moitos máis. Se cofinancia tamén os plans de actuación integrados despois das subvencións acadadas dos fondos FEDER por esta Deputación Provincial, o PAI Ourense Sur con 1,5 millóns de euros e o PAI de Valdeorras con 500.000 euros. A diferencia entre os dous pais é porque o de Ourense Sur vai máis avanzado que o de Valdeorras e por eso a distinta cofinanciación, pero chegando ao final de ano, pois a cofinanciación haberá que complementar esta cofinanciación de cara a outubro para que os dous pais sexan dotados coa cantidade correspondiente e se poidan facer as obras e os proxectos que quedaron indicados nos dous proxectos de PAI conseguidos pola Deputación. Vai a colaboración da UNED con 200.000 euros e ca Universidade do Vigo tamén. Vai o programa Emprendou, como dicía, con 150.000 euros, a colaboración de Meixa, coa estación de montaña, a chega provincial, que son 493.000 euros, e vai tamén unha axuda para o Museo Galego do Entroido de 50.000 euros. Como ben decía o noso presidente, 28 millóns de euros para dotar completamente as necesidades que implican os distintas áreas desta casa para poder facer frente, que por outro lado moitas delas van a redundar tamén na mellora dos concellos. Como dicía o presidente, debido a meter o Cooperou íntegro os 19 millóns de euros no orzamento de 110 millóns que se aprobou para 2026, non fixo posible meter toda esta cantidade no orzamento e, como digo, isto é unha modificación de crédito. A primeira, a seguinte virá no mes de abril, que é a correspondente a entidades e concellos, para dotar de crédito e poder seguir mellorando a calidade de vida de todos os ourensáns, que é unha das prioridades principales, obviamente, da Deputación de Ourense. Así que, cualquier duda, encantada de respostala. Moitas gracias. Moitas gracias, señora vicepresidenta. Vamos logo co primeiro turno de intervencións dos grupos, comenzando por o grupo non adscrito. Ten a palabra Xosé Carlos. Moi bo día a todos e todas, darte a benvida ao novo diputado provincial, parabéns. Grazas ao presidente tamén. Pois, basicamente, decir que suscribo plenamente o criterio de considerar que haxa dúas modificacións de crédito, fundamentalmente polo feito de que corresponde axilizar os trámites tanto da primeira modificación como da que veña a posteriori no mes de abril. Aquí quero facer unha pequena reflexión, dúas pequenas reflexións moi breves. Simplemente considerar que ter presente o financiamento para os dous pais supón unha aposta estratégica para a provincia, para o desenvolvemento da provincia, e creo que é esencial, e creo que nesa liña é na que hai que traballar. A segunda reflexión ben vencellada ás posibles secuelas da guerra de Irán. Creo que estamos empezando a ter problemas os concellos, e falo como concelleiro e como alcalde, a efectos de poder conseguir empresas que fagan as obras nos orzamentos que no seu momento foron aprobados. Entón, igual, nun momento determinado, habería que reflexionar sobre esta materia, sobre ese tema e sobre ese financiamento. En moitos casos, igual non chegan porque os orzamentos se verán incrementados precisamente polas secuelas desta guerra. Entón, o que presentamos todos os concellos a Deputación para o Plan Cooperou, igual é insuficiente, vese incrementado sustancialmente como consecuencia do custo da alza do petróleo. Moitas grazas. Moitas gracias a vostede. Vamos cos seguintes grupos. Deo. Muchas gracias, señor presidente. Darle también la enhorabuena y la bienvenida a mi compañero e incluso amigo Fran Lorenzo. Y lo primero que le dije hoy a la mañana, nada más verlo, le dije, pero Fran, ¿cómo vienes vestido así tan elegante? ¿No ves que nos humillas a todos?
Bueno, espero que esto no sea su vestimenta habitual. También quiero darle las gracias a María, que viene con nuestro color corporativo. Imagino que es un homenaje a nuestra gran labor. Y María, luego recuérdame que te regale un bolígrafo nuestro. Muchas gracias por tu homenaje. Gracias. Bueno, empezamos con esta modificación de crédito que demuestra claramente que los presupuestos no han estado muy bien hechos, porque estamos en marzo y ya van 28 millones y no pasa nada. Los presupuestos, habitualmente todas las instituciones hacen modificaciones de crédito y es lo que hay. Pero sí que me gusta, ya sabéis que yo me voy mucho por las ramas como Tarzán, sí que me gusta ser comparativo. Y cuando la Diputación de Ourense hace una modificación de crédito de 28 millones, yo leo la prensa más que nada porque, como dice Sun Tzu, hay que conocer al enemigo. La región pone: la Diputación refuerza sus fondos con casi 28 millones. Vamos a reforzar, muy bien. Una modificación de crédito es reforzar 28 millones, perfecto. Pero ¿qué pasa? Que cuando el Concello de Ourense hace una modificación de crédito, el titular es este: Jácome a por otra maniobra. Aprobar un nuevo expediente de 24 millones de euros para pufos que tiene acumulados desde hace años. Pues si es desde hace años, esos pufos seguro que son del PP. Porque yo conozco muchos pufos del PP en el Concello de Ourense y en la Diputación. Pero bueno, imaginemos que esta es la región. Pero en La Voz de Galicia, en lo mismo, el gobierno de Luis Menor propone inyectar 27 millones, 28 casi, para impulsar las inversiones de la Diputación de Ourense. Inyectar. Muy bien, me gusta esa palabra. Sin embargo, de Galicia, cuando nosotros hacemos una modificación de crédito, su palabra es: Jácome amaga con una cuestión de confianza para poder gastar otros 25 millones del ahorro del concello. ¡Qué malvado es! Mira que va a gastar. Yo ya pondría despilfarrar. Y además los va a coger de nuestro gran ahorro, cuando todos sabemos aquí que lo peor que se puede tener una institución como el concello o la Diputación es tener el dinero ahorrado. El dinero es para gastarlo en infraestructuras necesarias y útiles. No se puede decir que sea lo mismo lo que hace aquí la Diputación de Ourense, porque, vale, se va a gastar 2,4 millones para el parque acuático, que, por cierto, les recuerdo que la idea del parque acuático siempre fue de Democracia Orensana. ¿Qué pasa? ¿Que nos la habéis copiado? Me parece muy bien. Pero también deberíais de reconocer el talento de la gente que tiene las ideas más brillantes aquí en Ourense. Entonces, vale, nos habéis copiado. No me importa, hasta me parece una buena causa hacer un parque temático y acuático. Pero bueno, sigo. Esto es muy interesante porque también se van a gastar casi 500.000 euros en Meisa. Meisa es la empresa de Manzaneda. Y le quería recordar una cosa que me quedó pendiente en el pleno pasado. Yo, en una de mis intervenciones, dije: es un insulto para todos los contribuyentes, de la misma forma que a mí me parece una animalada gastar 1,5 millones en Manzaneda para que unos pocos puedan ir a esquiar. A lo mejor una semana o como mucho 15 días. Me parece un despilfarro, ¿vale? Es más, si ese dinero se le diera a Trives, Manzaneda o a las zonas colindantes, probablemente le sacaba mucho mejor partido. Yo pienso eso. Y es más, habíamos traído hace ya tiempo una moción sobre la estación de esquí de Manzaneda y creo que, salvo ustedes, casi todos estábamos de acuerdo del gran problema que tiene la estación de Manzaneda. Pero usted va y me contesta, porque ese es el problema que tenemos usted y yo, señor presidente. Creo que no nos entendemos para nada, al menos en cuestiones de política, y usted va y me contesta. Decía que nosotros derrochamos 1,5 millones en Manzaneda para que vayan a esquiar unos pocos. Mire, van a esquiar 1.050 niños. ¿Y sabe cuánto nos cuesta eso? 100.000 euros. Nos cuesta... No cuesta 1,5 millones, como dice usted, y decir que llevar a 1.050 niños a esquiar por 100.000 euros es un derroche es no entender nada. No, el que no entendió nada fue usted. Porque el año pasado la estación de esquí de Manzaneda se gastó la Diputación de Ourense 1,5 millones. Yo es lo que dije, se gastó 1,5 millones. Que usted no lo considera un despilfarro, es su opinión, pero la mía que sí. Porque vuelvo a recordarle, el dinero público no está para que determinadas empresas ganen dinero, pero sí que consiga que esa estructura tenga un impacto económico secundario, es decir, que el dinero que reporta a la larga sea beneficioso para la ciudad, para la provincia o para lo que sea. Esa es la cuestión. Pero mire,
Porque vamos a votar un poco en contra, no, pero porque ustedes, si esta modificación de crédito fuera la que lleváramos nosotros al Concello de Ourense, perdone las comparaciones, ustedes nos votarían en contra. Y le voy a decir por qué votarían siempre ustedes en contra. Porque ustedes utilizan una técnica muy maliciosa. Y es que a nosotros no nos perdonan nada de lo que luego ustedes hacen. Y les pongo este ejemplo. Solo tenemos que leer las conclusiones de lo que dice la intervención en esta modificación de crédito de 28 millones y lo dice todo. Conclusión. La aprobación de la modificación de los presupuestos propuesta supondría un incumplimiento de las medidas no estructurales previstas en el Plan Económico Financiero, el PEF, aprobado por el órgano de la tutela financiera de esta entidad para los ejercicios 25-26. El incumplimiento de las reglas fiscales, en particular del principio de estabilidad presupuestaria y de la regla de gasto, lleva a la necesidad de aprobar un nuevo plan económico financiero, el cual deberá incorporar medidas de carácter estructural que permitan que esta entidad recuperar la senda de la estabilidad. Por todo lo anterior, se informa desfavorablemente a la propuesta de la modificación de crédito referida. No, la ley no está de su parte. Y como ya hemos hablado en otro tipo de propuestas económicas, ustedes están mucho, mucho peor que el Concello de Ourense. Pero esa es su opinión. Yo tengo la mía. Cada uno. Y luego están los números. Los números no mienten, salvo que te equivoques. La modificación de crédito presenta una situación de déficit o de necesidad de financiamiento en términos de contabilidad nacional, que permite concluir que dicha propuesta no se ajusta al principio de estabilidad presupuestaria en los términos previstos, tanto por la Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera como por el Real Decreto 1463/2007. Eso es lo que hay. Pero, ¿qué diferencia es esta Diputación de Ourense con el Concello de Ourense y el trato que recibimos de la oposición, ustedes y nosotros? Como dijo en el libro de O meu Cid o algo así, que buen vasallo si tuviera buen señor. Pues, qué buena oposición si tuviéramos buen gobierno. Moi ben, xa lle contesto despois. Sí? Venga, Sí. cando queiran. Eu ao final estaba pensando que iba a facer o Rafa, se iban a absterse, votar en contra, a favor parecía que non, non sei. Pero bueno, despois desta intervención, a verdade é que falar só das contas pois queda un pouco, porque demos un repaso pola cor da miña compañeira. Por certo, benvido o novo deputado provincial. Home, a ver, temos unha modificación, que é unha modificación importante, case que un 30% do orzamento inicial da Deputación Provincial de Ourense, o sea, que non é un tema, efectivamente, que se poda deixar pasar. Pero tamén é certo que nós desde un principio dixemos que nos íbamos a abster porque entendíamos que, ainda que non fora a nosa modificación, sí que para o normal funcionamento desta casa, pois haberá que permitir que efectivamente existan os fondos necesarios e despois exixir que eses fondos se distribúan ou se executen con dilixencia, non? Pero se non os hai, pois resulta complicado poder exixir a outra parte. Hai cousas que así todo sí que me chamaron a atención do que trasladaba a voceira do Partido Popular. É verdade que esta Diputación fai o servicio de recollida de lixo. Eu, ademais, xa o teño defendido en algunha ocasión, que fai dun xeito pois con bastante eficiencia para a problemática que supón, non? Que todos coñecemos que supón, e ademais que a dispersión poboacional que temos, eso se ve moi incrementado, pero quero pensar que a Diputación non está pagando ese servicio de lixo, porque entón, ao que me refiero? A Lei 7/2022 de 8 de abril de residuos e chans contaminados, todos sabemos que obriga a que o custe das tasas sexa o mesmo que, o sea, que as tasas que pagan os veciños sexa o mesmo custe que o custe do normal funcionamento do servizo, non? Entón,
eu entendo que evidentemente a área ten que mercar camións, ten que facer melloras, pero supónse que eso está pagado coas tasas, porque senón os outros concellos que temos o servizo por nós mesmos, pois teríamos algún tipo de discriminación. Non sei se isto é así. Incluso falaban vostedes, efectivamente, desa importante cantidade que falaba tamén o señor Valcarce despois, que se destinaba aos pais. Eu agardo que o resto dos concellos acabemos tendo nai, porque se non temos pai, a ver se en algún momento entramos en algún proxecto que nos permita tamén atraer fondos europeos. Non temos moitos de nós concellos con máis de 10.000 habitantes, o cual dificulta moito a capacidade para acceder a estes fondos. Ben, o sabemos, é unha cousa ben curiosa, porque non che dan fondos porque eres pequeno, entón dices, bueno, pois entón vou a ser pequeno aínda máis tempo, non ten moito obxecto isto, pero xa sabemos que con carácter xeral os fondos se parten con uns criterios ben curiosos no cual normalmente se prima os que máis habitantes teñen frente aos que teñen menos. Hai outras partidas orzamentarias que é verdade, que son compromisos e así creo que debe ser que si desde a presidencia se compromete, por exemplo, cos gandeiros, pois está ben, pero bueno, ao final xa o trasladamos no seu momento, que está ben apoiar os gandeiros, pero é certo que isto ten que ser algo máis amplio desde a propia Xunta de Galicia, porque 150.000 euros para a recría, o precio que están hoxe as vacas, estamos falando de como moito, se hai suerte, entre 40 e 50 animais, é o que dá as contas, non? Vale, para incrementar tal, é que ao final como tampouco sabemos exactamente como vai ser, pero bueno, xa digo que é unha cantidade que está ben e a nivel de simbolismo está ben, pero non vai ser a solución definitiva. No tema de Meixa, que sacaba aquí, agora faltanos a Aurentino, que a verdad que votamos de menos, sobre todo co tema de Meixa, porque era algo que el tiña sempre na súa mente e no seu traballo. É menos que outros anos. Meixa o ano pasado costounos máis de 1,5 millóns, porque aparte foron outras moitas cousas, non? Volta ciclista, o tema do esquió, que os meus fillos disfrutaron do esquió, todo hai que dicilo, pero redúcese é o que se chama un préstamo participativo, que teóricamente nos devolverán algún día, naqueles debates que tiña eu co compañeiro Plácido, sempre falábamos do mismo, de a ver pa cando non o devolvían, eu vexo así un pouco... así, a fe move montañas, pero os cartos non os devolve. Entón, outro día na comisión plantexei, non? Crearase unha comisión para ver, bueno, as posibles aportacións que todos tiñamos cara unha mellora na xestión e na aportación de Meixa cara ao territorio que as circunda, que efectivamente todos entendemos que é un territorio que necesita axuda porque contén os problemas demográficos que ten, non? E un pouco esa lonxanía das grandes urbes pois fai que sexa máis complicado a súa pervivencia, a pervivencia ciudadanía no territorio. É certo que esa comisión creo que nos xuntamos unha vez e non volvimos a ver nada dela, entón creo que habería que intentar retomar e non vamos a topar a solución máxica porque ojalá fora así, pero sí polo menos visualizar entre todos cara a onde queremos camiñar, non? Eu, bueno, pues deixo eso aí porque sí que creo que é un dos debes que tería a Deputación respecto de Meixa. E despois a partida económica máis importante é certo que é a que vai para o plan de obras das estradas da Diputación Provincial. Non vai chegar, vostedes saben, nós tamén. Evidentemente xa existen uns déficits estruturais, pásanos a todos nas vías de comunicación, temos unha enorme cantidad de vías, eu moitas veces cos veciños e veciñas de Allariz sempre me protestan e hasta lles digo que con razón, non? O tema
do bicapa famoso, en outras provincias xa non saben nin que é eso, non? De eso do bicapa que ven sendo, claro, todo é con aglomerado, pero cando explicamos que aquí somos 92 concellos, que temos infinitos povos e que hai que ir por unha estrada e que non te dá para todos os anos meterte aglomerado, que sería o ideal, e entón vas tampeando co bicapa, que sabes tamén que é unha inversión finita, con un tempo de retorno moi curto, e que, ademais, deixa a gravilla esta, que eu tamén reconozco que é bastante molesta, pero é a variedade que temos. Bueno, pois eso é un pouco que nos acontece tamén a nivel de Diputación, ca gran rede, ca extensa rede de estradas que hai e que é difícil de manter. Pero, bueno, aí tamén lles rogaría que unha vez os técnicos fixeran esa determinación, porque hai estradas que son de alguna forma endémicas, non sei se me explico, non tramos que xa non é por a acción das augas deste ano, que evidentemente puxeron todo aínda máis patas para arriba, senón que xa veñen sendo reiteradamente obxecto de queixas e reclamación por parte da veciñanza de algunhas zonas. Entón, bueno, pois aí, si é posible que cando máis ou menos este feito ese plan de actuacións, pois podamos visualizalo para ver se podemos facer algunha aportación tamén desde os grupos da oposición no sentido das queixas que nos chegan, das suxerencias que nos chegan, e entendo eso, que os cartos son finitos, non cabe dúbida do tema, pero, bueno, buscar unha priorización nas actuacións, que sei que despois sempre se van a quedar curtas, evidentemente. Pero, bueno, indo ao fondo do asunto, xa digo que... Perdón, sendo unha... Non se vaya moi ao fondo, se deixa algo para a segunda intervención. Nada, pero pode continuar. Simplemente eso, non? Que efectivamente que vamos a facer unha abstención que entendemos que é responsable, porque efectivamente ao final é preciso que a Diputación teña os fondos necesarios para funcionar nas áreas que, en este caso, ademais, son basicamente da súa propia competencia. Nada máis, moitas grazas. Moitísimas gracias, moitísimas gracias. Turno para PSOE. Moitas gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Ante nada, darlle benvida a Francisco, que sea parabén, que nos aporte cousas, digamos, desde o seu punto de vista. E tamén felicitar a Democracia Orensana, felicitar a DO por a gran idea que tuveron do Parque Acuático de Monterrey, indudablemente, o sea, cousas, felicitalo, pero tamén dicirche que tes aí unha pequena eiva, que esta modificación está prevista, non digo no fondo, que realmente lle corresponde ao equipo de goberno, pero isto habíamos falado xa na negociación, digamos, do orzamento 2026, no seu momento, de que cando nos emplazamos a que intentar dotar o plan Cooperou co máximo posible, levar a esta modificación para complementar estas partidas que quedaban, lóxicamente, cunha eiva importante, e incluso habíamos falado tamén de que levar estas modificacións por separado, é dicir, o plan Cooperou por un lado e a modificación para a necesidade desta casa por outro. Bueno, nesta modificación de crédito moi importante, por suposto, apreciamos nos diversas cuestións, indudablemente, que queríamos matizar, algunhas delas do punto de vista positivo e outras non tanto. No primeiro lugar, concordamos co grupo de goberno en relativizar, sin quitarlle importancia, pero relativizar o informe de intervención. Os que temos, de algún momento, responsabilidade de goberno, entendemos estes informes que venen dados por intervención. Tamén entendemos que o incremento de partidas para gasto corrente este justificado que dan resposta, digamos, ao que falábamos antes, de pactar, incrementar o plan Cooperou para que despois se vir na modificación. E tamén consideramos correcto o incremento dotacional que se mantén nas vías provinciais. Non sei se será suficiente ou non, pero 19 millóns de euros que se mete no viario provincial consideramos necesario e, como viñamos demandando, por suposto, ante a necesidade de abordar múltiples actuacións necesarias na rede provincial de estradas. Tamén nos parece necesario o incremento nas partidas culturais. Quedan escasas moitas veces para dar resposta ás institucións e tamén para os colectivos culturais, por lo menos na primeira convocatoria. E tamén, por suposto, como non, aténdese un incremento sustancial no plan de vivenda. Creo que o falamos máis dunha vez. Se hai unha prioridade neste momento
na sociedade é o acceso á vivenda, e por iso tamén creemos que é un plan de vivenda que naceu dun embarazo quizá non desexado por moitos desta casa, pero que se demostra a necesidade de apostar por axudar a paliar quizá o maior problema que teñamos hoxe día en España, que é o acceso á vivenda. Pero tamén vemos algunhas partidas que non estamos tanto de acordo. En primeiro lugar, consideramos que a modificación debería ir acompañada, se no plan de estrada debería ir acompañada, só solicitamos máis dunha vez, dunha memoria máis específica de glosas partidas, en moitas partidas destas culturales e medioambientales, pero tamén unha relación do plan de estradas onde se van a actuar. O solicitamos no seu momento e nos considerábamos que debería ir acompañado esa relación. E nos parece escasa tamén a aportación que se dedica, digamos, ao sector primario, neste caso aos gandeiros e agricultores. E votamos moito en falta de medidas concretas, partidas concretas para a estrategia de loita contra o lume. Se é verdad que a mesa que naceu está en stand-by e todavía non ten unha resolución das líneas que se van a manifestar por parte dos colectivos que fixeron esas aportacións, ese diagnóstico e, sobre todo, poñer en riba da mesa dunha vez por todas unhas conclusións sobre como podemos actuar desde a nosa provincia e, lóxicamente, algunhas levarán unha partida económica a caída, pero neste momento non o temos. E nin temos esa partida, nin temos tampouco esas conclusións. E, por suposto, Meixa. Non vou añadir moito máis do que dixo Bernardo, pero si nos habíamos emplazado a ter unhas mesas para ver esa viabilidade sobre a mesma. Hubo unha primeira mesa, non hubo máis, e tamén era voluntad do presidente de que unha vez que se pagou aquel crédito que tiña importante Meixa, de que a aportación da Diputación fose escasa ou chegar a ser nula, pero seguimos vendo que hai unha aportación moi importante da Diputación sobre Meixa. Por lo tanto, valorando todos estes pros e contras, digamos, da modificación, pois, o noso partido vai facilitar, digamos, que esta modificación saga adiante e nos vamos quedar na inspección técnica. Gracias. Moitas gracias por a súa aportación e por a postura política. Segundo turno de intervencións para os grupos. Comenzamos por o Goberno. Marta Novoa. Gracias, presidente. Bueno, en primeiro lugar, agradecer a abstención de todos os grupos, excepto unha que non sabemos se vai a proceder ou non, que DO non desvelou todavía o seu voto e o grupo non ha escrito dixo que votaría a favor. Polo tanto, gracias aos que se posicionaron, o que non se posicionou, e agradezco moitísimo a DO que por fin se veña a senda do cumplimento das reglas fiscais, que lle interese o Concello de Ourense, o quen goberna o Concello de Ourense, que lle interese o cumplimento da estabilidade, do sometemento da documentación ao Consello de Contas e a todas. Eu non sei quen é o único Concello de Ourense que ten bloqueadas certas partidas por non ter remitido a información correspondente. É o Concello principal dos 92 o Concello de Ourense e, a ver, señor Cachafeiro, a verdade é que eu benvido a interesarse polo cumplimento das reglas fiscais, que, por outro lado, eu creo que nun contexto como que temos hoxe, aproveito para incidir que se deberían modificar ese parche que puso o Goberno Central de poder utilizar o superávit, un parche non sirve para nada. Todos vimos que cos distintos peches orzamentarios, pois os incumplementos que houbo en muchísimos concellos, tanto da estabilidade como da regla de gasto, e despois no punto de dar conta ven o peche desta Deputación e obviamente sí que temos que falar dun resultado orzamentario de incumplemento, de estabilidade, e aí aproveito, marchouse o señor Varela, pero xa logo verá, pois o incumplimento de estabilidade ven fundamentalmente propiciado por ese falta de recaudación precisamente da recollida do lixo que se puso en marcha o ano pasado e que os recibos se pasaron tarde e todavía non se recaudaron todos eses recibos. Todavía estamos pendentes de facer ese balance de como foi ese primeiro ano de xestión da recaudación da taxa do lixo e poder valorar se ese servizo está, o estudo económico é correcto ou non é correcto. Entonces, nós non temos nada que esconder, non como outros, señor Cachafeiro, absolutamente transparencia, están todas as partidas detalladas aí, non se dirixiu a min, dirixiuse ao señor presidente, que non
non estaba no debate, pero que despois, por suposto, lle pasará a contestar todo o que lle preguntou. Entón, eu ciñome a decirlle que nós o que facemos é poñer en disposición, neste caso, partidas necesarias para esta casa totalmente desglosadas e detalladas, e as que van relacionadas con concellos tamén van totalmente desglosadas. Polo tanto, eu creo que transparencia e claridade absoluta. E despois, por falar de algunha das cousas que comentaban, pois eso, o das medidas fiscais, eu creo que todos deberíamos traer, pois eu que somos moi dados a mocións conxuntas, unha moción de novo para que flexibilicen esas reglas. Estamos nun contexto moi complicado en que todo vai a subir, non van a chegar, obviamente, os presupostos que tiñamos todos para certas cousas se van a ver insuficientes, porque van a quedar, pois seguramente, distintos proxectos ou desertos ou abandonados por culpa deses costes que non están ben valorados. Entón, eu creo que deberíamos facer algo todos, non? E o que decían, bueno, pois en cuanto a distintas partidas que poidan estar pois dotadas xustas, o plan de estradas a todos nos gustaría que fora moito máis, é o que hai, non podemos hai que equilibrar, e entón, pois nada, agardamos facer unha reparación no máis urxente. É certo que nos gustaría facer e botar aglomerado en todo, pero coa cantidade de kilómetros de estradas que temos, pois é difícil poder facelo. Despois, o tema dos gandeiros e a negociación que chegou o presidente con eles. Entón, en principio, todos, claro, que pediríamos ter máis dotación económica, pero non é posible. Señor Vila, a vostede gustalle moito dotar novas partidas aquí. Xa saben vostedes que temos moitas imposicións, tanto nos concellos como na Deputación, de dotacións que non nos corresponden, non, de competencias que non nos corresponden. Entón, o tema dos incendios, eu creo que somos a única Deputación que colabora activamente. Hai un plan de tractores que xa se le van dado, non sei se 40, unha cousa así, tractores a distintos concellos, e eu creo que é unha colaboración importante. Entón, eu creo que meterlle máis competencias a esta casa, creo que non, hai que dirixir esas competencias hacia outras administracións que teñen que aportar, ben sexa a Xunta de Galicia ou o Estado, e entón eu creo que despois hai unha moción tamén sobre os incendios, a lle contestará a nosa portavoz, pero eu creo que a dotación é axeitada. Entón, eu, pola miña parte, nada máis, agradecer pois o voto a todos os que se van a abster e o grupo non adscrito que vai a votar a favor, e os señores de Democracia Ourensana pois a desvelarán o seu voto. Eu, como digo, benvidos á senda do cumplimento das reglas. Nós somos totalmente transparentes. Neste momento estamos nun incumplimento tanto da estabilidade como das reglas fiscais por axudar os concellos, e porque pasamos concretamente, voulle dar un dato, no capítulo 7, que son transferencias de investimentos directamente aos concellos, no ano 2023 se executaban nesta casa 12,4 millóns de euros, no ano 2025 se executaron 32,25 millóns de euros. 20 millóns de euros no capítulo 7 máis no 2025 que no 2023. Eso fai que o marxen de cumplimento de estabilidade se reduza a 600.000 euros. Hubo un incumplimento da recaudación, señor Varela, que antes non estaba, e yo comento, da recaudación do lixo, porque os recibos se pasaron tarde. A motivación fundamentada do cumplimento da estabilidade, do incumplimento da estabilidade, é a non recaudación da tasa do lixo, porque se pasaron tarde os recibos, ainda acaban de chegar, non se pudo executar no ano 25, polo tanto, hai unha falta de recaudación de 3,5 millóns de euros aproximadamente, que provoca unha inestabilidade nesta casa, porque o marxen, como lles decía eu, de execución é moito menor debido á cantidade de disposición orzamentaria que se puxo en mans de todos os concellos da nosa provincia, e iso creo que é un dato que hai que valorar. Así que nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, seguimos co segundo turno de intervencións. Empezamos por o grupo non escrito. Pois ben, indicar que o meu voto é favorable, tendo presente tamén que hai cuestións que non suscribo, pero sí que é certo que a máis grande parte do que se recolle aquí nesta modificación de crédito pareceme correcta, que ademais sirve para atender os compromisos que se adquiren por parte desta Deputación, incluso votadas aquí en plenario, e, polo tanto, que creo que é unha obriga satisfacer
eses compromisos. O que sí deberíamos traballar en común todos e todas, todos os grupos políticos, a efectos do que comentamos a reiteradas veces. É dicir, que hai administracións, como pode ser a Administración Xeral do Estado, e, por outra parte, o que é a comunidade autónoma que derivan en outras administracións, como poden ser a Deputación e tamén os concellos, obrigas ou competencias que lle corresponderían a elas. Temos que traballar en común, é a única forma de poder avanzar nese ámbito. Por outra banda, decir que suscribo plenamente o que di a señora vicepresidenta en relación ás regras fiscais, e agora podo dicilo. No seu momento, aquí houve un debate sobre esa materia. Houve algún grupo político que non suscribiu precisamente a modificación das regras fiscais, e se positivamente, que eu podo afirmar que eu discrepaba niso, e sábeno. Entón, creo que debemos traballar todos e todas tamén na modificación das regras fiscais, porque está claro que somos os concellos e as diputacións os que servimos para conter o déficit fiscal do Estado. Somos os concellos e as diputacións os que contemos os déficit fiscal do Estado. Por lo tanto, creo que somos quen e debíamos ser quen para poder traballar en común para modificar esta situación. E debíamoslo trasladar, por lo tanto, a FEGAMP e tamén a CEMP. Por outro lado, tamén recoñecer ou insistir no que dixen antes e que a señora vicepresidenta suscribiu e corroborou que imos a ter problemas a efectos de poder realizar as obras que contemplamos no Cooperou. E, por lo tanto, sigo insistindo en que deberíamos ter unha reflexión e facer unha reflexión sobre a materia como poder acometer estas obras, porque están comprometidas cara a veciñanza, e creo que debemos executalas. Deberíamos sentarnos tamén entre todos e todas para poder avanzar nesto e que non teñamos problemas aquí en realizar estas obras. Moitas grazas. Moitas gracias. Democracia. Gracias, señor presidente. Bueno, nada, ya lo dijo Bernardo, de que se había creado una comisión para ver si salía adelante alguna idea para poder salvar a Meisa, porque como dije yo, lo recuerdo aún en la moción sobre la estación de Manzaneda. La estación de Manzaneda lo que tiene es la paradoja del Concorde. Se lleva invirtiendo, gastando, despilfarrando tanto dinero que decir, ostras, esto hay que seguir gastando más, que es lo que hicieron los del Concorde. Bueno, señora Marta, sabe usted que es muy difícil esconder el dinero en los ayuntamientos, salvo que sea en Porqueira. No sé qué dicen ahí, que creo que ahora tienen problemas, pero es muy difícil. Por norma general está todo bastante bien detallado. Y yo entiendo perfectamente lo que dice usted, que dice, nosotros nos estamos saltando todas las leyes económicas y la regla de gasto y todas esas cosas porque queremos ayudar a los concellos. Y yo le creo. Claro que usted quiere ayudar a los concellos. Todos los que estamos aquí queremos que la provincia de Ourense vaya mejor. Pero es que en el concello de Ourense es lo mismo que estamos haciendo. Solo que no nos saltamos las leyes de una forma tan agresiva como ustedes. Entonces, si usted me dice qué tipo de gasto superfluo cree que tenemos en el concello de Ourense, me gustaría que me lo dijera. Aparte de eso, sí que me gustaría decirle que la ley es la ley y que una cosa es intentar ayudar y otra es intentar ayudar saltándosela. Pero bueno, sí que me gustaría, ya que estamos aquí, Fran me acaba de pasar unas carreteras que pertenecen, unas calles, carreteras que pertenecen a la Diputación de Ourense, y ya que ustedes van a gastar más dinero en la reparación de las carreteras, pues a ver si nos ayudan y nos arreglan un poco las del concello de Ourense, que les recuerdo, las diputaciones están para ayudar a los concellos de menos de 20.000 habitantes preferentemente, pero también puede ayudar un poco a la ciudad, porque ustedes tienen Alfredo Brañas, la carretera de Oira, Rúa Cabeza de Vaca, Rúa dos Canteiros, Rúa dos Chaos, carretera de Barra de Miño, carretera de Sabadelle, Ponte Sevilla, Rúa Quintián, Rúa de Rairo, San Silvestre, Santa Teresita, Tangaraño, Rúa do 21. Si hacen el favor y nos las arreglan, porque el problema que tenemos aquí es que la gente
cuando vamos por la calle, vamos andando por ahí, siempre nos están diciendo, oye, a ver si arregláis esta calle, a ver si arregláis esta otra. Y muchas veces son o calles de la Diputación o calles del Estado, como la que tenemos aquí, perdón, de la Xunta, como la que tenemos aquí en Progreso, antes llamada Generalísimo. Gracias a Dios que le cambiasteis el nombre. Bueno, gracias. Moitas gracias. Ao final non dixo que votaba. Digo eu por saber algo, por outernos hasta o final. No hay que decirlo, o es obligatorio. Ya está claro, ¿no? No, nos vamos a abstener, no se preocupe. Que nosotros somos buenos, no como otros. Va. Moi agradecido. Benegam. Nada, eu como me pasei na primeira intervención vou a ser curto. Non, pero tampouco ao final é un debate que xa creo que está máis ou menos todo claro, dito e non tampouco hai que alargalos innecesariamente, non? Bueno, alégrome que o descuadro económico que temos no lixo sexa simplemente por un tema de caixa de un ano que se traslada ao ano seguinte, pero bueno, eso evidentemente non ten maior incidencia. E despois no resto, pois efectivamente está todo dito. Eu, bueno, a ver se retomamos o tema de Meixa. As esperanzas están sempre aí. E despois, no outro, pois sí que a partida económica está tan importante que temos para estradas e que sí que son efectivamente insuficientes, pois bueno, a ver como podemos executala do mellor xeito posible. E no resto, pois nada, a execución a que eu decía antes Álvaro, e é certo, eu sigo pensando e creo que vai sair agora outra orden, saliu estes días outra orden por parte da Xunta para que os concellos nos adiquemos a facer vivenda. Desde logo os concellos pequenos ao final poden facer un microparche, pero non é esa a función dun concello e eu sigo creendo que isto é un tema que temos que cargar no lombo da Administración da Xunta de Galicia, que é quen ten as competencias en vivenda, e canto nos máis nos embeleñemos en outras competencias que non son municipais, ao final acabamos detraendo fondos, porque como non te chegan eses fondos, acabas detraendo fondos do que sí que tens que facer para aquilo que está claramente limitado para outras administracións, non? Entón, bueno, pues non creo que ese sexa o noso objetivo, pero bueno, evidentemente aqueles concellos que aposten por isto e que podan ir facendo algo, pero xa digo que ese non é a solución para o gravísimo problema que temos de vivenda neste país, non? E polo demais, nada máis, a nosa posición desde o primeiro momento é que nos íbamos a abster e así o mantemos. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Sí, simplemente dos matices. Con respecto ao que dice Bernardo, vamos a ver, cando nos presentáramos a moción sobre o tema da plan de vivenda, non falábamos de facer vivenda nova. En ningún momento nos plantexamos facer vivenda nova. Cando falamos do plan de vivenda é para dar salida aos nosos, digamos, feísmos ou incluso casas en mal estado. É dicir, o plan de vivenda, se recordas, está destinado para a compra ou rehabilitación de vivenda, non é para vivenda nova. Indudablemente, os concellos non van ser promotores de facer vivendas públicas, ou polo menos, penso que esa non é a través da subvención que nos dá a Diputación. É simplemente pedir unha aclaración, porque si é verdade que tuveramos moitas incidencias nos concellos sobre a recaudación do lixo. Qual foi o problema de que non se puderan emitir os recibos en tempo e forma e non se pudera facer esa recaudación en tempo e forma, porque si é verdade que tuvemos moita reclamación nos concellos, é esa aclaración. Gracias. Moitas gracias. Último turno para... Marta. Gracias, señor Cachafeiro. Nós non vamos a incumplir ningunha lei. Estamos incumplindo unhas regras fiscais e vamos a traer no próximo pleno un novo plan económico financiero que é para cumplir con unha serie de medidas que nos obrigan por eses incumplimentos. Nós non vamos a incumplir absolutamente nada,
Nos estamos incumplindo unha regra fiscal e hai unha consecuencia, que é facer un plan económico financiero, temos con unhas medidas e vamos a traer outro con outras medidas diferentes, obviamente. E o veremos seguramente no próximo pleno. Eu non sei, cando vostede fala desas estradas, hai moitas desas estradas que a Deputación xa actuou, e que casualidade que sempre se lle queixen os veciños das estradas da Xunta ou da Deputación, das do Concello de Ourense, non, home, bueno, mire como teñen o Couto, o Couto. Non sei se depende do Concello ou depende da Deputación ou depende da Xunta. Por favor, é que hoxe, de verdade, falar que falen vostedes de estradas non é o momento, non é o momento que teñen bloqueado un barrio tremendo por culpa dun problema importante con unhas obras precisamente na estrada, nas aceras, etcétera, etcétera. O tema do lixo sí que me gustaría aclaralo. Bueno, pois era o primeiro ano, non, que se recaudaba a taxa. Saben vostedes que aprobamos unha nova ordenanza na que subíamos, obviamente, un recibo, subíanse 20 euros un recibo, decidimos facer, digamos, ese recibo pasalo en cuatro veces, non? Entón, eso supuxo un problema importante, non, de xestión. De feito, modificamos a ordenanza outra vez para facelo nun único recibo, porque senón, primeiro, é complicado os que non pagan un recibo de 20 euros ir á executiva e intentar vía executiva recaudar eses 20 euros é moi complicado. E segundo, o problema máis grave pasou tamén cos recibos industriais, que houve un fallo, digamos, na interpretación desa ordenanza e se pasaron uns recibos moi superiores e houbo que volver a enviálos. De feito, houbo que facer unha inspección a todas as empresas para encuadralos ben no epígrafe correspondiente, porque estaban mal encadrados, non? Entón, eso todo provocou que os recibos saísen tarde. Entonces, si saen tarde xa, algúns xa saíron fora de ano, o sea, neste mesmo ano 2026, co cual non se puido recaudar. Era o primeiro ano, todos sabíamos que era unha situación complicada e bueno, pois pasou, e ese é o motivo principal do incumplimento da estabilidade desta casa, ademais do que lles decía eu, da execución que deixou moi pouco marxen, digamos, outros anos había 10 ou 12 millóns de euros de marxen, non, da estabilidade, e este ano había 600.000 euros. Se ven vostedes a liquidación de orzamento, está clarísimamente explicado o motivo. Entón, eu nada máis agradecer de novo a votación favorable de todos. Creo que é unha modificación importante que supón o 25% do orzamento, pero que creo que é necesaria non só para as necesidades da casa que redundan obviamente en todos os concellos, sino tamén para moitas outras financiacións que tamén van a ir directamente nesta modificación tamén a concellos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias a todos, turno de presidencia. Moitas gracias a todos por o tono e por a finalidade. Intentaré moi brevemente, pero deben agradecidos e ser agradecidos, e, por lo tanto, primeiro que teño que darle un agradecemento a todos os grupos que aquí, efectivamente, despois de diálogo, de consenso, chegamos a unha posición, pois de non obstaculizar unha modificación, mesmo empezando por o grupo non escrito, as gracias ao seu apoio expreso, a súa coherencia, efectivamente, é a palabra, é o valorar, ponderar os aspectos positivos e os aspectos negativos, e darlle máis importancia, lóxicamente, aos positivos, e, por lo tanto, ter un voto inequívocamente favorable, e recollemos, obviamente, a petición que a todos nos preocupa, todos somos xestores, e nos preocupa efectivamente o incremento de prezos que temos nas obras, e, por lo tanto, estaremos atentos, e como decimos aquí, como cos cuartos, están sempre boca arriba e se falan, e por iso non é casual que se cheguen a acordos, é casual que se cheguen a acordos porque se poñen os cartos boca arriba, diso que hai, e entre todos tratamos de intentar negociar para chegar a acordos, non hai outra situación. Por lo tanto, esperemos que haxa o tradicional liquidación de orzamentos de exercicio económico do ano 24, do ano 25, que se fai normalmente no mes de xullo e agosto. Intentaremos que efectivamente haxa maiores ingresos e intentaremos que nos permitan facer modificacións, tamén seguramente con consenso, onde se poderán ter en conta aspectos como o que vostede di que nos afectan a todo. En canto ao BNG, exactamente o mismo, non? Moito agradecemento porque é un efectivamente, eu teño que decir, e aquí é certo, sobre todo en temas de xestión, non son os do non,
levaron demostrado durante moitísimo durante esta legislatura. É certo que creo que tamén falamos as cousas e falar as cousas facilita estes acordos, pero son podemos discrepar, evidentemente seguro por nas mocións discrepamos, non? Porque temos proxectos políticos distintos, pero en temas de xestión notase cando hai persoas que están ao frente de institucións que saben que teñen que decidir todos os días e, por tanto, que saben perfectamente o que hai que facer para sacar estas institucións adiante. Retomamos, efectivamente, a petición xusta de as sesións da Comisión de Meixa, non andamos con tantas cousas, pero efectivamente é necesario retomar esas actuacións, esas sesións e intentar mellorar o resultado da xestión da mesma, que mellorou sustancialmente. Ben o vemos, pasamos de 1,5 millón a medio millón, e creo que este ano, eso é do ano pasado, creo que este ano, ademais, cando se liquide o 26, creo que habendo neve, como hubo bastante, creo que vamos a mellorar todavía bastante máis, creo que vamos a mellorar todavía bastante máis, pero, bueno, no obstante, pois, todo é mellorable. En canto ao PSOE, pois, o mismo, a coherencia co PSOE, pois, desde o principio, a pesar das profundas discrepancias ideológicas que nos separan, e probablemente tamén das dinámicas que se producen a outros niveles de decisión política, chámese Estado, chámese outros ámbitos. Aquí nesta institución sempre temos chegado a acordos históricos, en algúns casos, como foi a implantación do Plan Cooperou, e, por lo tanto, pues, resaltar o aspecto positivo dos mismos, ainda que discrepen en cuestións importantes, e darnos ese voto de abstención, pois, efectivamente, tamén o agradecemos profundamente, e nesa vía, pois, efectivamente, seguiremos discurrindo este camiño que nos queda hasta o final da legislatura para tratar de chegar a acordos nas cuestións sempre de xestións. En canto ao tema de incendios, pois, debaterímolo despois na moción de incendios, en canto ao tema de Meixa xa lle dei a contestación. E quero parar un pouquiño no aspecto máis controvertido das intervencións, que foi a propiciada por o portavoz de Democracia Orensana, para resaltar algunhas cuestións. En primeiro lugar, cando vostede me saca aquí recortes ou titulares de prensa, arregle os teus problemas ca prensa, non se arregle comigo. Eu non dito eses titulares. Se vostede ten un problema de comunicación ca prensa, pois, oye, terá ese problema que terán que resolver vostedes, pero non nos achacanos, non? Eu creo que simplemente é que a prensa probablemente recolla modos de actuar diferentes e xa debates diferentes, debates sosegados, debates con consenso ou debates cargados moitas veces de tensión, con pouco diálogo e bastante tensión, por decirlo suavemente. Fálame de que faguemos unha modificación de crédito, efectivamente, a pouco de aprobar os orzamentos. Claro que faguemos unha modificación de crédito, pero é esencial, como decía o compañeiro do PSOE, xa habíamos falado deste, xa o bloque, xa habíamos falado desta modificación. Cando aprobamos os orzamentos, e tamén cos orzamentos houbo abstencións, e quedaban condicionados esa abstención a que se tomaran medidas como as que estamos tomando hoxe nesta modificación de créditos. E, por lo tanto, facémola primeiro para cumplir as obligas, porque iso é o que dá confianza nunha negociación, que cando se toman acordos se cumplan, e iso é o que facemos, tomamos os acordos e cumprímolo. Pero que me fale vostede a min de modificacións de crédito cando levan 4 anos gobernando a golpes de modificacións de crédito porque non tiñan orzamentos. Como me pode falar a min de modificacións de crédito? Se ustedes levan gobernando con modificacións de crédito 4 anos e me di que nós non chegamos a acordos con vostedes, é logo como aprobaron as modificacións de crédito con 10 votos de 27. Quen lle votou? Pois votamos todos, porque aquí houve modificacións de crédito. Non, ustedes algunhas tamén lle votaron, Aquí votoulle todo o mundo, ou votamos todo o mundo, incluso a veces, como aquí, cando trouxeron algunha de obras necesarias, todo o mundo, pero que na maior parte das veces foi máis de un grupo. Pero que lle digo máis, como me pode decir vostede que temos unha xestión que non é correcta cando nós hasta lle permitimos aprobar uns orzamentos? Porque levaba 5 anos sin orzamentos e gobernando base modificación de créditos. Como me pode decir eso? Sin proxecto, con orzamentos desde o ano 20, e se permitiron facer uns orzamentos e ben dicir que non facilitamos. Se fixéramos o que fixera os que facían ustedes cando estaban na oposición, non habería ninguna modificación, estaría o Concello completamente paralizado e non terían orzamentos. Esa é a realidade. Que pasa? Que nós antepuxemos nunha negociación o interés dos ciudadanos, e digo, nas modificacións, máis do 60-70% das modificacións foron votadas por máis que o noso grupo, e a veces incluso algunhas non as votamos nós, e aprobou a nosa oposición.
Por tanto, non me fale de modificación de crédito, nin que nós. Creo que cando falo de nós, falo destes grupos políticos, unhos máis que outros aprobaron modificación de crédito no Concello de Ourense sistemáticamente. Do contrario, o Concello sería absolutamente inviable durante estes 4 anos. Despois, xa lle contestou, efectivamente, a vicepresidenta sobre as reglas fiscais. Unha cousa é cometer ilegalidades e outra cousa é non cumplir cas reglas fiscais. As reglas fiscais teñen unha solución, un plan económico financiero que é o que temos que facer. O que é increíble é que nós, intentando axudar aos concellos, se nos penalice fundamentalmente por executar moito. Claro, por executar moito, por pasar de 12 a pasar a 30 e pico millóns nas transferencias aos concellos. Claro, se nos penalice por eso, e se nos penalice por a recaudación, que é unha cuestión temporal, técnica, e que non habrá ningún outro problema. Pero non temos débeda. Non temos débeda. Por lo tanto, pode estar tranquila a sociedade que non estamos cometendo ningunha tropelía. Non estamos poñendo esta institución nun problema financiero, para nada. Estamos realmente, o que estamos facendo é estirar, e falámolo con todos. Miren, usted estaba, falámolo e xamos, vamos incumplir, vamos ter un informe negativo. Nós non nos escondemos. Pero vamos a ver, nada que ver un informe negativo sobre as reglas fiscales sobre os informes negativos que lle fan os dos interventores. Que aquí sí que son reparo de legalidade. De legalidade, pero totales. Ausencia de, non hai crédito nas partidas, non están suficientemente dotadas, etc. Non nos vamos a meter con eso, pero eso é unha cuestión que ustedes terán que resolver co seu interventor. Vale? Non se altere eso, falar co seu interventor. Vale. E despois o de Manzaneda. Bueno, e que facemos con Manzaneda? Según ustedes, que facemos con Manzaneda? Cerrala? Sí, según ustedes. Sí, despois deixo yo contestar, porque teño curiosidade que é o que facemos con Manzaneda. Nós estamos na senda de mellorala. Nós estamos na senda de que sea competitiva. Nós estamos na senda de que, evidentemente, dé riqueza a unha comarca que non ten outras alternativas prácticamente que a estación de Manzaneda. Cal é a súa alternativa? Pechala. É a súa alternativa. Bueno, despois dígallo, e despois vai pedir os votos ali á xente de Manzaneda. A xente de Manzaneda e a xente da comarca toda, vale? Pero dígame a súa alternativa. Baixamos, efectivamente, estamos en €500.000, o que era unha aportación anual de €1,5 millón. E este ano, insisto, creo que coa xestión que se está facendo vamos a baixalo. Así que, por lo tanto, eu remato. Eu remato dicindo que agradecendo novamente a todos os grupos, porque en temas importantes como este, en primeiro lugar, hai un diálogo. Sempre que se fai unha modificación se chama a todo o mundo e se lles pon cales son os pilares da modificación. A todo o mundo. E así o estamos facendo xa que é o seguinte. Estáse falando e dialogando constantemente. Normalmente, o diálogo vai seguido de unha negociación. Ver o que é posible admitir e o que é posible non admitir dentro das posibilidades que hai. E termina, normalmente, con un consenso. Acabámoslo de ver aquí, con un consenso ou con unha oposición, con un debate sereno, onde se pode discrepar en aspectos puntuales, pero con un consenso. Pero insisto, iso vai precedido de escoitar, vai precedido de negociar e vai precedido de chegar a acordos. Non vai precedido de traer cousas ao chou, de calquera maneira, non lle preguntar a nadie e logo o día anterior dicir se votamos a favor ou en contra. Non. Vai precedido de todo eso. Esta modificación que hoxe aprobamos, ben o ve, vai precedido de moito diálogo. E já que previsiblemente aprobaremos en abril, porque será outra que beneficie, neste caso a concellos e entidades, que eu estou seguro que se vai tal, levamos tempo dialogando e seguiremos dialogando para chegar ao máximo consenso. Esa é a solución. E, por suposto, se fan eso no Concello de Ourense, o noso partido seguirá negociando. Seguirá negociando, anda que a veces nos coste moitas críticas. Seguirá negociando, porque todo o que se sea positivo para os veciños, sexan da capital ou sexan da provincia, o vamos a defender. Non lle quepa ninguna dúda. Ahora, se trae cousas unilaterales, non o vamos a facer. Moitas gracias. Bueno, por orden, temos que votar primeiro, dimos o señor secretario, que temos que votar a modificación, a emenda que metemos, incluímos no último momento. Así que vamos alá. Primeiro, votación da emenda. Incluir a emenda, a favor.
Sí, vale. Vale. Incluímos a emenda a todos. E agora votamos a modificación de crédito. A favor? Os demais entendo que se absteñen. Moitísimas gracias. Queda aprobada. Vamos co punto 6 do orden do día, que é a aprobación da adhesión da Deputación Provincial de Ourense ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, envases lixeiros e papel cartón dun sous. Ten a palabra o deputado José María Lago. Moi bons días a todos. En primeiro lugar, darlle tamén a benvida ao novo diputado. Solamente é a ratificación do convenio de adhesión dos envases lixeiros e do papel e do cartón dentro das competencias que temos asumidas nesta Diputación, as competencias locais de recollidas de RSU. Teremos que facer antes do día 30 de abril para que podamos tamén ter unha retroactividade no convenio e no incremento dos precios que se están de respecto desde o ano 2024, co cual colleríamos os anos 2024 e 2025 e o que levamos do 2026 cos precios novos. Non hai moito máis que comentar e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención para os grupos. Non ha escrito. Bueno, pois, basicamente, eu fago referencia á aprobación da adhesión da Deputación Provincial ao convenio marco de colaboración coa Consellería de Medio Ambiente. Pois ben, este asunto, creo que, aínda que pareza un asunto que é de menor importancia, é meramente técnico, sí que ten unha enorme relevancia para o día a día dos concellos da provincia de Ourense e tamén para o futuro medioambiental da nosa provincia. En primeiro lugar, recoñecer unha evidencia, que este tipo de instrumentos son necesarios dado que a normativa europea e estatal obriga a que quen pon envases no mercado contribúa tamén a financiar a súa xestión. Eso require, por suposto, mecanismos de coordinación. Sen un marco destas características, os custos recaerían en maior medida sobre as administracións locais, é dicir, sobre os nosos veciños e sobre as nosas veciñas, nin máis nin menos. E, polo tanto, é de xustiza decir que este convenio ten elementos positivos, por suposto, xa que aporta financiamento ao sistema, introduce certa estabilidade, ten en conta, polo menos en parte, a realidade do noso territorio, especialmente no que atinxe a dispersión e o peso do rural. Circunstancia que todos e todas sabemos que prestar servizos en estes ámbitos encarece de xeito evidente a recollida e o tratamento dos residuos. Pero ben, tamén dito isto, habería que facer unha reflexión sobre as súas limitacións. Este modelo sigue descansando de xeito moi importante, basicamente, en sistemas de xestión de carácter privado, que, ao final, reduce a capacidade de control directo das administracións públicas precisamente sobre o sistema. E, ademais, céntrase en algo que a Unión Europea pretende ir reconvertindo, modificando, cambiando, que é que nos centramos, ou este sistema céntrase no que é a reciclaxe, cando o reto que temos que ter, e témolo moi importante en Galicia, que é unha das comunidades autónomas que sigue aínda reciclando, e non traballamos no que é o ámbito de reducir e reutilizar. Pois este convenio sigue abondando nesta mesma forma de traballar. Temos que ir cambiando a filosofía e seguir traballando no que é a reducir e reutilizar. E, por outra banda, compre preguntarse se o financiamento previsto é realmente suficiente para cubrir os custos reais que soportamos moitos concellos, especialmente os máis pequenos, que son a maioría da nosa provincia. E, polo tanto, estamos diante dun instrumento útil e necesario, pero claramente mellorable. Por iso, desde esta Deputación debemos apostar por facer un seguimento rigoroso da súa aplicación, por defender os intereses dos nosos concellos e por reclamar, cando sexa preciso, un maior equilibrio no reparto das responsabilidades e custos. Porque, ao final, do que estamos a falar non é só de residuos, sino de xustiza territorial, de sustentabilidade e de responsabilidade compartida. Hai alternativas, esa é a reflexión, sí que as hai. Por lo tanto, o meu voto vai ser a favor, porque, habendo alternativas, non están realmente implementadas en Galicia, tan só hai experiencias parciais ou modelos puramente teóricos. Moitas grazas.
Moitas gracias. Turno de grupos, sí, democracia. Muchas gracias, señor presidente. Voy a aprovechar en este punto. Pensé que me iba a dar permitir la réplica, pero al final perdón. No, pero si quere doy ahora a réplica non lle conto o tempo. No, por favor, cuente el tiempo. Que no, de verdad, en serio. Muchísimas gracias. No, es porque incluso, ya ve que muchas veces le doy la réplica en el pleno siguiente. Más que nada porque me gusta ser precavido. No, me gusta ser precavido y a veces meto la pata y no me gusta. Pero, por ejemplo, lo que voy a decir ahora lo acabo de sacar de la inteligencia artificial, con lo cual me fío más de lo que dice la señora Marta que lo que dice la inteligencia artificial. Pero dice, sí, incumplir la regla de gasto en España implica saltarse la legalidad vigente en materia presupuestaria. Esta regla deriva del artículo 135 de la Constitución. Sí, es saltarse la legalidad vigente. Tómelo como a lo mejor hasta usted tiene razón y la inteligencia artificial, de la cual no me fío casi nada, no la tiene. Por eso no me importaría darle la réplica en el pleno siguiente, que me chaparía toda la ley, todo lo que pudiera. Pero bueno, contestándole a usted, yo lo que intenté, por eso tenemos tantos problemas de comunicación, yo lo que intenté era que viera la gran diferencia que hay de trato de unos y de otros. ¿Y por qué? Pues ya sé que las modificaciones de crédito se hacen, ya lo dije yo en la primera intervención, se hacen en todas partes y hay que hacerlas. Claro, los presupuestos no tienen que ser rígidos y las consecuencias cambian continuamente con el tiempo. Y ya lo hemos visto con los incendios, con las inundaciones y con un montón de cosas más. Vale, a ver si nos centramos. Bien, ¿por qué le ponía la comparativa con los titulares de los medios de comunicación? Porque ustedes los están pagando. Ustedes están pagando a los medios de comunicación para que hablen siempre bien de ustedes y de nosotros. Y cuando digo de nosotros me refiero a la oposición. Nos tratan fatal. Y desde que estamos aquí, no he visto ni la más mínima crítica a la Diputación de Ourense. Oiga, que no son perfectos, que ustedes cometen muchos fallos. Y entonces he recalcado esos fallos para que los medios de comunicación, si a lo mejor no se han enterado, se enteren de una puñetera vez. Vale, ostras, me pongo como un loco, pero no estoy así exaltado ni nada, es mi naturaleza. Bueno, sigo. Por cierto, también reconozco que a veces me equivoco en las cifras y me gusta decirlo y tal. Cuando echaba en cara que la TVG se gastaba 140 millones, el otro día hablando con mi compañero y amigo Armando Gea, me dijo, no, si son 170 millones para los presupuestos de este año. 170 millones. ¿Quién los pillara, verdad, señor presidente? 170 millones. Tenemos una provincia nueva, pero además más rica que nosotros. Es una animalada. A mí lo que más me sorprende es que sea yo el único que me indigne de eso, sobre todo cómo ha cambiado el tiempo, cómo han cambiado los medios de comunicación y la utilidad que tiene una TVG hoy por hoy. Pero bueno, si solo soy yo el que me indigne, probablemente yo soy el que está equivocado. La negociación. También hemos hablado aquí, ya le puse un ejemplo de cómo negociamos nosotros y cómo negocian ustedes. Yo lo siento, probablemente la información que le llega a usted del Concello de Ourense es equivocada, errónea, falsa o mentirosa. No lo sé, alguna de esas. Pero algo de eso tiene que haber. Luego, a la señora Marta le diré que, claro, nosotros hemos hecho muchas obras, muchísimas obras. Pero, además, tenemos el dinero suficiente para pagar todas esas obras. ¿Cuál ha sido el problema? Oiga, si las leyes permiten que determinadas empresas concursen y luego, aún encima, ganen esos proyectos, oiga, contra eso no podemos luchar. Porque si tenemos una sospecha, esta empresa a mí no me gusta, la voy a retirar. Oiga, entraríamos en lo que se llama la prevaricación. No nos lo permiten las leyes. Cambien ustedes las leyes, que ustedes y los del PSOE tienen más posibilidades que nosotros. ¿Y qué más? Es que dice usted tantas cosas que luego se me olvidan. Bueno, ya se me irán recordando. Muchas gracias. ¿Quere dicir algo da moción? Digo eu, por si quere dicir algo de eso. Que le vamos a votar a usted para que esté un poco más contento. Muy bien, muchas gracias. Me quedo más tranquilo. Señor portavoz. Bloque nacionalista. Sí. Galego. Sí, nada. A ver si volvemos ao de Coembes, que era ainda que xa casi non nos acordamos. Nada. O convenio un convenio que efectivamente é necesario, non é o ideal en absoluto, como ben decía o compañeiro Valcarce, pero non temos outra opción. Tamén é certo que non temos outra opción por como se estableceu a legislación. É dicir, teñen que existir estes sistemas de responsabilidade ampliada por parte das empresas produtoras,
pero estas empresas generan estes entes como Ecoembes para dar saída a esa obrigación legal que teñen e constituyense nunha especie de monopolios, donde acaban facendo eles un pouco o que lles parece, non? E despois, ademais, polo menos no caso galego, o que acontece é que as empresas, en vez de, neste caso Ecoembes, en vez de dirixirse ás administracións locais, que somos as responsables de recuperar, reciclar, recoller eses envases, neste caso, diríxense á Xunta de Galicia, que se erixe no interlocutor válido de todos nós. E despois cheganos a nós xa o convenio feito, sin prácticamente posibilidade alguna de rectificalo. Eu, neste caso, a FEGAM nomeoume como un dos dous representantes no comité de seguimento por parte das administracións locais, pero xa chego con todo feito. É dicir, eu agora podo discutir se se está aplicando ben ou mal no seo desta comisión o que xa nos deron escrito. Non podo decir que non me gusta este apartado e que considero que sería máis beneficioso para as administracións locais facelo de outro xeito. Pero, bueno, se non se fai ben o seguimento, que saiban que me poden achacar a min esa responsabilidade, polo menos a título persoal. Que acontece? Que é verdade que económicamente é importante esta cantidade. Estamos falando que, por exemplo, o Concello de Allariz recupera 60.000 euros o ano pasado a través do convenio con Ecoembes, e é verdade que cos novos prezos que nos van a pagar vamos a ter en torno un 8% máis no 24, no 25 e no 26. Bueno, pois menos dá unha pedra, que decía outro. Pero xa digo que tampouco é porque non tuéramos moita intervención, sino que xa nos lo deron de algún xeito feito. E incluso para o papel cartón, que é unha fracción que fai a Diputación, incluso, por exemplo, en Allariz fai unha Diputación, ainda que non se faga o resto dos residuos, vai incrementarse nun 80% o valor do cartón recuperado, o cual xa é unha cantidade significativa. Que pasa? Que o modelo non é o que, nin siquiera é o que marca o espírito da lei, porque o espírito da lei, cara onde incide clarísimamente, é no modelo de recuperación, que é un modelo que, por certo, se está a aplicar noutros países sin tampouco que eso causara ningún trauma. Cando falo deso, falo de que, por exemplo, en Alemanha ou todo o norte de Europa, o modelo é de recuperación. Hai unhas máquinas que simplemente metes esos envases e che dan uns puntos ou diñeiro a cambio. Lóxicamente, eso ten unhas tasas moi elevadas de recuperación porque estás incentivando que non se deixen estrados pola estrada, como vemos moitas veces, non estas bolsas amarelas nas estradas nacionais, que parece que alguén debeu de estar bebendo no coche tirando todo ao longo das cunetas. Bueno, pois eso aquí non se aposta, e eu creo que porque lles é moito máis sinxelo as grandes distribuidoras apostar polo modelo de reciclaxe, no sentido de botalo nun contedor, que no modelo de recuperación que entrañaría unha logística moito máis potente, non? Capacidade de almacenamento, logística de recuperación, etc. E iso é algo que os concellos, evidentemente, non temos capacidade para forzar, pero que sí que se debería de forzar desde as administracións que teñen capacidades para a aplicación das leis, non? Pero, bueno, que en día eso, por exemplo, eu entendo que aquí todos teremos problemas con algo tan singular como os colchós, pero que aí non hai nin SRAPs. O sea, aí non hai nin quen se pague por facer a recollida e eso está implementado. Eu, bueno, por outras representacións que teño, xa teño falado co propio Ministerio, e eso está marcado na lei, que a mí me parece moi ben que a nos obriguen a facer ordenanzas novas, a implementar que a taxa teña que cubrir o custe, pero, home, algo máis do que poñen na lei tamén deberían de facer o cumplir as administracións superiores, neste caso a estatal e autonómica. Pero o fondo do asunto, e falando do que temos hoxe, isto é comelo sí ou sí. O sea, vamos a votar a favor porque non temos outra alternativa viable a día de hoxe
aínda que eu creo que sí que deberíamos de traballar cara a elas, de acordo? E iso é un pouco o que lles quería trasladar. O noso voto é favorable, porque non tería sentido que o próximo martes o leve no Concello de Allariz e votemos a favor e aquí digamos outra cousa, porque o que nos queda, non nos queda outra cousa. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor Bernardo. Sí, Grupo Socialista. Diego... Sí, Diego. Vamos. Sí, bo día a todos e a todas. Dalle a noraboa a Francisco, con a súa incorporación xa hai 3 persoas aquí con orixe masida, co cal é unha boa nova tamén para a nosa comarca do Carballiño. Dito isto, Rafa, a verdade que eres unha caixa de sorpresas, eres moi bo. Eres capaz de dicir que falan mal de ti os medios, os cales ti estar falando mal deles, e ao mesmo tempo tedes unha televisión para falar mal de todo Cristo. Entón, quero dicir, a verdade que é boa, é boa, é boa. Dito isto, nós, como sabido, nós non compartimos o modelo de xestión de residuos de Galicia, pero sí que entendemos de que hai un avance importante con esta proposta, con este convenio, polo tanto, nós vamos votar a favor. Queremos aproveitar tamén esta ocasión para poñer de manifesto de que hai un compromiso por parte da Diputación de Ourense, hai un obxectivo para cumprir na reducción de residuos e que se sigue sin facer campañas e sin promocionar a reducción en orixe a través do compostaxe comunitario e doméstico. Co cal, eu creo que temos que poñernos xa neste eido, porque é algo importante, se queremos chegar e queremos avanzar, e sobre todo, pois, as bonificacións que se fixeron, precisamente, tamén eran pensando un poquinho, pois, nesto, eu penso que está moi parado, e que é necesario non deixar pasar máis tempo para darlle pa diante, porque a verdade é que hoxe Galicia, a provincia de Ourense, ten un problema na xestión. Eu creo que isto é algo que podemos dar un paso adiante e que estamos deixando pasar o tempo sin ter necesidade. Nada máis, moitas gracias. Moitísimas gracias. Vamos co segundo turno de intervencións. José María. Primeiro de nada, darlle as gracias a todos os grupos polo seu apoio, non ten moito máis, como o que dice Bernardo. Isto son favas contadas dentro dos medios que hai e dos instrumentos que temos legalmente, aunque haxa experiencias piloto, non temos moito máis onde adherirnos. Isto, hai unha frase dunha película de Master and Commander que sempre dice que no términos navales hai que elegir sempre el mal menor. En este caso é o que temos, non temos. Nada máis, intentaremos avanzar nas 3 R's de reutilizar, reciclar, pero hasta ahora é o único mecanismo que podemos usar. Solo podemos ter educación, facer máis campañas, que sí que se farán máis campañas, e estánse diseñando pro largo deste ano, non só no ámbito da compostaxe, senón da reciclaxe e a reutilización de todos estes componentes. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Sí. Brevísimamente, simplemente decir que hai que traballar na liña que di o señor Lago, que é precisamente esa, de reducir e reutilizar. En Galicia non estamos traballando nese ámbito. Somos da comunidade autónoma que probablemente menos traballa neste ámbito. E iso en que repercute? Precisamente en custos para os veciños e veciñas que lle sube sistemáticamente o recibo do lixo. Entón, temos que instar as institucións superiores precisamente a que rectifiquen o seu xeito de traballar. Sogama sae nos caro. Gracias. Muchas gracias, señor presidente. Vamos a votar que sí. Creo que ya lo dije en la otra intervención. Entonces aprovecho para contestarle a Diego. Diego, ya lo dije varias veces, pero bueno, a lo mejor no me escuchaste. Nosotros tenemos una televisión y también tenemos redes sociales que nosotros hacemos, nosotros gastamos el dinero y nosotros el dinero es totalmente privado, nuestro, ¿vale? Y vosotros, los del PSOE, en Carballino, en donde queráis, podéis hacer exactamente lo mismo. Os gastáis vuestro dinero, el dinero privado de vuestros bolsillos, como queráis y donde queráis. Ahora, lo que es una vergüenza es que el dinero público se utilice para potenciar a un solo partido. No sé si sois conscientes que en estos debates
solamente ponen a las cosas buenas que dice el presidente y los del grupo del PP, y a vosotros os tienen totalmente marginados, cosa que a mí, como comprenderéis, me importa un bledo que me marginen, porque ya vengo aquí marginado. Quiero decir, vengo de casa marginado por los medios de comunicación, lo cual agradezco, porque para que hablen mal de mí ya está iba a decir mi abuela. Pero bueno, y con respecto, que es verdad, me voy olvidando de las cosas, con respecto a Manzaneda, señor presidente, mire, yo no tengo muy buena memoria para unas cosas y para otras tengo mucha. Yo creo que en las comisiones informativas, a la cual a la última asistí, usted llegó a decir que esperaban gastarse como mucho 1 millón de euros en Manzaneda, que las cosas habían mejorado mucho, que la deuda había tal y que se iban a gastar como mucho 1 millón de euros. Creo, pero lo podemos mirar para el próximo pleno. Y con respecto a Manzaneda, claro que hay que buscar una solución. Claro que no se puede abandonar a ninguna comarca de la provincia de Ourense abandonada y todo así. Pero lo que está demostrado, históricamente demostrado desde que empezó y se ha demostrado en una moción que se trajo aquí específica para eso, es que por el camino que vamos muy mal y hay que mejorarla. Entonces, la mesa esa que ustedes hacen de vez en cuando y no sirven para nada, pues se hizo una vez y no hemos vuelto. Entonces, si usted quiere que le ayudemos a mejorar Manzaneda, sabe que nosotros vamos a ayudar y a apoyar todo lo que usted quiera y estamos aquí para ayudar a la provincia de Ourense. Gracias. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Sí. Decía unha compañeira miña nunha intervención moi boa que fixo, vainos no nome, o de ser nacionalistas. Pois, a ver, eu o que vou decir, ao mellor non é o que dá votos, pero Sogama non é cara. É un mal modelo, vale? Non nos engañemos xugando ao solitario, porque non... O problema de Sogama, para min, efectivamente, que evidentemente non incentiva a reciclase porque necesita toneladas de lixo. É que ao final, para funcionar, claro, é como poñer o vapor a cuidar as galiñas. Pois, se hai unha empresa que necesita moitas toneladas para o seu funcionamento, pois como vai querer que se reduzcan as toneladas? Cousa distinta é que facelo ben, é dicir, recuperar, reciclar, facer esa separación previa, sexa máis barato. Pois seguramente non, porque ten uns custes tamén importantes de persoal. Por exemplo, no noso caso en Allariz temos dúas persoas para facer o seguimento de composteiros comunitarios e a recollida separada de materia orgánica e de vidrio, non? Entón, eso máis barato non é. O que pasa é que está mellor feito e xenera postos de traballo no propio territorio, non? Naquele territorio onde se actúa. A partir de aí, eu teño aquí un dato que a verdade que me chamou a atención, chamou a atención ao Puga, despois o Puga dixo a min. Vamos a ser sinceros, tampouco hai que botarse méritos, non? No 2012, non é para que respostar agora, pero sí que hai que estudialo, porque no 2012 a Deputación de Ourense recollía en torno a 820 toneladas de papel cartón e o ano 2024 650 máis ou menos, é dicir, baixouse nese período de 14 anos a recollida de cartón, de toneladas de cartón. Eu sei, por exemplo, de concellos como o meu que se adscribiu nesa época, nese tempo, non? E puxemos máis contenedores e, por suposto, que ainda falábamos onte na comisión de seguimento, cada vez hai máis cartón, o sea, cada vez hai máis cousas que se envían por Amazon e por todas estas plataformas e, polo tanto, se xenera un volumen de envases impresionante que chega directamente aos domicilios. Non, aí temos outro problema que son os RAIs, porque che levan a televisión e non che recollen, deixan che ali. Entonces, bueno, esos son problemas derivados deste novo sistema de compra a través das plataformas que, evidentemente, para o tema da recuperación e reciclaxe non é o ideal, porque xenera moitísimo embalaxe. Entón, bueno, isto si podemos en algún momento mirar por que isto se produciu, pois velo, porque, sin embargo, si que en envases temos unha curva claramente ascendente na cantidade recuperada. E, polo demais, pois, claro, é que é así, o sea, é o que hai. Non é o que nos gustaría, non é o que nin siquiera é, seguramente, o que marca a propia legislación vixente, que conste que no de envases teóricamente se daban 2 anos
porque non estamos cumplindo cos obxectivos marco europeos para implementar o sistema de recuperación. Pero claro, cando falei coa subdirectora xeral de Madrid, decíame que, bueno, que os 2 anos era para ver, e despois de ver xa veríamos cando obligamos a estes grandes productores a implementar o sistema. E, bueno, entonces, ao mellor dame tempo a min a xubilarme e ainda temos o sistema sin implementar, non? Ainda que a lei di o que di. Pero moitas veces, e iso temos que reconocelo, Rafa, non sei se esa parte a ti che gusta ou non, que en realidade a política manda pouquiño. Hai outros grandes intereses económicos, estamos vendo estes días, non, que en esa famosa non guerra, que xa o outro día chuleábanos Trump dicindo que eso non era unha guerra, que era a operación esta non sei que. Bueno, pois que hai outros intereses por enriba, evidentemente, dos que podemos defender os que aquí estamos, e que, por desgraza, moitas veces marcan as líneas de acción. E iso, pois, pasa tamén neste sector, evidentemente. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE, Diego. Ben, non vamos a falar da financiación da televisión de Jácome. Vamos a falar desta moción. Nada, nós como dixemos, a verdade é que vemos que hai un problema, entendemos de que, sobre todo, hai unha falta de conciencia, sobre todo nas zonas máis urbanas, que realmente onde se orixinan a maioría dos residuos, e eu creo que aí está todo por facer, porque se falamos de compostaxe comunitario, non? Esas zonas atallalas, porque despois tamén o comportamento, se nos vamos falamos de reducción e de reutilización, eu creo que carecemos bastante dunha madurez social, non, que faga pois que logremos reducir, sobre todo en orixe, que é o que se trata. Entón, para cumprir os obxectivos que nos marcamos, que se marcou esta casa na proposta que levou a cabo para incluso a aprobación da propia ordenanza, eu creo que temos que ser ambiciosos, pero sobre todo non deixar pasar máis o tempo, como dicía antes, que hai que poñerse as pilas, porque todo o que estamos atrasando vai nos vir en riba, pero sobre todo tamén eu penso por compromiso social, porque creo que nós temos que liderar neste caso pois esas accións determinadas para que a xente tome conciencia do problema que son os residuos e sobre todo pois tamén do futuro do planeta. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, o turno algún para finalizar. Solo decirlle que o dato ese que pedía, que consultaremos e miraremos e xa o comentaremos na... Sí. Sí, é conveniente efectivamente adquirir ese compromiso para recoller, para velo, porque, hombre, pode haber algún, non sei se é un error de dato ou é un error de ou algo estamos non facendo correctamente. Bueno, a verdade é que me costa non entrar á financiación da Televisión de Galicia e a televisión e comparar o modelo propagandístico total, a maior loa de toda DDO, e compararlo ca Televisión de Galicia, en fin, ou con outras televisións, simplemente eso. Pero, bueno, non vamos a entrar neso que non corresponde. Vamos a recoller, despois de todo o que se expuxo aquí, vamos a centrarnos no que estamos, que é esta moción, e, por lo tanto, vamos a votar e sacar adiante con todas as aportacións que se fixeron por parte dos grupos. Así que, se les parece... Sí. Votar, vale? A favor? Vale. Moitas gracias. Queda aprobada por unanimidade. Siguiente, que son 2 a 7... ya 8, vamos, se lle parece, porque é o mismo tema, ainda que nunha caso é a ordenanza reguladora do servicio, noutra cousa é a reguladora da prestación patrimonial de carácter, un tributario, vamos a debatirla, se lles parece, de carácter conxunto, e votámonos por separado, por suposto, non? Pero debatimos de carácter conxunto porque é a mesma cousa. Así que, para a exposición da mesma, que eu creo que vai ser moi breve, ten a palabra ou das mesmas, ten a palabra José María Lago. Boas de novo, é moi fácil. Outro día trouxemos o punto de RCDs de Morgade. Para sacar o concurso nas actualizacións temos que facer
como a lei cambiou desde que se iniciaron os expedientes, temos que incluir agora os bituminosos tamén no tratamento, que hai que incluirlo dentro do expediente para poder sacalo, e despois os precios hai que actualizalos a mercado, correxer a fórmula para poder sacalo. Entonces, para poder sacar, como quedamos outro día, o punto de residuos da construcción de Morgade a concurso e seguir tramitando o expediente, hai que modificar estes 2 puntos, nada máis. Moitas gracias. Turno de intervención para grupos. Empezamos por non escritos. Brevemente, a min este traballo parece un traballo sumamente técnico. Na miña humilde opinión, creo que está ben realizado, e aquí o que hai que destacar é que o informe do señor Bove fala dunhas modificacións que veñen motivadas por imperativo legal, basicamente, que son dar cumplimento a unha legislación que ven a dicir que quen contamina paga, que me parece xusto, que ven a abondar un pouco no que falábamos antes, e tamén nos parece correcto o feito de que se inclúa os aglomerados asfálticos e tamén o vidrio. Ao final, é certo que a legislación obriga a que os custos sexan cobertos polos ingresos. É así, pero a concienciación da sociedade ten que ir na liña do que dicía antes, de reutilizar e recuperar. Entón, un pouco máis, a mí parece un bo traballo, francamente sofisticada e complicada a forma de cálculo, pero evidentemente non vou poñer en cuestión o traballo dun técnico cualificado. Moitas grazas. Moitas gracias. Empezamos cos grupos Non Democracia, Bloque. Moi bo día a todas e a todos. A ver, primeiro, como me vai sobrar tempo, unha puntualización. Eu non vou falar de televisións, pero eso de que o pagades co diñeiro privado non o digas tú aquí, que vai no dicir un xuiz. Vai no dicir un xuiz. Si eso é así ou non é así. Outra puntualización. Claro que os matrimonios pasan por temporadas mellores e outras piores, pero o que estamos vivindo agora nestes últimos tempos, que foi entre Democracia Ourensana e o Partido Popular, un matrimonio en réxime de gananciales, agora nos últimos tempos pasa a ser un matrimonio en separación de bens, pero eu non creo que chegue a divorcio, eu creo que eso non vai chegar a divorcio. Son os momentos, esos intereses que hai momentáneos, hai esa separación de bens, todo se acabará calmando. Bueno, vamos entonces con estes dous puntos de orde do día. Efectivamente, desto xa tivemos oportunidade de falar no anterior pleno respecto dunha moción que traía o Partido Socialista. Xa sabemos basicamente de que vai dunha planta que, bueno, desde fai 15 anos intentou poñer en marcha con os fondos europeos e que por diversas peripecias e circunstancias pois non se deu posto en marcha, non se deu posto en marcha para facer ese reciclaxe dos produtos de todos os sobrantes do procedimento de sobrantes de demolición de construcións, non? Xa comentáramos daquelas que no Plan de Residuos Industriais de Galiza, que é do ano 2024, Ourense tiñamos dotadas 5 plantas, 4 de valorización e unha de recuperación, a cal, por certo, entendo que habrá que sumarlle en breve prazo unha nova en Celanova, porque soubemos recentemente que por lo menos superou o informe de impacto ambiental unha empresa que propón unha planta de reciclaxe destes materiais en Cañón, non, ali en Celanova. E esta que se propón como pública por parte da Deputación Provincial, pois efectivamente pode axudar a solventar unha serie de problemática que hai, sobre todo nas zonas en función de cando hai máis ou menor construción ou incluso cando hai épocas de crisis que hai menos residuos, pero no que Ourense está bastante necesitada, porque é certo unha cousa, de todas estas plantas que falábamos, hai nas que funcionan regular e outras que funcionan mal, das que hai hoxe en día, non? Ben, non hai ningunha. A ver se agora con esta iniciativa por parte da Deputación, que aparte sirve para optimizar un recurso que tiñamos aí e que estaba parado, que nestes momentos, e non é pouco que lle vai costar a Deputación, porque vai ser unha concesión a 16 anos e van ser máis de 5 millóns de euros. En fin, despois cada quen que calibre. Bueno, aí é certo tamén que se incluye as obras necesarias para a posta en marcha desta planta, non?
Co cual, nos ímonos abster, e explico por que nos imos abster. Non tanto pola necesidade da posta en marcha, que nós consideramos que sí, senón porque unha das cuestións que se establece, sobre todo a hora de fixar os prezos, é que vai ser o órgano competente, a propia Xunta de Goberno da Deputación. Entón, claro, non sabemos exactamente cal vai ser os prezos, non? Imagino que todos esos, evidentemente, tenderá ao mercado, porque damos por feito que vai ser unha xestión privada que haberá que concesionar e que a empresa que opte a xestión pois terá que buscar a forma tamén de poñer uns precios que estén en mercado. Pero como non sabemos exactamente, e a nós tamén teño que decir que nos traslada a algunha dúbida ao respecto deso a propia asociación que existe no sector que se chama Arcodega, pois ese é o motivo por o cal nos, tendo en conta que pensamos que é bo que isto se acabe implementando, se poña en marcha, pois como non temos moi claro si vai ser efectivo ou non vai ser efectivo, porque, entre outras cousas, vai tardar posiblemente 2 anos para poñerse en marcha. Non pensemos aquí que vamos a ter esa infraestructura na comarca da Limia porque o aprobemos hoxe na Diputación, porque hai que facer as obras correspondentes e despois a concesión ás empresas que concurran, non? Nada, pois ese é o motivo da nosa abstención e nada máis. Gracias. Perdón, pois hai. Bos días a todos e a todas. Grazas, presidente, darlle a benvida a Francisco. Creo que hoxe aquí traen a este pleno unha modificación dunha ordenanza que aparentemente pode parecer moi técnica, pero que en realidade eu creo que ten unha carga política moi importante. Porque define como se vai a prestar e, sobre todo, quen vai a pagar este servizo, non? O Servizo da Xestión dos Residuos da construción na nosa provincia. Despois de ver o expediente, temos que dicir que esta ordenanza está moi ben redactada, non vou entrar no tema técnico, evidentemente, só faltaría, pero creo que está mal pensada. Porque detrás desta xustificación legal, de Constitución, Lei de Residuos, Economía Circular, etcétera, etcétera, que todos sabemos un pouco de que vai isto, hai unha realidade que me parece moito máis simple. Porque non resolve o problema real da provincia e o que traslada un custo á cidadanía. E nós queremos deixar claro, primeiro, unha cousa, que eso témolo moi claro dende o Partido Socialista, que é que nós non estamos en contra de mellorar a xestión dos residuos, só faltaría. Todo ao contrario, pero que non podemos apoiar un modelo mal planificado, desigual e pouco transparente. Porque a ordenanza, sí, fala, como decía, da sustentabilidade, da normativa europea, evidentemente, que teñen que recadar os custos dos servizos, como decían os compañeiros, nas persoas, pero, claro, todo isto se reduce a levar residuos a unha única planta de Morgade. Eu non sei, usted sí, que a este pleno non trouxeron nada. O Partido Socialista trouxe unha moción e a raíz daí se debatiu. E saliu o tema de Morgade. Traemos unha moción para un problema que tiñamos entendido na comarca de Monterrey, que tamén collía concellos da comarca de Viana, como era a Gudiña e era a Mezquita. Entón, o que quero dicir con isto é que creo que a raíz daí se poñen ustedes a facer os deberes, non? Pero entendo que é un modelo que non está centralizado, que hai desigualdade, recoñecemos no próximo texto que pon que principalmente enfocado aos concellos da contorna. Básicamente, incluso neses estudios, pois cando fan o estudio collen os concellos de Verín, Oimbra e Cualedro, e deixan a Mezquita, a Gudiña, Vilar de Baos, Laza, incluso dicindo que non sería viable, non? Para que iso te vira, que é a súa razón de ser, que é facer que os residuos non estén tirados os entullos por toda a provincia. Entón, quen está preto ten un servizo viable, pero quen está lonxe ten máis custos e máis dificultades. Entón, isto rompe totalmente, para min, para nós, o principio do equilibrio territorial. E no rural, isto, ao final, tradúcese en algo moi caro. Cuanto máis custe para as obras pequenas, máis economía regular e máis vertidos incontrolados, como os vemos a diario, por donde vamos. E máis, como dixen outro día, no último pleno, despois dos incendios, non? Que se quedaron eses entullos á vista. Despois, claro, hai unhas tasas, non? É unha tasa encuberto, chamanlle patrimonial, pero evidentemente é unha tasa, non?
claro, non se fixa propiamente, como decía o compañeiro do BNG, non se fixa propiamente esa tasa, eso vai nas a fixar segundo a licitación, non a Xunta de Goberno, e claro, o Pleno realmente non vai a controlar os precios, a cidadanía non sabe canto lle van a pagar, e estamos aprobando un sistema sen coñecer realmente ese custo. Entón, isto é a falta un pouco de transparencia. Págase tamén no momento da entrega, sen un marxe, sen adaptación ao que é o territorio. Despois, entendemos que ten unha burocracia excesiva, todos sabemos que moitas veces na administración, evidentemente, enchémonos de burocracia, e ao final, eso todos tamén sabemos do que estamos a falar, non? Entón, entendemos que é unha carga excesiva, que o modelo sancionador sen alternativas, vai haber sancións graves, falan de infraccións graves, un control estricto, pero que tampouco garante unha alternativa real, accesible. Entón, creemos que isto chega tarde, porque como ben falamos xa, e creo que o debatemos bastante no anterior pleno, algo que leva parado durante 15 anos, entendemos que non é pouca garantía, non? Entendemos que non é garantía de nada. Precisa despois a maiores, como ben dice tamén o compañeiro do BNG, un investimento importante, non? Entón, entendemos que o modelo económico moi definido non está. Entón, nós entendemos que tamén hai unha contradición no tema ambiental, porque falan de reducir emisións, como lle decía, de sustentabilidade, pero están a obrigalos a facer a decenas de kilómetros e seguimos no mesmo problema. Como lle dixen na última pleno, evidentemente, nós non nos opoñemos a que Morgade se opte por facer, pero a mí sí que me consta, falando con varias empresas, me consta que en Xunqueira, a de Xunqueira, evidente, está funcionando bastante ben. Co cal, a Baixa Limia, non quitándolle servicios a Baixa Limia, evidentemente, pero sí que teñen a 22 kilómetros por xa algo para reciclar. O problema témolos, como volvo a reiterar, é toda a comarca de Monterrey e a zona dos concellos que pertencen a Viana, que seguimos estando a máis de 60 kilómetros para eso. Entón, entendemos que isto tamén é unha incoherencia ambiental. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Vamos con segundo turno de intervencións. Trasladar a la ciudadanía. É que se ten que trasladar a ciudadanía porque o que marca unha tasa. Que os custes teñen que ser a cero, porque por eso se traslada ás empresas e á ciudadanía, porque é a obrigación legal de que os custes sexen a cero. Tamén que é importante vostede que nun mes nos puxemos a facer o traballo que levan facendo os técnicos desta casa, modificando as ordenanzas desde o ano 2023, non se fixo hasta ahora. Que hasta ahora estivemos de brazos cruzados, non sei, sobre todo os técnicos da casa, que isto é un traballo que se fai en 15 días, pero volvendo ao tema o tema da planta, esta planta levamos un expediente feito desde o ano 2010, unha subvención que se pediu dentro das que non é nosa competencia, que se tuvo que pedir un permiso especial para a Xunta para poder facelo, porque isto non é unha competencia da Diputación, que é unha competencia de outras entidades, e vamos a sacar adiante esta planta que vai dar cubrimento a unha gran parte do territorio e incluso, como acaba ben de decir o diputado do BNG, hai outras plantas que se van a pôr con medios privados totalmente, igual cada Xunqueira, e que nos outros sitios tamén se poden pôr, e nos, se hai outras iniciativas que se podan usar e hai fondos para isto que se puderan pedir, faríamolo, pero para coller unha competencia que non é nosa, non creo que sea o tema. Volver seguir imputando competencias que non nos son propias e gastando cuartos en competencias que non son propias se non temos axuda de outras administracións, sobre todo de subvencións de outras administracións. Gracias. Moitas gracias. Turno adscritos. Sí. Nosotros vamos a votar que sí. Aunque tengamos dudas, el beneficio de la duda siempre se lo vamos a dar al gobierno que está, porque las cosas hay que hacerlas, como dijo antes Bernardo. Aunque no estemos en todo de acuerdo, nunca vamos a paralizar nada que en el fondo es necesario para los ciudadanos de esta provincia. Y si contestarle al señor Puga por lo que me dijo, yo le diré, mira, Puga, nuestra relación con el PP yo creo que va bien. Es más, siempre le pregunto a mi amado líder, oye, amado líder, ¿le puedo dar caña al PP? Y me dice, no, al PP no le des caña, cuídamelos. En especial a Luis, me imagino que se refiere a Luis Menor. Entonces, hoy por hoy nos queremos.
Nada máis, gracias. Muchas gracias. Non teño a miña dúbida ninguna, non teño ninguna. Por iso decías que eso en divorcio non acababa, eso teño claro. Habrá que renovar os votos dentro dun ano. Con eso xa queda feito. Bueno. Buscas. No, si eu simplemente, a ver, por intentar aclarar un pouco... No. No, eu non teño nada... Sí, non teño nada que decir máis ao respecto desto. Simplemente unha cuestión da que vimos falar despois. Efectivamente, estábamos asumindo permanentemente competencias impropias, este é outra das cousas que non debería caer. Por qué? Porque hai un plan de residuos da Xunta que, por certo, o único que fai é traspoñer toda a normativa europea. Pero é un plan, non é unha normativa por lei que debería facer para asumir tamén esas competencias, non? E aí hai unha asociación que se dedica a facer este tipo de traballos de reciclaxe que poderían poñer en marcha unha rede por todo o país que atenda esa demanda. Pero claro, é que despois falaremos desa lei, na que esa lei o que fai é meterlle aínda máis competencias impropias e máis responsabilidades fundamentalmente ás deputacións. Por lo tanto, partimos entón, estaremos de acordo no debate posterior de que é unha mala lei de entrada, non? Bueno, ao respecto desto xa dixen que nos íbamos a abster por os motivos xa expliquei antes e nada máis. Moitas gracias. Sí. Grazas, presidente. Para contestarlle ao deputado do Partido Popular, en primer lugar, non vou a entrar na valoración dos técnicos. Teño clarísimo que os técnicos traballan, teño clarísimo, non o dudo en ningún momento, pero claro, iso non saliu da miña boca. Eu que lle estou dicindo é outra cousa, que se me quixo entender, entendeume, se non, pois non me entenda. Pero usted sabe perfectamente que non se pode construir unha política ambiental seria sobre un modelo desigual que leva máis de 15 anos parado. Só lle estou dicindo eso. Despois, evidentemente, pois bueno, considero que os custos, e xa o dixen na miña intervención, o que pasa que o mellor usted só está pensando que me vai contestar e non me escoita, pero eu dixen na miña intervención que evidentemente todos sabemos, e sabemos do que estamos a falar, que os custos teñen que repercutir nos contribuyentes dos servicios, témolo clarísimo. Entón, pois, bueno, eu non dixe nada deso, entón non sei que me estaba contestando. Bueno, simplemente decimos que o Partido Socialista neste caso entendemos que, bueno, que as tarifas teñen que estar controladas políticamente, teñen que facerse ben, vale, para que eso sea unha cousa transparente e clara, e o contribuyente sepa de primeira man que vai a costear. E despois, pois, bueno, hai que adaptarse á realidade do rural, non? Moitas veces hai que facer planificación. E logo que non está mal, se as cousas están 15 anos paradas, pois, bueno, non está mal reconocer que o mellor non se fixeron de todo ben, porque cando un recoñece que comete un erro, o bo é planificarse nunha solución, é buscarlla, nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Alguna cousa máis para o peche? Nada. Bueno, pois eu sei, teño que dicir algo. Mire, señora diputada, pregunta de tal, de quen é competencia coa recollida de lixo ou de residuos? É da Diputación? Non, porque é que probablemente estamos levando a cabo un debate en donde a Diputación que menos diñeiro ten, a Reputación que asume a recollida de lixo para 2 de cada 3 concellos desta provincia, que non fai ningunha. A Diputación que presta servicios de todo tipo, incluído isto, resulta que agora é a mala, porque non dá chegada a todos os sitios. Claro, porque estamos falando como se nós tuviéramos a obriga legal de estar cobertos. Se tuviéramos a obriga legal xa estaban montados. Entón, eu pídolle que efectivamente é moi lexítima esa petición. É moi lexítima a petición, pero cando di vostede, digo para Valdeorras, digo para Comarcadores, digo para todos. A mí pareceme moi ben, pero hai que defender a toda a provincia. Entonces, o que quero decir é que non fagamos o que é un aspecto bo, que é que a Diputación se involucra cos concellos, e vostede, hasta aí pouco, foi alcaldesa dun concello, e sabe que ao final a Diputación, non sei se vostede teñen delegado, non sei agora de cabeza, se teñen delegado a recollida de lixo na Diputación. Teño. Vostede sabe que sabe que a Diputación, vale, non, pero estou preguntando, non fago con outra finalidade. Vostede sabe que ademais a final de ano todos os concellos nos encontrábamos con unha dolorosa receta que eran a falta de non poder recaudar todo, porque sabemos que nas tasas se poñen, pero ao final non se recauda 100%. E que non pagaba? O Concello. E que non paga agora? A Diputación.
non chegou. Agora non chegou a receta. E incluso eso nos está servindo para que, por exemplo, estemos con este problema de incumplimento de reglas. Pois eso. Entonces, eu que lle pido está moi ben a petición que faga, pero non deixe de pôr en valor toda a labor que está facendo a Diputación nunha competencia que non é propia, que a está asumindo, que é a única que fai. Eu digolle, é logo que fai a Diputación de Coruña e de Lugo nestas materias. Axúdelle aos concellos. Non, claro, pero é que resulta que aquí estamos reclamando que todo o que se fai, todo o que non se fai, que me parece ben reclamar o que hai, pero tenemos que poñer tamén en valor o que se fai. E o que se fai é moito en materia de recollida de lixos. Insisto, se 2 de cada 3 concellos desta provincia estamos delegando encantados da vida na Diputación para quitarnos un servicio que é municipal e non ter que andar concesionando, nin ter que andar poñendo diñeiro, nin ter que andar nada, home, eu creo que é xusto reconocerlle ese traballo. Por tanto, eu creo que non se pode volver en contra de quen está facendo ese traballo. Que se pode exigir máis, que é legítimo leválo para outras comarcas que non o teñen, pareceme perfecto. Pero, insisto, creo que non é xusto afear a conducta de alguén que está facendo moito máis do que está obrigado. Eu creo que é claro nese sentido. Bueno, señor Puga, na cordialidade que nos merece, falamos de matrimonios. Sí, efectivamente, o noso matrimonio é un matrimonio discutido. Pero é un matrimonio que é produto, en primeiro lugar, de que o marido, a novia, non sei quen é o máis importante, foi elexido mayoritariamente por o povo. Primeira cuestión. Segunda cuestión. É moi difícil ter matrimonio con outra persona cando outra persona non quera un. É o seu caso. É moi difícil ter un matrimonio cando o que che din é eu non quero saber nada co PP. Nada co PP. Entonces é moi difícil. Se puderamos falar, pero é difícil chegar a matrimonio sin falar antes. Ou cando hai unha parte que di eu non te quero para nada, que eres moi feo. Vale. E iso é un pouco o que pasa con ese matrimonio. Efectivamente temos as nosas crisis, pero a novia ou o novio do Partido Popular é unha persoa seria, é unha persoa rigurosa, digo, home ou muller, non sei como me toca ser. É unha persoa seria e rigurosa, sempre vai estar dicindo as cousas, cando as cousas benefician, como lle dicimos, a Ourense vai estar aí, e cando lle perjudican, pois temos as nosas crisis matrimoniales. Se hai un divorcio, está legalizado o divorcio, tampouco pasa nada, tampouco pasa nada. Eu, desde logo, non vou a pronunciar, pois non xa armamos. Entonces, nada, gústame máis este matrimonio que algún dos matrimonios que teñen vostedes, Gústame bastante máis, Gústame bastante máis. Pero, bueno, deixémolo en cuestións matrimoniales. Vamos alá. Xa está, ca distensión eso. Bueno, vamos alá, vamos ao final a votar do que nos corresponde, vale? Do que nos corresponde que é sobre este punto. Así que, como? Punto 7, vamos a votar por separado, sí. Primeiro votamos o punto 7, que é a modificación da ordenanza reguladora do servicio público. Punto 7, a favor. Os demais, abstención, vale. E o punto 8, a modificación da ordenanza da prestación patrimonial, a favor. Os demais, abstención tamén. Vale, moitas gracias. Ca parte de mocións. Entonces pasamos neste caso a primeira, que é a moción a punto 9, moción do Grupo Socialista para adoptar unha posición institucional ante a tramitación parlamentaria do anteproxecto de lei da Administración Local de Galicia. Ten a palabra o portavoz Álvaro Vila. E, bueno, comentábamos outro día nas comisións, nós teremos hoxe aquí unha moción para que o plenario desta Diputación se posicione políticamente sobre a tramitación parlamentaria do anteproxecto de lei da Administración Local de Galicia. Mais alá das cuestións técnicas jurídicas dos discursos e alegacións que se fixeron, eu podo ter aquí presente as alegacións da Universidade da Coruña, das 4 diputacións, de Ourense, Lugo, Coruña e Pontevedra, incluso da FEGAN, incluso de particulares, pero máis alá das alegacións técnicas que se derimirán, por suposto, nós o que buscamos é unha posición política. E, curiosamente, o día seguinte da comisión,
pois a Voz de Galicia faguía un artículo sobre a mismo, que vou ler un párrafo porque creo que é clarificador sobre o que pretendemos nós. E dice: las Diputaciones gallegas perderán autonomía a la hora de elaborar sus presupuestos, que deberán destinar 1 de cada 5 euros a un plan provincial de cooperación a repartir entre los concellos. La Xunta plantea también, a través de la futura Ley de Administración Local de Galicia, una mayor tutela sobre las instituciones provinciales, vigilando desde la Consellería de Facenda el cumplimiento de los objetivos de estabilidad, regla de gasto y límites de deuda pública. Amplían también sus funciones con mayor implicación en los concellos, pero sin nuevas fuentes de financiación. Repito, sin nuevas fuentes de financiación que les permitan aumentar su margen de actuación. As leis, se non levan un acompañamento de tipo orzamentario ou de financiamento, quedan en papel mollado ou son de difícil cumplimento. Isto dice o presidente da Diputación da Coruña. Tamén fai referencia a unha declaración que fixo a vicepresidenta aquí da Diputación de Ourense, que dice: non pode ser que nos obliguen a prestar unha serie de servicios e que logo non nos den financiación, por suposto. Lamenta la regidora que pide que se incluya a las diputaciones en la mejora del Fondo de Cooperación de los Concellos que contempla la ley. Totalmente de acordo. A Diputación de Ourense presentou alegacións ao anteproxecto durante o trámite de participación pública. Nestas alegacións, o Goberno provincial recoñeceu expresamente a insuficiencia do Fondo de Cooperación Local e o problema existente coas competencias impropias e reclamou da Xunta máis recursos para os concellos. Hasta aquí podemos estar totalmente de acordo. E non estou convencido co que ten, por suposto, o Grupo Socialista, que ven denunciando desde o inicio do mandato, 2023-2027, e mesmo antes, pero as mesmas alegacións que presenta a propia Deputación, a propia Corporación Provincial, dice, por un lado, que se reduzca do 20% ao 10% a obriga que ten a Diputación de Ourense cos concellos na cooperación municipal. O resultado é totalmente unha contradición aritmética. O Partido Popular pídelle ao Goberno Autonómico que destine máis aos concellos e ao mesmo tempo propón que a Diputación destine a metade do mesmo que prevé a lei. O Grupo Provincial Socialista manteñemos e consideramos que a oposición desta institución debe defender o limiar mínimo do 20% e non reducilo. Tamén, o artigo 40 do anteproxecto permite á Xunta de Galicia decretar a fusión obrigatoria dun municipio cando se den ao mesmo tempo 3 circunstancias: que o Concello non cumpra cos obxectivos de estabilidade orzamentaria nos últimos 5 anos, que se atope en situación de retorno demográfico e que non optase por fórmulas de xestión asociativa. A Diputación de Ourense, cos seus 92 concellos, moitos dos cales reúnen as condicións que este artículo contempla como activadoras dunha función forzosa, repetimos, cumple con moitas delas, ten a obriga de posicionarse con claridade. As alegacións do Goberno provincial non abordaron este asunto con contundencia que a súa gravidade exixe. O artículo 72 deste anteproxecto define os municipios en situación de reto demográfico como aqueles que reúnan de vez ata 4 criterios: población inferior a 5.000 habitantes, tasa de crecemento demográfico negativo nos últimos 5 anos, tasa de crecemento vegetativo inferior ao 10% e densidade inferior a 20 habitantes por kilómetro cuadrado. Nunha simulación que fixo a propia FEGAN, co dato de población de 2025, demostra que estes criterios acumulativos deixarían fora a metade dos concellos galegos menores de 5.000 habitantes, incluindo decenas de municipios ourensanes con población en declive rural. Por iso teremos unhas propostas de acordo a este plenario, porque estas e non outras, porque consideramos que as cuestións jurídico-técnicas podrán ir por outro lado, pero sí creemos que esta posición política nestes 5 puntos que traemos son importantes para clarificar e para aportar ao próximo debate que se fagará no Parlamento de Galicia. A primeira, que a Diputación de Ourense defenda ante o Parlamento de Galicia, no marco da tramitación parlamentaria do anteproxecto da Lei de Administración Local, o mantemento do limiar mínimo do 20% dos recursos ordinarios como obriga das Diputacións provinciales de destinar fondos propios á cooperación municipal, rexeitando calquera proposta de reducción desa porcentaxe. Segunda, que a Diputación de Ourense inste ao Parlamento de Galicia a suprimir ou modificar sustancialmente o artigo 40 do anteproxecto relativo ás fusións municipais obrigatorias, exixindo, en todo caso, referendo previo ao amparo do artigo 5 da Carta Europea de Autonomía Local e aprobación por lei do Parlamento. Terceira, que a Diputación de Ourense inste ao Parlamento de Galicia a reformular os criterios do artigo 72 do anteproxecto para que o réxime especial
ao reto demográfico inclúe a totalidade dos municipios en situación de declive poboacional real, adoptando o principio de concurrencia alternativa en lugar de acumulativa e umbrais adaptados á realidade demográfica galega, tomando como referencia o modelo máis inclusivo que establece a Lei Catalá 8/2025 de municipios rurais. Cuarta, que a Deputación de Ourense inste ao Parlamento de Galicia a incorporar no texto da futura lei un calendario vinculante, con prazos máximos concretos e exixibles para o cumprimento dos compromisos asumidos no Pacto Local de 2006 entre a Xunta de Galicia e a FEGAN, sustituindo a expresión de xeito progresivo por obrigas de execución determinadas que permitan o control democrático e xurídico do seu cumplimento. E quinta, que a Deputación de Ourense reclame a Xunta de Galicia, no marco da tramitación parlamentaria da futura lei, o financiamento do 100% do custo real das competencias que a norma atribui ás entidades locales, poñendo fin ao mecanismo estrutural de competencias impropias e a actualización urxente do Fondo de Cooperación Local conselado de 2010. Creemos que este pleno ten non só o dereito, sino tamén a obriga de posicionarse antes de que a norma entre en fase parlamentaria. O Grupo Provincial Socialista considera que esa postura común debe aprobarse aquí co respaldo democrático que só a votación do pleno pode conferir. De momento, máis nada, moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención dos grupos, empezamos por non escritos. Pois, ben, bo día de novo. Esta moción considero eu que ten 2 ou 3 aspectos esenciais que hai que valorar e ter ben presentes. A primeira é que para adoptar unha posición institucional sobre este anteproxecto, máis que presentar unha moción, o que habería que facer é dialogar entre os diferentes grupos provinciais para, posteriormente, convocar unha mesa de traballo con antelación suficiente e poder así fixar unha postura institucional da que se fala desde o Partido Socialista. É dicir, diálogo e despois postura institucional, non previamente presentar unha moción para qué. E tamén outra cuestión de fondo que non se pode seguir esquivando. Non se pode falar en serio de administración local sin falar seriamente de financiamento local. E a terceira cuestión que debemos valorar e ten presente, na miña humilde opinión, como dicía antes, é que a nova lei ten que dar cumprimento ao pacto local asinado xa hai anos e anos e que sigue pendente de resolverse. Porque debemos meditar todos e reflexionar todos e todas que o gran problema dos concellos da provincia de Ourense, por suposto, de todos os concellos de Galicia, pero en particular dos máis pequenos, non é outro, non que lle falten leis, sino que é que lle sobran declaracións solemnes. O que lles falta é algo máis básico, moito máis importante. Son cartos suficientes para poder exercer con dignidade as competencias que teñen e para atender as mesmas como merecen os seus veciños e veciñas. Como ben dixo antes o señor presidente, acabamos de falar dunha competencia impropia que asumiu como propia a Deputación. Pois ben, o que non podemos é seguir os concellos asumindo competencias, a Deputación asumindo competencias que nos obrigan a ser financiadas e finalmente non ter ese financiamento. Levamos anos e anos escoitando falar unha e outra vez do financiamento autonómico. E, por suposto, que é un debate sumamente importante, é un debate esencial para o funcionamento do sistema español, do sistema democrático español. Pero, mentre se fala moito de financiamento das comunidades autónomas, nunca se fala do financiamento das entidades locais. Como se os concellos fosen a última peza do sistema institucional, como se tivesen que seguir asumindo obrigas, prestacións, servizos e demandas cidadáns con recursos claramente insuficientes. E, como dixen antes eu tamén, somos nós, os concellos e as diputacións, os que sostemos o déficit español. Somos os que damos cumprimento ás obrigas da Unión Europea. E isto en Ourense vese con especial claridade, porque aquí estamos falando dunha provincia cunha enorme dispersión poboacional, cun envellecemento sumamente acusado, cunha poboación cada vez máis reducida en moitos municipios e cunha realidade territorial que encarece enormemente a prestación dos servizos públicos. Non custa o mesmo manter servizos nunha cidade compacta que nun concello pequeno, disperso, con núcleos asfastados, con estradas, abastecemento, saneamento, atención social, alumeado, ou mantemento diario repartido por decenas de parroquias e lugares. E maila todo iso, os concellos pequenos seguen soportando cada vez máis responsabilidades. Moitas veces fanse cargo de cuestións que formalmente non lles corresponderían, pero que ao final teñen que asumir porque a veciñanza non distingue entre administracións. O que queren é que se lle resolvan os problemas. O que queremos é que nos resolvan os problemas. E ao final, o alcalde ou a alcaldesa do concello pequeno convértese en quen dá a cara por todo, aínda que non teña nin os medios nin o financiamento necesario.
Por iso, hai que dicilo con claridade, o financiamento local en Galicia leva anos estancado. É un exemplo moi evidente o Fondo de Cooperación Local, cuxa achega por parte da Xunta de Galicia resulta absolutamente insuficiente para as necesidades dos concellos, por lo tanto, para as necesidades da veciñanza. Estamos falando de máis dunha década e media sin un avance real nun instrumento básico para soster o funcionamento dos concellos, e isto é simplemente insostible. Non se pode pedir aos concellos que presten máis servizos, que atendan máis necesidades sociais, que respondan ao reto demográfico, que fixen poboación, que manteñan infraestructuras, que colaboren en todo e ao mesmo tempo manter conxeladas as ferramentas fundamentais do seu financiamento. Iso non é autonomía local. Iso é trasladar as obrigas sin aportar recursos. E xunto a isto hai outra reclamación imprescindible. O cumprimento efectivo do pacto local en Galicia. Levamos demasiado tempo escoitando falar del, pero sin avances reais, sin un desenvolvemento suficiente, sin unha aposta decidida para darlle aos concellos máis capacidade, máis financiamento, máis seguridade no exercicio das súas funcións. O pacto local non pode seguir sendo unha promesa sempre anunciada e nunca plenamente cumprida. Se de verdade queremos fortalecer a administración local, o que hai que é empezar por onde toca, por recoñecer que os concellos, especialmente os máis pequenos, son administracións esenciais. Por tanto, máis alá de debates xerais sobre textos legislativos, o que esta Deputación debería defender con firmeza é algo máis concreto. Máis financiamento para as entidades locais, actualización inmediata do Fondo de Cooperación Local, cumprimento real do pacto local e unha distribución de recursos que teña en conta a singularidade dos pequenos concellos de Ourense, porque sin financiamento digno non hai autonomía real. E sin autonomía local real, falar de reforzar os concellos é simplemente quedar nas palabras. Unha posición institucional ten que contemplar todos estes aspectos e para chegar a un acordo propoño a creación dunha mesa que inclúa a todos os grupos políticos da Deputación Provincial. Por outra banda, sinalar que a FEGAM é quen representa os concellos galegos e presentou no seu momento as alegacións que se consideren oportunas. Para rematar, eu entendo que cando se plantexan alegacións teñen sempre un carácter político. Unha alegación a unha lei sempre ten un carácter político. Moitas grazas. Moitas gracias. Volvemos ao turno de O. Gracias, señor presidente. Creo que sí, que tengo que hablar yo. Y no tengo muchas ganas de hablar, y menos en esta moción, porque hice un cálculo y una encuesta, un top, y de todas las mociones que se llevan presentadas así inútiles y que no sirven para nada, esta ocuparía el 35, el número 35. Porque yo no me entero demasiado de las cosas, porque vamos a lo que quiere el señor Abado Vila, el portavoz del PSOE, lo que quiere es que debatamos un anteproyecto de ley. Es decir, en vez de que ustedes lo sabían, ya sabían que se habían acabado las alegaciones, podían haberla traído antes, entonces hubiéramos discutido qué alegación podíamos tener la Diputación y entre todos consensuarla y mandarla a la Xunta de Galicia y todas estas cosas, pero ponerse a debatir un anteproyecto de ley que todavía no sabemos cómo va a terminar, no sé, me recuerda un poco pues a lo que nos pasa muy a menudo a nosotros, que hacemos cualquier obra, arreglamos un parque o lo que sea, y nada más empezar y poner el letrero ya está todo Dios criticándolo. Es que es esto, es que es lo otro. Bueno, hay lo que se llaman los haters, que solo saben criticar. A ver, yo no entiendo demasiado de leyes, como mucho me las sé saltar, pero poco más. Y esta ley, como todas las leyes, pues tiene sus cosas buenas y sus cosas malas. Hay un punto que a mí me gustó mucho, que dice: criterios demográficos reales. El reparto de fondos ya no dependerá solo del número de habitantes, sino que pesarán mucho más el envejecimiento de la población y la dispersión territorial. Este punto al menos a nosotros nos beneficia. Claro que hay otros que no nos benefician. Entonces, hombre, nos vamos a tener aquí que poner a hablar. Yo ya dije, uy, como mucho salimos a las 3 o a las 4, qué vago soy. Bueno, en fin, lo que les quiero decir es que las leyes, más que buenas o malas, lo que sí tienen en cuenta es cómo se van a interpretar. Y si esta ley se va a interpretar como se interpretan casi todas, porque esta ley está hecha más que nada para tener el control de los concellos y de las diputaciones. Igual que la Diputación tiene una serie de normativas que, al menos la de Ourense, que es la que yo conozco, tiene una serie de normativas que le permite controlar a los concellos. ¿Qué pasa? Que si tú te portas bien, como a vosotros, si os portáis bien, os doy el dinerito. Y si no, voy a hacer lo que sea posible para no daros. Y ahora, la Xunta de Galicia
ha desarrollado, creo yo, un anteproyecto de ley que aún no está terminado y por lo tanto no lo voy a juzgar demasiado, pero sí van en esa onda que es yo quiero controlar todas las diputaciones y los concellos, de tal manera que si me pertenecen a mi partido político los voy a tratar bien y si no pertenecen puedo hacer que les vaya mal. Y así es como se hacen las leyes, sobre todo esta. Pero hablando de este tipo de leyes, voy a tomar en cuenta unas palabras de la señora Patricia, porque a mí, ya que a mí nunca me hacéis caso, sí que me gusta utilizar vuestras palabras para ver si a vosotros mismos os hacéis caso. Y la señora Patricia, en las comisiones informativas dijo, creo también que hay que ver, en este caso, quién tramita la ley. En este caso, señora Patricia, la Consellería de Presidencia de Justicia y Deportes, que es de la Xunta de Galicia. Esta diputación es la que menos recursos tiene de Galicia. Tenemos 106 millones de euros aprobados el año pasado para este año. Y hay diputaciones como La Coruña con los mismos concellos que tienen casi 300 millones de euros. Claro que luchamos en ligas distintas. Yo creo que las cosas que se van a cambiar en la ley, que en vez de ser alcaldes, vamos a ser mendigos. Yo estoy totalmente de acuerdo con usted, señora Patricia. En vez de ser alcaldes, vamos a ser mendigos. Y aquí en Ourense no es lo mismo gobernar concellos en la provincia como Pontevedra o Coruña, que tienen un montón de recursos, y que aquí, pero lógicamente la Diputación tampoco tiene dinero infinito, y esa es la realidad. La realidad es que lo que quieren no son ciudadanos, quieren vasallos. Y entonces yo creo que este anteproyecto de ley va dirigida a esa meta, conseguir que el que tiene el dinero y el que puede repartir el dinero tenga el control. Y en vez, por ejemplo, las diputaciones, también podríamos empezar a debatir si son útiles o no son útiles. Porque yo personalmente, al menos cuando estaban otros gobiernos, intentó, siempre me disperso mucho, los anteriores gobiernos de esta diputación siempre se intentó utilizar con fines caciquiles, es decir, yo os doy el dinero a cambio de vuestros votos y de vuestra aprobación. Entonces, pues también se puede debatir si son útiles las diputaciones. A mí me daría pena relativa, ya no tendría que venir aquí a aguantar estos plenos, perdón, no lo decía por vosotros, lo digo por mí. Y luego, después de las maravillosas palabras de señora Patricia, diciendo la realidad de las diputaciones, no puedo olvidar las palabras del señor presidente de la Diputación. Es una pena que se haya marchado, porque le iba a decir, Luis Menor cree que Ourense deixa de ser a Cenicienta de Galicia. Pues no, pues la señora Patricia, pónganse ustedes de acuerdo, porque ya nos está diciendo que no es lo mismo la Diputación de Ourense que la Diputación de La Coruña o de Pontevedra, que tienen muchísimo más dinero y a lo mejor incluso menos obligaciones y menos competencias. ¿Y qué más? Bueno, sí, quiero daros con respecto a esta forma de repartir el dinero, tengo que daros una buena noticia y una mala noticia, o lo que es lo mismo. Una noticia que se lee mejor juntas. Y pone así, la buena noticia es, la Xunta de Galicia, bueno, os la cuento despois porque tampouco quiero pasarme el tiempo, gracias. Gracias, ten a palabra o señor Varela polo Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Bueno, a verdade é que boa parte do argumentario xa está dito, porque ao final, efectivamente, do que falamos é do diñeiro. Ao final, o tema da modificación legal, polo menos no que puiden observar, é que non entra ao fondo da cuestión que o diñeiro sí que intenta organizarnos ao seu xeito, o sea, por exemplo, as comarcas agora desaparecen. Bueno, pois, non sei, Fraga dicía que había que potencialas, é curioso, non? O mundo. Pero o realmente importante, fundamental, é a dotación de fondos. E neste caso, a Xunta o que fai é non aclarar que nos vai a dar máis fondos, si que o mellor nos dá máis competencias, e senón que a Deputación use os recursos que ten para cubrir esas necesidades dos concellos, que xa sabemos que eso non é a solución porque o estamos a vivir no día a día. Entón, é certo que os concellos temos recoñecida a autonomía para o desenvolvemento das competencias que nos son propias, mas vimos sufrindo tanto a falta de actualización e ou formulación na participación tanto dos tributos do Estado, os PAIs, como na participación dos ingresos da comunidade autónoma, que son as PICAs. Xa que cabe recordar que a capacidade recaudatoria dos concellos propios dos concellos provén basicamente do IBI e do IVTM, non? Quedando a distancia ao SEA e xuízo.
O principio de suficiencia financiera das entidades locais é garantido pola norma constitucional e está recollido na Lei de Bases de Réxime Local, que establece a necesidade de dotar as facendas locais dos recursos suficientes para o cumprimento dos seus fins. Digo a Constitución, pero despois non se aplica, como tantas outras cousas. O financiamento local ten graves problemas estruturais derivados dun inmobilismo das fontes de financiamento autonómicas e estatais ante a atribución cada vez maior de novas competencias desde a administración autonómica e estatal. O principio de autonomía local é dependendo do principio de suficiencia financiera non ten sentido, posto que, se non hai suficiencia financiera, dificilmente vai haber autonomía local. Os servizos prestados á ciudadanía polas entidades locais clasifícanse en obrigatorios e voluntarios, e dentro dos obrigatorios compre incluir aqueles atribuídos por delegación de competencias impropias tanto do Estado como da Xunta de Galicia. Cuestión esta recorrente nos últimos anos, e simpla como exemplo, unha que vamos debatir a continuación, como é a recollida dos animais, é o tema dos servicios básicos comunitarios que incluen o SAF, o sempre polémico financiación do SAF, que sabemos que agora vai subir algo, pero queda moi lonxe da necesidade real de financiamento. Observamos como un feito tamén a fórmula financiera para os concellos por parte do Estado e da Xunta de ter que recorrer a subvencións, o cal exixe un inxente esforzo administrativo aos concellos para, en primeiro lugar, solicitar as mesmas, agardar meses ata a súa concesión para, no caso de que non las den, ter que licitalas. Ás veces, en pleno mes de agosto, para telas executadas e justificadas nos meses de outubro ou novembro, con un novo sobreesforzo administrativo para concellos con escasa capacidade administrativa. Para abordar a insuficiencia financiera local, hai xa 20 anos, e a través dun acordo político entre Xunta e FEGAM, suscribiuse o Pacto Local, alá polo 2006. O pacto recoñecía un problema estrutural real, o desequilibrio entre competencias e recursos. Chegamos a esta nova lei e iso sigue sin realmente solucionarse. Falase de a ver se de alguna forma en algún momento se solventa. Polo tanto, é exixible un novo modelo de financiamento local estable e obxectivo, incrementar a participación dos concellos nos orzamentos da Xunta, establecer fondos incondicionados, non só subvencións finalistas e garantir a suficiencia financiera vinculada ás novas competencias transferidas. Voulles poñer un exemplo. Por exemplo, no PAI, na participación nos tributos do Estado, materialízase de un xeito inverso, é dicir, danlle 2,85 euros por habitante para cidades como Madrid ou Barcelona, mentras esta aportación se reduce a 1 euro por habitante para concellos con menos de 5.000 habitantes como Teixeira, Vilar de Santos ou San Xoán de Río, ou 1,15 euros por habitante nos de entre 5 e 10.000 habitantes como Allariz ou como Allariz. Cando por simple economía de escala e a pesar das maiores competencias que teñen os concellos con maior número de habitantes, resulta evidente o maior custe dos servicios nos concellos pequenos, isto sin contar a dispersión poblacional dos concellos galegos, como ben comentaban os anteriores compañeiros. En resume, nos últimos 10 anos foron varias as competencias delegadas ou transferidas aos concellos sen que fosen acompañadas de suficiente financiación para a prestación deses servizos. Especialmente problemática temos en provincias do interior como Ourense, nos que o avellentamento e a despoboación supoñen unha carga económica adicional, especialmente en servicios sociais e infraestructuras. Recentemente, a Xunta de Galicia ten comunicado este anteproxecto de lei local, no que se establece un novo modelo de financiamento local. Pois non. A verdade é que seguimos no mesmo, aínda que agora dicen que o que non demos coberto que o derivemos cara ás deputacións que serían que facer cargo. A conclusión para os concellos é que pouco vai solucionar este novo modelo proposto, xa que non se mellora na realidade a dotación económica ao Fondo de Cooperación Local nin o tema das competencias impropias. E síguese sobredimensionando a parte condicionada, convenios e subvencións. É dicir, entendemos que habería que reclamar a Xunta de Galicia un incremento de recursos incondicionados para os concellos cunha nova proposta de financiamento local que supoña cando menos un 3% dos capítulos 1 e 2 dos orzamentos xerais da Xunta, uns 600 millóns de euros. Tamén compre reiterar a Xunta de Galicia os obxectivos propostos no ano local de 2006, é que estamos falando deso, de 20 anos despois, coa creación dun fondo de compensación interterritorial para financiar servizos de competencia autonómica que supoña cando menos o 80% das aportacións financieras aos concellos, dunha forma incondicionada, e que só o 20% se faga a través de convenios e subvencións. Non sei cantos de vostedes concorreron na carreira da semana pasada
que tivemos polos fondos, por exemplo, de turismo, non? Que a ver quen lle daba no minuto 12-2. Si pasabas ao 12-3, xa non entrabas. No 12-2 estabas aí. Era unha cuestión de axilidade manual, vamos a dicilo así, o tema de levar ou non a subvención. E iso non parece un modelo ni mínimamente ético nin lóxico. Conste que a nosa traballadora é rápida e normalmente entramos. Oigan, miren, temos unha ventaxa. Pero con todo iso non parece que sexa moi xusto, non? Por suposto, esta reclamación non queda só na Xunta, sino que o Estado español. Antes falaban vostedes do tema dos plans económico-financeiros, pero, a ver, os que incumplen o plan económico-financiero básico do Estado son o Estado e as comunidades autónomas. E resulta que a que nos veñen a zurrar os dous, aí sí que se poñen de acordo, o Estado e a comunidade autónoma, a decirnos que temos que decirtes lo bien que lo hacemos nosotros. Pero si vostedes son os que xeneran deuda no Estado español, uns e os outros, non hai dúbida. E a nós o que nos toca é generar datos, porque encima temos aos nosos traballadores empantanados en xerar datos para ter contentos a uns e a outros. Para dicirles, oiga, a ver se o facemos ben e se non, viñanos, por favor. Pero xa nos xeramos nós mesmos os datos, non? Entón, a verdade é que non ten ningún sentido, e non ten ningún sentido que esta lei, esta proposta de lei, naza sin un debate serio e formal sobre o tema dos recursos financeiros, que ao final é do que estamos falando. Porque todo o demais me parece moi ben, pero son xogos florais. Falar de comarcas, se ao final o tema é os cuartos, como en tantas outras cousas. Como están falando en Irán ahora mesmo, non? Os cuartos, o petróleo, os cuartos, ao final esa é a dinámica pola que se move o mundo. Entón, desgraciadamente, teño que dicilo, pero neste caso, pois tamén, eu creo que a base debería de partir dun debate sosegado entre as administracións locais, representadas pola FEGAM, coa propia Xunta de Galicia, para poder chegar a un acordo de base que de onde van sair os recursos para aplicar a lei, porque o demais non vale absolutamente para nada. Moitas grazas. Moitas gracias. Por parte do Grupo Popular ten a palabra a súa portavoz Patricia Torres. Gracias, vicepresidenta. Bueno, antes que non o dixen, pero tampouco está, por darlle benvida, que yo traslade, neste caso, Rafa e Antonio ao seu compañeiro, que me despistei. Bueno, vou a entrar primeiro con algo que dice Rafa, que eu dixen o de que mendigos, sí, referíame a que andamos pedindo por un lado e por outro, e aparecemos mendigos, pero non pola Diputación, referíame en xeral a todas as administracións, porque andamos pedindo por todos lados, e realmente hai necesidades infinitas e recursos finitos. Entonces, pero isto creo que non se limita solo a provincia de Ourense, eu creo que se limita a todos, porque as necesidades dos concellos son moitas. Pero, bueno, centrándome un pouco no tema da moción, pois, en primeiro lugar, compre facer unha reflexión, e non menor, sobre o momento no que presentan vostedes esta moción. O propio texto recoñece, o seu propio texto recoñece que o trámite de participación pública do anteproxecto rematou o 23 de febreiro de 2026. É dicir, o prazo no que as institucións podíamos facer achegas xa está pechado. E, sen embargo, o Grupo Socialista trae hoxe esta moción a este pleno. Polo tanto, estamos ante unha iniciativa que chega fora de prazo. E isto non é unha cuestión formal, é unha cuestión de utilidade, porque as alegacións xa foron presentadas e foron feitas pola Diputación de Ourense con rigor técnico, coñecemento da realidade e dentro do marco institucional. Por iso que hoxe se trae aquí non é unha proposta operativa, senón un debate sen efectos reais. O PSOE chega tarde. E isto hai que dicilo claro. Chegan tarde porque non fixeron o traballo cando tocaba, chegan tarde porque non participaron no momento útil, e chegan tarde porque agora sustitúen o traballo institucional pois por unha moción. Isto non é política útil, isto é política de titular. Con respecto á primeira proposta, o 20% do financiamento, entrando xa no fondo, o PSOE propón manter o 20% obrigatorio, pero aquí hai que introducir rigor. A Deputación xa analizou esta cuestión nas súas alegacións e o que día moi claro, unha porcentaxe fixa pode vulnerar a autonomía provincial, pode comprometer a sustentabilidade financiera e non ten en conta a realidade orzamentaria das deputacións e plantexa reducir do 20% ao 10%.
Agora estamos nestes momentos co plan de cooperación no entorno do 17%. Encantaríanos poder chegar ao 20, ao 25, ao 30, se é posible, pero entendemos que non pode ser unha obriga tendo en conta os recursos da Diputación. Os recursos da Diputación non son iguais. A Deputación de Ourense ten 110 millóns de euros para este 2026, a de Lugo 135 millóns de euros, a de Pontevedra 238 millóns de euros e a da Coruña, que outro día confundime, ten 256 millóns de euros. E se miramos o número de concellos, pois a Coruña ten 93, Ourense 92, Lugo 67 e Pontevedra 61. E se damos un paso máis e facemos un cálculo sinxelo, sen entrar en población, pero neste caso de financiamento por concello, Ourense, tendo en conta o seu orzamento e o número de veciños, ten 1,2 millóns por concello. Hai que ter en conta que aquí tamén hai que meter que hai gastos da propia casa e demais, pero un pouco para que vexades a diferencia. Lugo ten 2 millóns por concello, a Coruña 2,7 por concello e Pontevedra ten casi 4 millóns de euros. Entonces, que nos queredes exixir? Que é increíble. E isto é realmente importante. Mentre Ourense ten pouco máis dun millón por concello, as diputacións, hai diputacións que dispoñen de casi 4. E con esta realidade pretendedes aplicar exactamente o mesmo porcentaxe obligatorio para todas. Non se pode pedir o mesmo a quen ten o dobre, moito menos a quen ten o triple. E cando se trata igual, o que é diferente, o que se está xerando é desigualdade. Por iso a Deputación propón adaptar ese limiar, vincular o esforzo a disponibilidades reais e garantir a sustentabilidade financiera, que precisamente o seu goberno do Partido Socialista pois non nos dá libertad, xo dicía o compañeiro neste caso do Partido do BNG. Porque o que está en xogo non é unha porcentaxe, é a capacidade real de prestar servicios no territorio. A segunda proposta con respecto ás fusións municipais, aquí hai que empezar deixando clara unha cuestión. Por enriba deste anteproxecto está a autonomía municipal recoñecida na Constitución, na legislación básica e na Carta Europea. Iso non significa que non se podan impor solucións estruturais sen respetar ese principio. De feito, este anteproxecto fala de voluntariedade, iso é a realidade, ainda que dice que en situacións excepcionais poderían entender do oficio pois as fusións. Nós aquí neste punto, porque queríamos ver se había posibilidade de votar por puntos, queríamos que se modificara o punto e se dixera que se pedira que foran exclusivamente voluntarias, sin entrar en outros debates. Pero, bueno, dende logo que o problema non en si a fusión, o problema que consideramos é que aquí hai un problema de financiamento, es decir, os concellos deixan de ser operativos porque hai un problema de financiamento, pero concellos de moita menos población hainos en Castela e León bastante máis, é dicir, nós quizás non somos o exemplo máis exacto, pero sí que pedimos, pois eso, financiamento acorde ás competencias que temos. Por iso a Diputación non entrou en titulares, se centrou o debate cando fixo as alegacións no financiamento e no equilibrio territorial, o reforzo institucional, respetando a voluntariedade do proceso. En canto ao tema da proposta do reto demográfico, aquí hai que ser honestos, é certo que hai concellos, mesmo o meu, que poden quedar fora polos criterios actuais que determina o anteproxecto, pero aquí está a diferencia. A Diputación non pediu simplemente ampliar a etiqueta, pediu corrixir criterios técnicos mal formulados. Iso é traballar. Adaptar indicadores á realidade demográfica e, sobre todo, vincular isto ao financiamento real. Con respecto ao tema do calendario, da proposta do calendario, aquí volvemos ao mesmo erro, obrigas en financiamento. A Deputación xa advertiu, non se poden impoñer mandatos sen recursos, nin limitar a capacidade de planificación, porque un calendario sen memoria económica, pois, ao final, non se vai poder cumprir, ou é unha carga inasumible. Con respecto á proposta do financiamento, e aquí onde máis se evidencia que o PSOE chega tarde, porque isto xa o dixo a Deputación, insuficiencia de fondos, competencias impropias, necesidade de financiamento, pero ademais propón que a Deputación participe no Fondo de Cooperación Local, criterios de reparto xustos e financiamento adaptado ao reto demográfico. E introduce algo fundamental, que non todas as provincias están na mesma situación. Ourense e Lugo teñen máis carga estrutural e iso debe reflectirse no financiamento, como xa dixen antes, con respecto ao tema do reparto dos concellos. E remato. Esta Deputación fixo o seu traballo, fixo en prazo, fixo con rigor e fixo defendendo o territorio. E hoxe trae o Grupo Socialista, o que trae o Grupo Socialista chega tarde, non ten efectos reais,
e simplifica problemas complexos. A diferencia é clara. Nós traballamos cando toca, con responsabilidade, con datos, con propostas. Vostedes chegan tarde e chegan só con titulares. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, el grupo proponente, Partido Socialista. Sí, vamos a ver. Bueno, estando prácticamente de acordo con todas as intervencións de todos os grupos con respecto á financiación local, indudablemente creo que aí todos pensamos máis ou menos o mesmo, que o que necesitamos os concellos é ter unha financiación xusta para as competencias que se nos impoñen ou que temos. Despois, bueno, quixéramos dicir algunhas cuestións que se puxeron en riba da mesa. O señor Bacarte falaba de que as alegacións todas son políticas. Bueno, eu discrepo con ese sentido, porque hai unhas que sí que son políticas, indudablemente, pero hai outras que poden ser xurídicamente acaídas nun texto legal, pero políticamente rexeitables. Entonces, hai alegacións propias, técnicamente xurídicas, incluso a Diputación de Lugo, nas súas alegacións, pide a retirada deste anteproxecto de lei por inconstitucionalidade en algúns conceptos. Entón, esas son alegacións xurídicas, outras son técnicas ou carácter político que falaremos. Falaba Rafa de Democracia Orensana de que, claro, isto a lei, é unha lei. Mira, isto é unha lei que leva en vigor máis de 20 anos, que é a que nos tutela, digamos, as administracións locais. E supónse que esta lei que se vai debatir vai ter unha duración pois similar ou parecida, pero si nos vai a marcar a pauta dos próximos non digo 20 anos, porque será moito tal, pero sí durante un longo período de tempo. E falaba Rafa, falaba tamén Patricia, de que por que non isto o debatimos antes? Que por que non o debatimos antes? Claro, pero é que este anteproxecto de lei, cando a Xunta levaba tempo, digamos, realizando este anteproxecto de lei, non se realizou trámite de consulta pública previa á elaboración do texto do anteproxecto. Non se elaborou a consulta pública o trámite. A Xunta de Galicia optou por someter directamente o texto do anteproxecto a audiencia de información pública, é dicir, as institucións. É dicir, neste trámite de audiencia de información non se puxeron a disposición do público os documentos propios do seu proceso de elaboración. Non o digo eu, o dice a Universidade da Coruña. A Universidade da Coruña. Malamente podemos debatir algo que non temos en riba da mesa. A Universidade da Coruña. Por eso, cando se nos dice a nós que chegamos tarde, cando a Xunta de Galicia leva 2 anos preparando esta lei e se nos dá 15 días ás administracións públicas para fagarmos alegacións propias e corrientes, hombre, se pedimos diálogo e tomar unha posición común, que menos que a Diputación de Ourense se convoque os grupos políticos e dixen, señores, temos aquí un anteproxecto de lei, nos reunimos aquí nunha mesa, fagamos as aportacións e fagamos unha alegación conxunta. Non, a Diputación de Ourense, ben feito, fixo as alegacións técnico-xurídicas e algunha política tamén, indudablemente. Algunha política tamén. Pero fixo as alegacións técnicas xurídicas, supoño que dos técnicos é ben feita. Como fixo a Diputación da Coruña, de Lugo, e toda a demais de Pontevedra e as distintas. Pero falemos do que estamos falando. Claro. Cando falamos de posicionamento político, home, non estamos vendo o que poda caer isto, que os propios concellos podemos delegar as competencias na Diputación. Prácticamente todas as competencias da Diputación. Que vamos, o día seguinte de poñer en marcha esta lei en caída libre, todos os concellos enfocarlle, digamos, competencias á Diputación. Vai a Diputación poder asumir eso? Non. Do 20%. Xa sabemos perfectamente que o que iba, digamos, nesta moción, onde se iba a poñer o foco por parte do Partido Popular, o 20%, indudablemente. Pero non pedimos cantidad, non pedimos 1 millón de euros, nin 4, nin 8, como poñen outras diputacións. Pedimos o porcentaxe sobre o orzamento que ten a Diputación, indudablemente. Non falamos de, xa quixéramos ser nosos concellos de Pontevedra ou da Coruña, indudablemente, os que recibimos. Non pedimos en ningún momento eso, nin o Partido Socialista pediu eso. E despois, o tema das fusións, que usted pon en riba da mesa. Home, o mesmo presidente fixo as declaracións que está en contra de que se nos obligue aos concellos a fazer esas fusións, que está en contra diso mesmo. Por eso pensamos que temos que ter un posicionamento político respetando a autonomía municipal, por suposto, para as fusións. Faltaría máis.
faltaría máis. E simplemente pedimos eso. Entonces, estando de acordo que a línea de prácticamente todos os grupos políticos de que normalmente o que hai que poñer é cuartos encima da mesa para estas competencias, actualización, por suposto, do Fondo de Cooperación Local, que isto xa a día de hoxe telo que volver a repetir, indudablemente, cando se nos fala de que se hará progresivamente, e tal, vamos a ver, progresivamente se levamos 15 anos co mesmo. No, hai que facelo xa, e por suposto, as competencias, non digo as seguintes que nos van a empaquetar, sino as anteriores, no momento de entrada de vigor esta lei, teñen que estar financiadas 100% xa, de momento inmediato, a posta en marcha desta lei. Non esperar a que progresivamente. Non. Si tes competencias, non digo as futuras, tamén digo as pasadas. E isto refiero ao SAF e outras competencias que temos en educación e sanidade. E mantenimento dos... É dicir, as pasadas tamén teñen que do día seguinte de entrada de vigor esta lei ter a financiación correspondiente para que os concellos os podamos asumir. De momento, máis nada. Moitas gracias. Sí aceptamos a votación por puntos. Gracias, moitas gracias. Moitas gracias. Pasamos logo, seguimos co segundo turno de intervencións. Neste caso, o primeiro de non escritos. Pois ben, volvo a repetir o que dixen antes, basicamente, que se trata dun anteproxecto que, como di o señor Vila, leva un tempo xa xestionándose, traballándose nel. Todos e todas sabíamos, polo tanto, que estaba sobre a mesa. Entón, como di don Rafael, matizarlle, cando se chama polo nome é don, e cando se chama polo apelido é señor. Como di don Rafael, o momento para presentar esta moción, pero vinculada a unha mesa de diálogo, e así poder fixar unha posición institucional non é agora. Non é agora. Tiña que ser hai uns meses. E reitero tamén a miña proposta que mencionei antes, que non é outra que para chegar a acordos hai que crear unha mesa de traballo áxil e útil, dado o momento no que xa estamos. Que non se eternice e que, aínda con retraso, poda chegar a tempo. O que non acabo de comprender é que nunha moción, que ademais para min chega tarde, na que se reclama unha posición institucional, na mesma se marquen criterios e liñas de traballo. Creo que cando se pretende marcar unha posición institucional o que hai que facer é dialogar, conversar, estar disposto a acordos, pero que aquí se nos veña con 4 ou 5 puntos xa marcados e que temos un pouco que debatir sobre esos, creo que hai moitos máis puntos dos que falar, máis alá destos. Entón, o formato de todo isto era precisamente propor unha mesa de traballo na que dialogar entre todos con axilidade, como ben dixen, e que despois cheguemos a acordos e presentalo como unha postura institucional, pero que xa son os criterios de partida que nos indiquen por onde hai que ir, creo que non é fomentar unha posición institucional precisamente. Por lo tanto, o meu voto va a ser o da abstención, precisamente por ese criterio de que non se pode marcar pautas obrigas para condicionar a opinión dos demais e que, ademais, engadir tamén que resulta absolutamente imprescindible revisar, flexibilizar onde ou rematar coas regras fiscais. Estamos falando sistemáticamente de financiamento. Pois entón aquí hai unha cuestión esencial. Volven a ser as regras fiscais. Volve a ser un debate que tivemos, se non lembro mal, no mes de setembro, e que no que eu, dentro do meu grupo, no seu momento, opinei que tiñamos que votar a favor, como outras máis persoas, pero non se respetou, non se propiciou ese debate ou non se tivo en conta ese criterio. Agora vemos que todos e todas pensamos, pretendemos, queremos máis diñeiro, pero, sin embargo, non actuamos en consecuencia. Actuemos en consecuencia, reclamemos diñeiro, traballemos nesa liña, pois traballemos para que as regras fiscais desaparezan, se flexibilicen ou cambien, pero así non chegamos a ningún sitio. Aquí botamos o balón cara arriba, pero deixámoslo nun tellado determinado. Hai outros tellados máis arriba tamén, hai outras alturas e outros pisos. Moitas grazas. Moitas gracias. Seguimos co turno de O. Muchas gracias, señor presidente. Don Álvaro Vila, yo no hablé de la ley que tiene 30 años, yo hablé del anteproyecto de ley, que, por desgracia, no podemos hacer alegaciones porque el plazo ya acabó. Pero bueno, no quiero ser cruel y decir que usted es un experto en llegar tarde. Y lo digo por lo que he leído hoy en los medios de comunicación, que por lo visto se pierden las subvenciones. Porque ese es el problema.
las subvenciones, tengo aquí apuntado, yo apunto una idea y luego la desarrollo como puedo, que pone subvención igual a sumisión. ¿Qué es eso? Las subvenciones están diseñadas para que yo te las doy a cambio de ciertos favores, y no me estoy refiriendo a los favores típicos que ustedes con su mente enfermiza están pensando, sino a otro tipo de favores. Entonces, a la señora Patricia también le quería decir que cuando mencioné a doña Patricia, perdón, a doña Patricia, cuando sus palabras textuales son: en vez de alcaldes vamos a ser mendigos aquí en Ourense porque nos dedicamos a andar pidiendo por todos lados. Estoy totalmente de acuerdo. Es el problema de las subvenciones. Aparte de que dan mucho trabajo, muchas veces ni siquiera se compensan. Y luego hay motivos políticos para dártelos o quitártela. A nosotros nos ha pasado que nos han prometido subvenciones que luego, para perjudicarnos, a nosotros perjudican a todos los orensanos, y tenemos pruebas. Entonces, sé cómo es el juego sucio de la política. Es que hay un juego limpio. No, perdón, creo que solamente hay juego sucio en la política. Bueno, y luego cuando usted dijo, comparó, doña Patricia comparó a las diputaciones de Pontevedra y de La Coruña con la nuestra, que somos los más pringados de los pringados, yo dije, jopelines, aún encima Luis Menor diciendo, esto lo digo porque como lo dije antes y usted no estaba, para que vea que cuando digo algo, y si usted luego me quiere insultar, pues que tenga toda la información, y para que me insulte con conocimiento de causa. Y usted, don Luis Menor, dijo, Ourense deixa de ser a Cenicienta, y eso no es verdad, porque seguimos siendo la Cenicienta. Y bueno, ahora estamos como estamos, pero no se preocupe, se lo demostraré matemáticamente hablando. Y ya luego, para terminar, lo que decía yo, tenemos una buena noticia y una mala noticia. Son dos noticias que se leen mejor juntas, pero voy a empezar, como siempre, por la buena noticia. Y dice, la Xunta de Galicia, y esto viene a cuento de todas las competencias impropias que nos están dando, que nos están arruinando a la mayor parte de los concellos, y que aún encima que no tenemos que hacerla, los que legislan y hacen esas leyes son los primeros que se saltan las leyes que ellos mismos legislan, que ellos mismos hacen. La Xunta de Galicia invertirá 150 millones adicionales hasta 2028 en la financiación del SAF, del Servicio de Ayuda a Domicilio. Y digo siempre Servicio de Ayuda a Domicilio porque la mayor parte de la gente normal, y cuando digo normal me refiero a que no es política, no entiende nada de estos acrónimos. Ya saben que yo soy presidente de la AAA, la Asociación Antiacrónimos. Por eso me gusta decir exactamente Servicio de Ayuda a Domicilio. Bueno, la Xunta de Galicia nos va a dar 150 millones más, lo cual es una muy buena noticia. Nos servirá para pagar todo, pero 150 millones siempre viene bien. Y leo al día siguiente o en el mismo día leo, el Servicio de Ayuda a Domicilio costará hasta 150 millones más en Galicia por la nueva norma estatal. Conclusión, que as gallinas que entran por as que salen. Al final estamos igual iba a decir jodidos, pero queda mal. Porque ahora quiero hablar bien, porque en el Congreso de los Diputados ya hablan peor que nosotros. Bueno, gracias. Muchas gracias. Bloque. Sí. Empezando por o tema de que son a antipolítica, para min, que eu non estaría aquí se considerar que a política é unha cousa que non vale para nada. A política, ese término introduciu no Aristóteles, e era os asuntos das cidades ou dos cidadáns. Entonces, bueno, pues eu creo que estamos aquí para facer política nese termo de cuidar dos asuntos das cidades ou dos cidadáns, non? Nun espazo amplio. Si consideramos que a política é unha... Non vou falar mal, como vostede decía, que xa o fan no Congreso dos Diputados, pois para iso é mellor dedicarse a outra cousa. Pois é certo que a Xunta de Galicia ten unha obsesión que a fusión dos concellos galegos. De feito, sacou dúas nos últimos 14 anos, casi aí empurrando, non? Para que saíran adiante e dándolles moitísimas vantaxes, e así todo, a verdade é que non ten moito éxito, non os concellos nin os da súa mesma forza política xa diren dunha forma entusiasta o tema das fusións. E por algo será, pero como ben decía Patricia, neste caso hai outras comunidades autónomas que semella que terían que ir antes que a nós, porque teñen
multitude de concellos que están por debaixo dos 100 habitantes e aí parece que non debaten sobre isto, teñen outro modelo organizativo e siguen funcionando os concellos como tal, non? Ainda que é verdade que un concello mellor de 20 habitantes, pois non sei eu moi ben se ten sentido ou non. O típico concello este que sempre acaba de votar máis cedo que naide, non? Porque son 20, póñense de acordo, van ali, votan e xa se poden ir para a casa. Ao final, o problema de fondo é ese, como se reparten os cartos públicos para afrontar as necesidades dos veciños e veciñas. Eu entendo que efectivamente hai necesidades de primeiro orde, como son a medicina, non? Todo o que ten que ver co sistema sanitario, todo o que ten que ver co sistema educativo, que todos podemos entender que son necesidades de primeira magnitude e que son os que levan en boa medida os fondos públicos, pero despois a nós tamén nos outorga unha serie de necesidades que os veciños entenden como absolutamente prioritarias, porque, entre outras cosas, son os máis próximos á cidadanía. E non nos dan recursos para afrontar esas necesidades que, por outro lado, nos impoñen, non? Entón, claro, ou se toma esa parte en consideración de como os recursos públicos, que tampouco vale, eu últimamente estou farto de escoitar isto de o problema son os impuestos. O Gallao tuviera que pagar moitos máis impuestos. Significaría que teño moitos máis cuartos. E aquí, precisamente, os que pagan máis impuestos non son os que teñen máis cuartos, porque as grandes compañías pagan de media un 10% no Estado español como moito. Cando resulta que eles deberían ser os que contribuíran en boa medida a ese estado do benestar do que nos queremos dotar. Pero, bueno, eu chegar a escoitar o tema este de que si a Rosa de Pasapalabra era comprada por o señor presidente do goberno porque estaba contenta de pagar 1 millón de euros porque levou 2 e pico, e, mame, o Gallao tuvera 2 e pico, pagaba 1 millón sin problema ningún. Entón, eses discursos son complicados porque despois de onde sacamos os fondos para implementar as políticas públicas que tan necesarias son, non? A partir de aí, ca moción que nos trae o Partido Socialista, nos hai puntos nos que sí que estamos a favor, basicamente porque teñen moito que ver con isto todo que acabo de intentar transmitir. Hai outros que, por exemplo, do 20%, pois non sei se é suficiente o 20%, debería ser o 25%, debería ser o 10%. Claro, ao final, o problema non é o 20%, é o 20% de que? Claro, nós falábamos antes, por exemplo, que sí, que sería un bon obxectivo que a propia Xunta establecera un mínimo de fondos a favor dos concellos dos seus capítulos 1 e 2. Pero claro, eso é fariña do outro costal que se di, non? Porque significaría unha aportación económica para os concellos, ademais incondicionada, que nos permitiría en moitos casos decir a Diputación, tranquilo, non te apures, non fai falta que cooperes con nós, que xa temos nós fondos suficientes para desenvolver as nosas competencias, non? E eu vexo noutras provincias, é certo, na provincia de Coruña, o vicepresidente me di que ás veces o problema que teñen os concellos é que non dan levado adiante os fondos que teñen da propia Diputación, non os han executado porque teñen unha gran cantidad de fondos. E, ademais, en moitos casos son concellos de máis de 20.000 habitantes que as súas propias dinámicas de ingresos económicos. Polo tanto, o cerne do asunto non deixa de ser a parte económica e xunto coa parte competencial naquelas competencias que nos veñeron derivadas, que non solamente o SAF, porque, por exemplo, a nós, Confederación Hidrográfica, non Confederación Hidrográfica, o Estado, a través dun regulamento, veu a decir, non me acordo exactamente, no ano 2016 e 2017, que as competencias de mantemento en zonas fluviais urbanas son dos concellos, ainda que teñamos que pedir permiso para cada cousa que facemos. E onde viñeron os fondos que acompañaron esa nova competencia que temos? Entón, aquí xogan con nós as dúas administracións que están por enriba sin ter en absoluto en conta os intereses da cidadanía que depende deses concellos. E ese é o problema de fondo, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Gracias, presidente. Bueno, a vostedes os do PSOE olvidouselles tamén falar do Estado. O Estado é quen ten que tamén regular o financiamento local e autonómico, pero están a outras cousas. Isto non lles interesa. E polo menos poder incluso tamén poñer criterios demográficos. Tamén podían. Non os poñen.
Bueno, pois podían tamén ter en conta, porque a ele nunca se lle dirixen, só se lle dirixen á Xunta e á Diputación. Cando breu o prazo, por que vostedes non pediron unha xunta de voceiros pois para falar deste tema? É que non fixeron. Nós fixemos os traballos. Nós, como ao ver que aquí había inacción, nós pedimos aos técnicos que estudiaran a normativa e fixeron as alegacións correspondentes dentro do prazo. Ademais, a través da FEGAM. Claro, como chegan tarde ahora, o que lles queda é trasladarlle aos seus deputados parlamentarios da Xunta, pois que sean eles onde... E que alí é onde é o debate, porque alí é onde se tramita, non é aquí. Vostede dice que ustedes non piden cantidades. Se traen cantidade de mocións aquí ao pleno que veñen con competencias que son impropias e piden que se doten económicamente, que non hai cartos que cheguen aquí. De verdade, se nos guiamos por ustedes, estamos perdidos. Entonces, sempre están pedindo cantidades e ustedes pedían o 20%. O 20% neste caso son 22 millóns de euros. Nos agora mesmo temos un cooperou de 19, que é o 17% do orzamento actual. E oxalá, dixeno antes, oxalá poderamos ter 30 millóns de euros de cooperación ou 50, 100. Se pudéramos, iba todo para concellos. Esa é a realidade, os concellos queremoslo todo, non é verdade? Pero non é imposible, e o que non podemos é comprometernos a ter unha cantidade fixa por parte dos concellos, perdón, da Diputación, porque poden vir mal dadas e despois incumplimos. Eu creo que hai que ser, neste caso, máis sensatos, non poñer límites tan altos, sobre todo, pois, intentar entre todos chegar ao máximo posible, pero sin condicionantes fixos. Entón, nós por aí é que non podemos pasar. Entón, non sei o que lle queremos, como imos a votar por puntos, no segundo punto simplifican a redacción e simplemente poñen que a Deputación inste a que está, pois, en proxecto de lei, indique pois que as fusións teñan que ser voluntarias simplemente, de acordo que establece a lei, autonomía municipal, e eliminen pois esa parte de ter que facer o do oficio, porque o seu párrafo é bastante... non sei moi ben a que quere dicir. Eu creo que é máis fácil dicir que sexan voluntarias sin máis e que sexan os propios concellos os que decidan se queren fusionarse ou non de acordo pois o que establece a lei. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Turno de peche para o propoñente. Sí, a ver, moitas cousas teñen. Non hai problema en modificar e relatar, digamos, que sean voluntarias en vez de, digamos, facer o párrafo de outra maneira. Nós poníamos modificar sustancialmente o artigo 40 do proxecto relativo a fusións municipais obrigatorias. E se sin, en todo caso, referendo previo o amparo do artigo tal. Si queren facer alguna manifestación sobre que sean voluntarias, nos o que respetamos é iso, que todos respetamos a autonomía local. Non temos problema, digamos, en reformular ese párrafo, fan a proposta que consideran oportuno, e reformulamos o párrafo sin problema ningún. Vamos a ver, señora Patricia, esta Diputación fixo as alegacións o 23 do 02 do 2026, 23 de febreiro. Tuvemos o pleno o 27 do 2 do 2026, o pleno seguinte, digamos. É dicir, se alguén lle corresponde xuntar os portavoces, como se fixo sempre, para coller unha cuestión común sobre un posicionamento político, porque outra cousa é as alegacións xurídicas que se fixeron desde esta Diputación, que me parece correcto como o ten que facer, pero se ustedes buscaban, digamos, un consenso político, o que tiñan que facer co pouco marxen de maniobra que tiñamos, un pouquiño tempo para eso, porque, repito, a Diputación da Coruña, ou a que diga, a Universidade da Coruña, dice especificamente, non se realizou trámite de consulta pública previa á elaboración do texto o anteproxecto. A Xunta de Galicia optou por someter directamente o texto ao anteproxecto. Neste trámite de audiencia e información non se poñen a disposición do público documentos propios. Eu non sei quen dos diputados daqui que antes falaron, quen tiña o anteproxecto de lei antes do tempo. Eu non sei, eu non o tiña, por suposto. Nos fixemos as nosas alegacións como grupo do Partido Socialista en tempo, pero é que nesta posición non tuvemos o certo. Bueno, deixando máis alá. El señor Rafa, despois do speech que nos mandou no medio de comunicación, non se crea todo o que lee. E agora, Patricia, se me permites, quería me dirixir ao señor presidente, aunque tú eres o portavoz no último tal. Vamos a ver.
Vamos a ver, señor presidente. Nos, cando, ao principio do mandato, nos juntamos e chegamos tanto usted no representación do seu grupo como eu na representación da miña, chegamos ao acordo, digamos, de estudiar e implantar, digamos, naquele momento o plan único, non? Foi unha decisión, pois, que tiña o seu calao político. Esa decisión nos tensionou a todos, o sea, tensionou ao Partido Popular, indudablemente, porque había diputados ou alcaldes que estaban acostumbrados a chegar por a porta, digamos, a levar a maior parte da tarta, e acabouse aí. Nos tensionou, por suposto, o Partido Socialista, de que o Partido Socialista se saquen de aproballos uns orzamentos a Diputación de Ourense. Nos tensionou. Tensionou o Bloque Nacionalista Galego tamén, porque o seu non tamén lle creou tensión, digamos, dentro do grupo político nese posicionamiento. Tensionou tamén a democracia orensana, porque a democracia orensana, naquele momento, con esa decisión que tomamos, deixaba de ser chave na Diputación e non tiña decisión absolutamente ninguna na Diputación. Si é verdad que o mesmo pasaba no Concello de Ourense, aunque, eu considero que ustedes non aproveitaron suficientemente esa situación, pero, ese é outro debate, indudablemente. Nos tensionou a todos, pero tomamos a decisión e fomos con ela adiante. Incluso fomos flexibles na flexibilidade, o sea, no incremento sustancial, digamos, do plan Cooperou, donde empezamos inicio, ir aumentando progresivamente ao longo dos anos, e incluso fomos flexibles tamén o ano pasado, cando tomamos a decisión, conjuntamente, de incorporar a maior parte posible ao plan Cooperou e deixar, digamos, esta modificación que acabamos de ter para que os concellos nos pudiéramos administrar, que creo que foi unha decisión correcta. E agora falamos do 20%, 20% que estamos en números actuales agora, o sea, máis ou menos estamos en números actuales do 20% de esa financiación. Claro, dice Patricia, que se veñen mal dadas. Claro, que se veñen mal dadas, a Xunta non pode arreglar a súa casa. Remato. A Xunta non pode arreglar a súa casa cargando a Diputación e cargando os concellos. É dicir, se ven mal dadas, tendrá que arreglar. E a Diputación considero que como mínimo se debe garantir tamén ese 20%, porque tamén os concellos necesitamos que somos a parte máis débil da cadena esa financiación. É simplemente eso. Creo que o blindar por lei, ven na lei de administración local ou ben a través da Diputación, ese 20% creo que debe ser o mínimo que nos deberíamos plantexar neste Parlamento. Perdón polo tempo e moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, pues por alusións e por o tema de conclusión. Sí? Vale. Sí. Simplemente proporlle ao señor Vila unha mesa de traballo no prazo dun mes intente chegar a conclusións comuns. Básicamente eso, porque aquí do que se trata é de chegar a acordos, de facer unha proposta institucional. Non sei se a acepta ou non. E, por outro lado, decirlle ao señor Vila que os documentos falan por si mesmos. E dito eso, o que debe facer é pedir disculpas, porque erramos todos, equivocámonos todos. E unha vez que pide disculpas, eu convido a xantar. Ou conteste o da mesa ou o que queira, vamos. Vamos a ver, o sea, a nós con respecto á mesa non temos problema ningún tal. O que pasa que non sei se o grupo do Partido Popular, neste caso, está por a labor, digamos, de crear unha mesa ahora, despois de todo o que manifestou. Nós, por a nosa parte, o diálogo, sempre estamos abertos ao diálogo e tomar posición política tal. Ahora, non creo que neses tempos agora estea caída. Ahora, nós, neste caso, a manifestación do Partido Popular vamos a respetar nese sentido. Bueno, vamos a ver. Varias cuestións, empezando quizás por esta última, non? Sobre o plan Cooperou, 20% e demais. Bueno, eu creo que cando falamos de poñer o 20%, ou neste caso o 20%, falamos tanto de que desde esta perspectiva, desta, explicouno acertadamente, e fundamentadamente a nosa portavoz Patricia Torres, cando deu as cifras, non? Se nós poñemos obligatoriamente o 20% e nós non facemos as alegacións que fixemos, agora vou falar sobre eso, efectivamente, pois esta Diputación carece prácticamente absolutamente de autonomía. É dicir, se o texto non se modifica, aceptamos o 20%, aceptamos que temos todo o tema de reto demográfico, toda a delegación de funcións que poden facer os concellos, todas as prestacións de servicios que poden funcionar, eu creo que nos podemos marchar todos para casa, poñer aquí unha persoa técnica que determine quen é, como se paga cada cousa,
sobramos todos, non vamos ter capacidade ninguna de decisión. Iso é por o que nos poñemos o 10%, que supoño que se negociará e será máis arriba, tampouco temos tal, pero que o 20% para nós sería absolutamente limitante cos recursos que ten esta Diputación. Se nos lo poñen como obrigas e nos poñen ademais todas as outras obrigas que veñen a maiores, porque aquí temos que ter en conta, en primeiro lugar, a cantidade, pero temos que ter en conta que somos a provincia que ten máis concellos en risco de reto demográfico, que se nos impón unha obligación todavía maior de auxilialo, e a provincia que ten máis concellos, 30 máis que Lugo, a que temos que prestar servicios a maiores, o sea, que non temos capacidade, tal como vai aí. Por eso nos temos vocación, e creo que a vocación de cumplir, de chegar máis alá, pois é clara. Cando nós efectivamente pactamos ese plan Cooperou e o dotamos inicialmente con 17, 18, 19, estamos cumplindo sempre. E este ano, agora no reparto que se vai a facer o próximo día, pois puxemos 2 millóns máis. 2 millóns máis que van a ir aí. Estamos xa en 21 millóns. E despois poñemos criterios de reparto obxectivos, máis ou menos por poboación. Es decir, creo que estamos nuns casos de criterios moito máis arriba, pero o que queremos é un pouco de autonomía, porque nós temos esa vocación, pero que, insisto, se aceptamos tal e como veñen 20% máis todas as obrigas derivadas na lei do reto demográfico e cooperación con pequenos concellos, esta Diputación queda sin margen de maniobra ningún. Por eso pedimos a nosa autonomía. Pero pedímola para quen goberne, non é? Se gobernamos nós, como mañá gobernarán outros. Porque senón, aquí eu creo que a figura do presidente e equipo de goberno, e se me apuran tamén da oposición como propoñendo cousas, queda sin ningún efecto. Entonces, vamos a ver, eu creo, sinceramente, que pasado este tempo, sendo unha idea importante no que uno del voto, pero eu creo que agora mesmo temos que centrar no tempo no que estamos. No que estamos é que pasou o tempo de facer alegacións, nós naquele momento fixemos unhas alegacións guiados desde o punto de vista técnico e desde o punto de vista político, con filtro político, evidentemente. Pois fixemos unhas alegacións institucionales, a través da causa institucional, e agora eu teño as miñas opinións diferentes dentro do meu partido. Pero eu teño que canalizalas a través do meu partido. E, efectivamente, hai xente que quere o 20%, como neste caso, membros do meu partido, que están na Xunta e que propoñen nese anteproxecto de lei, ou proxecto de lei, ese 20%, e hai outros que entendemos que temos estes matices de que non queremos ese 20% por razóns expostas. Eu creo que hai cousas moi claras. Hai cousas moi claras e quedaron perfectamente definidas políticamente. Aquí estamos con transfusións obligatorias. O dixemos moi claramente. Estamos en contra das transfusións obligatorias, estamos a favor de que se reparta o diñeiro, pero que non que se nos poñan todas as obligacións de maneira que non teñamos ninguna autonomía municipal. Estamos a favor da autonomía provincial e municipal, estamos totalmente a favor da financiación por todas as administracións, empezando por a central e seguindo por a autonómica, e seguindo por a central, desta irmá pobre que é a administración local e provincial, a que sempre se lle cargan todas as cousas, a que todos os días nos atribuyen competencias, pero a que nunca se lle actualizan os seus fondos. E, por lo tanto, eu neses aspectos témolo claro. Eu agora creo que a estas alturas, con todo cariño, creo que cada un debemos facer o traballo que temos que facer a través dos grupos que temos aí. Nós, desde logo, faguémolo, porque eu non estou de acordo, e aquí o noso grupo non está de acordo con todas as cousas que van no anteproxecto de lei, e trataremos de que se adapten o máximo posible aos intereses da provincia de Ourense e da Diputación de Ourense. Claro que sí, pero o que trae vostede aquí é unha serie de cousas. Eu podía traer outras, ben que non entramos xa nese xogo, falámoslo na xunta de portavoces, non entramos nese xogo de dicir, bueno, pois a min esta non está así, bueno, pois eu tamén vou traer unha de reto demográfico, unha de fusión de non sei que, non, xa non entramos, bueno, pois o que temos aquí, usted mantén o seu grupo mantén esta moción. Perfecto, pois vamos a falar sobre esta moción, agradecemos que voten por puntos, porque nós vamos a estimar varios dos puntos, de acordo, que non queremos votar en contra, e algúns outros, por as razóns que decimos, como ao primeiro, o 20%, pero por esa razón, porque é que senón esta Diputación non teria autonomía. Entón, se lles parece, o que facemos é, temos un texto de diante,
Sí, un momento. Temos un texto de diante e vamos xa a fixar unha posición por mínimamente política logo sobre ese texto que temos aquí. Simplemente preguntar si o Partido Socialista acepta esa emenda miña, a de a mesa de traballo. Pregunto. Bueno, que diga, pero eu creo que esta, non sei. Eu concordo co presidente nesa apreciación, é dicir, o momento, creo que o momento xa pasou deso e concordo con el que ahora xa hai que tramitarlo de outra maneira. Vale, perfecto. Bueno, pues entonces, si lles parece... perdón, Patricia. Era por definir o punto 2, Sí. que o mandei por WhatsApp, pero Sí, perdón. estaba intervindo, claro. Sí. Porque creo que se podía redactámoslo así, a ver se estades de acordo e para trasladarlo tamén Sí, que isto... o secretario, que é pobre. Pasamos, sí. Que no punto 2, non? Sí. Que a Deputación de Ourense inste ao Parlamento de Galicia a modificar o artículo 40 do anteproxecto relativo a fusións obrigatorio, sendo estas voluntarias dentro do marco constitucional de autonomía municipal. Vale. Bueno, nos mandamos a literal, mande yo literalmente e acabouse. O se non mañámoslo de xunta de portavoces, mando a xunta de portavoces que se queda todos os portavoces. Vale. Ese é o punto 2, non? Vale. Bueno, pues venga, vamos logo a votar, pero vamos a votar por puntos, non? De acordo? Veña. Vamos logo co primeiro dos puntos, que a Diputación de Ourense defenda ante o Parlamento Galego o tema do 20%. A favor? En contra, por os motivos que fixamos. Entendo que os demais abstención. Punto segundo, que a Deputación de Ourense coa modificación que fixamos agora, aquí nos a favor. Punto 2 aprobado por unanimidade. Punto 3, perdón, disculpe, abstención de democracia. Moi ben. Punto terceiro, que a Diputación insta ao Parlamento de Galicia a reformular os proxectos de régimen especial reto demográfico e demais. A favor? Que falamos, Estas alegaciones, bueno, pois xa está. O cuarto... Vale, o sea, abstención en todo, vale. Vale, cuarta, que a Deputación de Ourense insta ao Parlamento de Galicia a incorporar no texto da futura lei un calendario vinculante de prazos máximos concretos. A favor? Nos, por as razóns tamén expostas, en contra. E no último, que a Deputación de Ourense reclama a Xunta de Galicia no marco da tramitación parlamentaria o financiamento ao 100%. A favor? Vale, queda así. Vamos co seguinte punto, que é a moción do Bloque Nacionalista Galego, o punto 10, para impulsar a posta en marcha un transporte metropolitano na comarca de Ourense. Ten a palabra o señor Puga. Moitas grazas. Bueno, procurarei ser o máis sintético posible, porque nos intentamos que isto ademais fora precisamente un acordo consensuado e que se levara adiante, porque coincidimos tanto eu creo que neste pleno como nas distintas comisións durante este tempo, todos os grupos que ali formamos parte, todas as alcaldías que ali están, en que é un tema suficientemente importante para que haxa un consenso alrededor de todo isto e dunha vez por todas teñamos en marcha ese transporte interurbano, metropolitano, como lle queiramos chamar, que en fin, afecta a unha parte importante, son 15 concellos, pero que supón máis da metade da poboación de toda a nosa provincia, non? E, sobre todo, porque é un tema que leva coleando, que levamos intentando sacarlo adiante máis de 20 anos. Concretamente, aquí na Deputación Provincial, a raíz de un acordo tamén plenario, constituíuse esa comisión político-técnica para intentar sacar dunha vez por todas este proxecto de transporte metropolitano alá polo 10 de xullo de 2024, fai prácticamente 2 anos, por lo tanto, tempo máis que suficiente para avanzar, non?
É certo que no medio de todo isto, sobre todo no ano 2025, encontrámonos a parte, non digo problema, pero que a situación de que o Concello de Ourense estaba no proceso de licitación da nova concesión de transporte urbano, non? Que aínda está, non está rematado. Nese trámite aínda estamos, non? Bueno, pois a raíz deso, non sei exactamente cales foron os motivos, pero entramos nunha especie de bucle. Eu chegou un momento a nivel persoal, nin tan sequera é unha cuestión política, pero a nivel persoal teño que recoñecer que alá por 2024, cando nos puxemos ao principio con isto, tiña a sensación de que efectivamente por parte das institucións todas, pero tamén do presidente da Diputación e do alcalde de Ourense, había por fin interés en que isto saíra adiante. Pero tamén teño que recoñecer que a nivel persoal, no ano 2025, sobre todo co avance do ano 2025 entrando en aquel bucle, pois xa non puden ter exactamente esa mesma percepción e tiña a impresión de que outra vez máis íbamos fracasar no intento, porque bueno, aí quedou, non digo no caixón, pero foi imposible desatascar ese tema. Pero bueno, certo é, vamos a ver, intentar velo con ollos positivos, non? Certo é que a raíz da convocatoria desa nova comisión o 18 de marzo, no que xa en esa nova reunión o Concello de Ourense nos traslada tanto a concellos como ás persoas que formamos parte dese grupo de traballo, desa comisión técnica e política, a proposta concreta de extensión de liñas é unha aproximación económica, chamémoslle así, non? Nesa proposta que se nos traslada, a extensión de liñas afectaríalle a 6 concellos, digo a extensión de liñas do transporte urbano de Ourense, a 6 concellos que serían, bueno, non me vou a poñer porque sería pro o Concello de Pereiro de Aguiar, San Cibrao das Viñas, Coles, Barbadás, Cenya, Moiro, queda fora, en principio, Punxín. Dun total de 15 concellos, esta sería o tema da extensión de liñas. Ben, para min o máis importante, eu ali xa o manifestei, esa é a proposta do Concello de Ourense por a cal levábamos agardando moito tempo. Claro, hai dúas posibilidades, que a todos, por decirlo así, nos enche o ollo e nos guste na súa integridade, ou que sobre esa proposta avancemos. Eu creo que a conclusión desa reunión de hai, pois eso, que 10 días, foi atinada. Collamos isto, avancemos e intentemos poñer en marcha ese transporte metropolitano. Por unha cuestión fundamental, xa digo, é máis do 50% das veciñas e veciños de toda esta provincia. É unha cuestión que, tal e como explicamos na nosa moción, ten unhas derivadas non solamente de mobilidade, sino ten unha componente económica moi importante. Como os grupos coñecen, nos inicialmente presentamos unha moción na que basicamente o que pedíamos era que se cumpliran os acordos da reunión anterior do ano 2025 e despois fixemos unha propia enmenda da nosa moción na que, básica e fundamentalmente, o que fixemos foi dar traslado a eses novos acordos que vou a ler, porque é conveniente que isto se explicite así, non? Os acordos que nos traemos en esta moción emendada son os seguintes. Bueno, que se lle dé cumplimento ao acordo acadado na Comisión Política Técnica celebrada o 18 de marzo de 2026, instando a Xunta de Galiza, Concello de Ourense, Deputación de Ourense a asumir os seguintes acordos adoptados nel. Parece unha redundancia, porque se o adoptamos entre todos, o normal é asumilos. Por lo tanto, non debería haber ningún problema en asumir estos acordos. Primeiro, tomar como punto de partida a proposta de extensión de liñas feita polo Concello de Ourense, cos matices que ali explicaron varios dos alcaldes e alcaldesas, de coñecer exactamente as paradas e que durante un prazo de 15 días se acabase entre os concellos e máis os servizos técnicos do Concello de Ourense concretando esas 6 extensións de liña. Segundo punto de acordo. Unha vez establecidas estas, que se lle dé traslado á Xunta de Galiza para que no plazo máis breve posible, a proposta que fixemos ali dentro do Bloque Nacionalista Galego é que foran 3 meses, se faga unha proposta e que se negocie que as empresas concesionadas das rutas de competencia autonómica para adaptalas e axustalas a este novo servizo. E terceiro punto, que os servizos
técnicos da Diputación Provincial e do Concello de Ourense traballen nun estudo dos custos económicos máis realistas sobre a base da proposta do Concello de Ourense, que ali todos coincidíamos en que efectivamente había cousas que matizar. E nos incluímos, e é moi importante esta segunda parte, un segundo punto de acordos que sería que nesa forma de instar a Xunta de Galiza, a Deputación e ao Concello, é dicir, as organismos administracións competentes, a comprometerse a que antes de rematar o actual mandato, quédanos un ano, se poña en marcha o transporte metropolitano da comarca de Ourense. Entón, primeiro, con respecto aos 3 primeiros acordos, non debería haber ningún problema porque é o que figura, non literalmente, pero basicamente na acta da reunión que se celebrou. Con respecto a este segundo, pois sí, pensamos que é fulcral tamén ter aquí ese acordo, porque senón é que non nos vai querer a todos, ninguén. Se non somos capaces de poñer isto, que seguramente é un acordo de mínimos. A ver, seguramente a proposta que teñamos de transporte metropolitano, as distintas organizacións políticas que aquí estamos, é distinta. Posiblemente, desde a Xunta de Galiza, teñan unha visión, é evidente, distinta que o Bloque Nacionalista Galego ao respecto de como ten que ser a vertebración territorial no transporte por carreteira deste o noso país. Seguramente o Concello de Ourense ten unha visión diferente de como debería interpretarse todo isto. Nós temos un modelo distinto de vertebración de un transporte metropolitano. Nós pensamos que non é o máis acaído este formato de extensión de liñas que se compatibilice con esas liñas concesionadas pola Xunta de Galiza, porque son bastante ineficientes, dificilmente imos a corrixir eivas para mellorar moito o servicio das veciñas e veciños de cando menos estes 15 concellos. O noso modelo sería o de facer un consorcio no que formen parte as empresas, no que formen parte as administracións, e que nese entorno, fixaivos o que digo, hasta seguramente se podería incorporar o transporte ferroviario para que o polígono de San Cibrao este conectado coas estacións de Ourense. Bueno, ese é o noso modelo. Por lo tanto, non é o que se falou outro día, pero a ver, digamos todos, vamos a comezar por isto. Vamos a facer isto, poñémonos esos deberes. Bueno, efectivamente, remato e seguimos na segunda quenta. Moi ben. Moitas gracias. Vamos sendo turno de intervencións, grupo non escrito. Suscribo as verbas do señor Puga no sentido de decir que ten que ser un paso adiante, que temos que traballar nesta liña para dar un primeiro paso, pero bendito isto ou dito isto, o que temos é que pensar que esta é un problema central, unha cuestión central de toda a bisbarra de Ourense. De toda a bisbarra de Ourense. É central para definir o futuro da nosa comarca. O transporte público, en concreto chamado transporte metropolitano de Ourense, é esencial. E aquí falo como deputado provincial, pero tamén vou a falar como alcalde do Concello de Barbadás, porque somos o concello máis afectado por esta problemática en toda a comarca. Evidentemente tamén están Pereiro e San Cibrao, pero nós somos os máis grandes e vou aportar datos e polos en riba da mesa sobre como afecta aos veciños e veciñas de Barbadás e, polo tanto, tamén ao propio Concello. O primeiro que hai que facer é recoñecer algo que é de xustiza. Nos últimos anos sí que se diron pasos positivos e hai nos que recoñecer. A Deputación Provincial de Ourense ten amosado unha maior implicación e iso hai que dicilo con claridade. Tamén do mesmo xeito, o Concello de Ourense avanzou con propostas en riba da mesa e cunha disposición que compre agradecer. Cando as administracións se moven, aínda que sexa lentamente, hai que recoñecelo. Pero dito isto, tamén temos que ser honestos coa cidadanía. Isto vai demasiado a modo. Moito máis a modo do que a realidade social e económica da comarca require. Porque mentras nós debatemos, hai veciños e veciñas que seguen tendo dificultades reais para desplazarse ao seu posto de traballo, ao hospital ou instituto ou facer unha simple xestión administrativa. Tamén é importante deixar algo claro. O que hoxe se está plantexando non é aínda un verdadeiro transporte metropolitano. É un primeiro paso, é un paso necesario, sí. Un paso que debemos valorar positivamente, tamén, pero non enganemos a ninguén, queda moitísimo camiño por percorrer. É un transporte que teño que axilizar porque o tempo córreme demasiado rápido.
Un transporte metropolitano real implica integración tarifaria, coordinación de horarios, frecuencias axeitadas e unha planificación global do territorio. E iso non se resolve só ampliando liñas ou facendo pequenos axustes. Iso require ambición política, coordinación institucional e un financiamento, por suposto, suficiente. E aquí quero poñer un exemplo moi claro, como dixen antes, o Concello de Barbadás. Nos últimos anos leva aportados ao redor de 170.000 euros ao transporte público urbano de Ourense, refírome ao global da provincia. Isto non é unha cifra menor, isto demostra compromiso, demostra corresponsabilidade e demostra que hai concellos que xa estamos facendo esforzos reais para que o sistema funcione. E iso leva a unha reflexión importante. Non podemos seguir cargando o peso do sistema sobre uns poucos concellos. Se falamos de transporte metropolitano, falamos dun servicio que beneficia ao conxunto da comarca e, polo tanto, tamén debe ser asumido de maneira, de xeito compartido e equilibrado por todas as administracións implicadas, concellos, Deputación e, por suposto, sobre todo, a Xunta de Galicia. Porque non esquezamos algo fundamental. Un bo sistema de transporte metropolitano non é só unha cuestión de mobilidade. É unha ferramenta clave para o desenvolvemento económico, para a cohesión territorial e para fixar poboación. Facilita acceso ao emprego, dinamiza o comercio, reduce custes para as familias e fai máis atractiva a comarca para vivir e investir. Nun contexto como o da provincia de Ourense, marcado polo envellecemento e a dispersión poboacional, isto non é un luxo, é unha necesidade estratégica. Por iso, desde aquí queremos lanzar unha mensaxe clara. Benvidos sexan estes primeiros pasos, pero non podemos conformarnos. Necesitamos máis axilidade, máis compromiso, unha folla de ruta clara e concreta para que garanta que antes de rematar o mandato non só haxa intención, sino un sistema de transporte metropolitano en funcionamento útil e eficiente. A cidadanía o que reclama e o que precisa son solucións con urxencia, pero non só a cidadanía. Os concellos, como o de Barbadás, fan un esforzo inxente para o que son os seus recursos. Barbadás gastaba no ano 2021 no transporte público 64.579,56 euros. No 22, 86.396,89. No 23, 97.803,9 céntimos. No 24, 161.310,86 e no ano 2025 gastamos 170.167,91 céntimos. En 4 anos triplicamos o número de viaxeiros e triplicamos, por suposto, o custo. Que quero dicir con estes datos? Que os concellos estamos altamente implicados en fomentar o transporte público, a mobilidade sostible e o cuidado do medio ambiente. E agora toca avanzar de xeito definitivo na implementación do transporte metropolitano efectivo e real. Moitas grazas. Moi ben. Bueno, seguimos co orden dos grupos. Democracia Sana. Buenos días. Gracias, presidente. Bien, bueno, pues en el fondo de la cuestión, nosotros estamos de acuerdo. El transporte en Ourense, el transporte metropolitano, pues tiene que ser eficiente y beneficioso para todos los ciudadanos. Y todos sabemos que el Concello de Ourense pues es una pieza clave en este proyecto. Vale, hasta ahí estamos de acuerdo. Ahora voy, como hizo el señor Valcárcel, yo voy a hablar como concejal del Concello de Ourense, no como diputado. Vale. Desde el Concello de Ourense, nosotros ya prácticamente hemos hecho todo nuestro trabajo. Pudimos haber tardado un poco más, un poco menos, y igual se ha dilatado un poco más en el tiempo de lo esperado, pero bueno, tenemos otros muchísimos frentes. Y ya hemos entregado, bueno, pues como dice el señor Puga, pues la extensión de líneas de autobuses y el estudio de costes de esta extensión. Claro, nosotros las líneas de dentro del ayuntamiento obviamente no las vamos a modificar y tampoco vamos a pagar un euro más ni un céntimo más porque no vamos a perjudicar a los ciudadanos del ayuntamiento de Ourense. Vale, que haya transporte metropolitano beneficia a todos, también nos beneficia a nosotros desde el ayuntamiento, pero a quien más beneficia es a la gran masa, es a los concellos limítrofes. A nosotros nos puede beneficiar la línea que va al polígono, y sí, y porque la gente viene a la ciudad y a hacer gasto y todo lo que queráis, pero a quien más beneficia es a los concellos limítrofes. Entonces, aquí hay un desfase, creo que habrá que hacer los estudios, como dices, Puga, después de resolver los flecos, habrá que hacer los estudios, pero es 1.900.000 euros, más o menos, anuales. Habíamos puesto 2 autobuses de sustitución, se puede poner uno, se pueden bajar 200.000 euros, esas cosas que se pueden negociar. Pero nosotros por nuestra parte, repito, ya tenemos prácticamente todo hecho y ahora la pelota pues está en las otras administraciones que son las que tienen que decidir si van a pagar o no van a pagar.
discrepamos dentro de la moción que unha parte del texto hai unha frase que dice falta de impulso político desde a alcaldía da cidade. Bueno, tamén dicís falta de impulso político a la Diputación e a la Xunta, pero bueno, a lo que a mí me atañe é a alcaldía de la cidade. Hombre, si tuviéramos falta de impulso no estaríamos ahora con esto aquí preparado y eso, que estamos de acuerdo en que todos queremos tener un transporte metropolitano eficiente. Después en los apartados, el A, pues el primer punto vale, lo aceptamos, el segundo también lo aceptamos. El tercero, lo de los costes económicos realistas. No sé si variará mucho, pero bueno, más o menos la cantidad va a ser esa. Y después en el apartado B, ¿cuál era el apartado B? Bueno, instar a Xunta de Galicia, Diputación de Ourense e o Concello de Ourense a comprometerse antes de rematar o mandato actual. A ver, ya sabemos que no todo va tan rápido como queremos, no nos podemos comprometer a hacer, podemos intentarlo, pero ya sabemos que las cosas se dilatan, ya solo si vas a comprar los autobuses igual tardan un año en llegar. Bueno, de momento nada más, gracias. Moitas gracias. Bueno, por o PSOE? Sí, Susana. Moitas gracias, presidente. Bueno, benvida tamén ao novo deputado Francisco. Eu vou corrixir unhas cousas. Antes decían 20 anos, levamos máis de 30 anos falando do transporte metropolitano en Ourense. Cando outras cidades de Galicia contan xa cun servicio totalmente implementado, nesta provincia, pola contra, seguimos moi lonxe desta realidade. No ano 2024, que xa se falou antes, o Partido Socialista foi quen trouxe a este pleno unha iniciativa para impulsar a posta en marcha do servicio de transporte metropolitano. A partir desta iniciativa, como se dixo, se creou unha comisión técnica política na que estábamos representados todas as administracións implicadas. É precisamente destes avances, deste espacio de traballo, o que estamos a falar hoxe. Como se nos trasladou na última reunión da comisión, o que temos en riba da mesa é unha proposta do Concello de Ourense acompañada dunha serie de actuacións que deben asumir a Diputación, pero sobre todo actuacións que debe asumir a Xunta de Galicia. Agora sí que tamén vou falar como alcaldesa. O que se nos propón neste momento non é aínda un verdadeiro transporte metropolitano, e o temos que decir aos nosos veciños e veciñas, non podemos enganalos. Estamos ante unha fase moi inicial, baseada fundamentalmente, como se decía, na ampliación de líneas de transporte urbano cara aos concellos a 6 concellos limítrofes. É sin duda unha oportunidade? Sí. Vai a ser o primeiro paso? Tamén quero pensar que vai a ser o primeiro paso, pero lonxe de chamar transporte metropolitano. Un sistema de transporte metropolitano, xa se dixo, real, require planificación global, integración tarifaria e coordinacións das liñas interurbanas. É a realidade que seguimos sin avances. A Xunta de Galicia, que ten estas competencias clave nesta materia, debe asumir a súa responsabilidade. Debe garantir e adaptar as liñas e asegurar o seu financiamento necesario. Porque para que este servicio sexa viable, temos que poñelo en riba da mesa, non pode recair sobre todo sobre os concellos ao seu financiamento. E tamén quero dirixirme ao grupo de goberno do Concello de Ourense. Sei que fixeron o seu traballo, non vou entrar si tarde ou non tarde, porque sei a complexidade que tivo eso, pero este proxecto non é necesario para a comarca, é necesario tamén é fundamental para a cidade. Eu creo que é necesario un transporte eficiente, como vamos a querer un transporte eficiente, vai a regular a mobilidade en Ourense, vai a ter a súa área de influencia, vai a reducir a congestión de tráfico que ora teñe no Concello de Ourense, esa congestión de tráfico. Mire, solo decir que para os nosos veciños e veciñas non creo que precise máis diagnósticos ni máis fases piloto indefinidas. Precisan solucións concretas, con prazos e financiamento e responsabilidade clara. Eu sí que digo, vou a recoller unhas palabras que dixo o presidente, non lle podemos fallar aos nosos veciños e veciñas. Estamos a falar dun servicio esencial para máis de 150.000 persoas, que afecta diariamente, como se dixo, a mobilidade, o acceso ao emprego, ás clases, aos servicios públicos, en definitiva, a calidade de vida da nosa comarca. Nos imos a votar a favor desta emenda, se vou anunciar, porque os puntos que se recollen coinciden, como se dixo en esencia, co dictame da comisión. Polo tanto, son acordos que xa facíamos nosos e que corresponden ao consenso acordado. Debemos ter o obxectivo renunciable á implantación dun transporte metropolitano completo e funcional. Moitas grazas. Moitas gracias. Por o Grupo Popular, a vicepresidenta Marta Novo. Moitas gracias. Bueno, moi bo día de novo. Pois eu vou a falar primeiro como
como vicepresidenta da Deputación e integrante do Grupo Parlamentario, perdón, do Grupo Provincial Popular, e destacar non que o impulso desta comisión técnico-política que se montou, deste traballo, é do presidente e da Deputación. É un impulso que se fixo dende aquí, absolutamente, que se leva falando, como ben decía Susana e Puga, por anos 20, 30 anos. Eu levo en política desde o 2011, cando cheguei, que era un dos primeiros puntos que tiña, porque era o que máis me pedían os meus veciños, porque eu son de Reboredo, son do polígono, e veciños e traballadores do polígono, no 2011, e xa me decían que xa levaban desde os 90, e aquí hai xente que xa estaba en política e que mo corrobora, non? E pasaron moitos gobernos, tanto polo Concello como polos demais concellos, polo Concello de Ourense, gobernos onde gobernou o PSOE e o BNG, e tampouco se foi capaz de implantalo. Agora está dende fai tempo xa a democracia ourensana e tampouco, incluso gobernamos nós e tampouco. Entón eu creo que é unha débeda que temos, como ben se dixo aquí xa, cos nosos veciños e veciñas, que hai que facilo sí ou sí, e sobre todo porque xeramos unha expectativa impresionante que ahora que caiga, pois sería lamentable non cumplila. Este é un proxecto piloto que se partiu de aquí con 19 liñas e que agora estamos en 8, vale? Porque o Concello de Ourense decidiu que esas 19 liñas non eran viables e que por o momento íbamos a quedarnos con 8, e se sacou a un concello, o Concello de Punxín, desas liñas, non? O que se fixo dende aquí? Pois manter, primeiro, traballar conxuntamente os nosos técnicos co Concello de Ourense para definir ben as liñas, xa centrándonos nesta última proposta, porque xa non me vou a retrotraer as anteriores de 8 liñas, pois son as 8 liñas e costan 1,9 millóns de euros, que son bastante cuestionables, porque hai fallos, como se dixo na reunión da comisión, hai distintos fallos, hai de cantidades económicas que se di unha cousa no texto, logo nas tablas veñen outras, hai que asustalos, hai amortización, o mellor tamén se pode subir a máis anos e tamén pode baixar o coste, entón eses costes, que son porque 1,9 2 millóns de euros é moito, entenderán que ao final é por estender 8 liñas e parece increíble, non? Se o transporte costa sobre 8 millóns, non me sei os datos exactos da adxudicación e demais, e se estas liñas van a costar 2, bueno, pois parece un pouco exagerado. Creo que nos parece bastante a todos, non? Cal é a situación actual? Xa despois da reunión que tivemos a semana pasada ou a semana anterior, o técnico de concello correspondente xa se reuniu coa nosa técnica, con Marta do Campo, e xa definiron os percorridos que se van a mandar aos concellos, que foi no que se quedou, para que os concellos definan ben se o percorrido está ben e se as paradas, non? E que o devolvan á Deputación. Despois, con eso todo, se mandará á Xunta para que a Xunta valore, porque hai unha concesión desas liñas que atravesa todos os concellos, distintas concesións da Xunta, creo que son 14, e que teñen que poñerse todos de acordo. Entón, a min sorpréndeme a posición do Concello de Ourense, que parece, é verdade, Toño, que se leva retrasado, o sea, nos levamos insistido moito sobre este tema e se leva retrasado porque, bueno, teredes outras cosas que facer, non digo que non, os técnicos están ocupados ou o que sea, e sorpréndeme que unha moción que se planteaba conxunta, pois vos, que sodes o principal, porque sin o Concello de Ourense non facemos nada, pois non queirades. Eso é un pouco sospeitoso, porque parece extraño, non? Que o Concello de Ourense non queira. Si todos estamos de acordo, quedamos ali e estamos de acordo, e o tema económico hai que asustalo, porque obviamente aquí todos temos que someternos, os cartos non son da Deputación do Presidente e do grupo que goberna aquí, os cartos son de todos os ourensáns, entonces é xusto que nós queiramos revisar unhos costes e que teñamos un informe económico asustado á realidade, necesitamos unhos datos fiables, non? Entón, pois é normal que nos cuestionemos algunhas cousas dese custe económico. E logo, a parte que decías de beneficiar a todos os concellos da comarca e abstraéndose o Concello de Ourense, eu agora sí que entro na miña posición como alcaldesa e non é verdade. E nombraches o polígono. O Concello de San Cibrao ten 3 polígonos, non só ten un polígono, e maior parte de traballadores que hai nos 3 polígonos, na Tecnópole, no polígono de San Cibrao e no polígono de Barreiro, son traballadores de aquí. E máis, o polígono de San Cibrao, que ten bastantes entradas, pero fixemos o control hai unha estrada da Deputación, a estrada de Salgueiros, o Alto de Cumial, onde para o autobús urbano, e só por aí pasan 3.000
vehículos diarios que proceden do Concello de Ourense. Todos os días pasan 3.000 vehículos nunha entrada. Así que a quen vai a beneficiar? Entón, oigan, non é quitarlle cuartos aos veciños de Ourense, do Concello de Ourense, para invertilos nos concellos de arredor e que se beneficien. Non é verdade. E é que aquí temos o balneario de Laias, o que van moitos veciños de aquí de Ourense, temos o espazo natural deportivo de Cachamuiña, ou temos os concellos o Hospital de Piñor, que van tamén moitos habitantes de Ourense, ou os demais concellos, tanto Coles como Amoeiro, que, se fan intercambios para que se benefician todos os habitantes, os dos concellos, está claro, pero tamén os do Concello de Ourense. A min, por iso eu manifestaba nesa reunión esa postura. Eu creo que aquí non facemos isto solo por os concellos limítrofes, e que a cidade tamén se vai a ver beneficiado. Decía Susana, por disminuir o tránsito de vehículos, que obviamente está moi saturada, e despois porque hai moitos traballadores e que tanto por traballo como por ocio que van aos concellos do redor. Entón, é dicir que o Concello se lava as maus, o Concello de Ourense, entón, a min o que me fai sospeitar, e como levamos moito tempo con isto, e aquí estamos varios alcaldes afectados, fainos sospeitar que o Concello de Ourense poida poñer algún impedimento. Eu espero que non, porque estamos todos no punto de mira, o Concello de Ourense tamén. Isto non é un éxito electoral do PP, por exemplo, que poida decir algún que eu xa escoitei por aí, Isto é un éxito electoral de todos. E voso tamén, porque os vosos veciños van a traballar os polígonos e van por ocio a outros lados. Van ao Parque de Monterrey, van a outros lados, entonces a outros concellos, ou van ao Hospital de Piñor. Entón eu agardo que teñamos todos a altura de miras, espero, porque, Puga o decía aquí, que non volvamos a fracasar. Leva habido moitos gobernos de moitos colores que fracasaron nesto. Por que? É moi difícil, sí, é que se fora fácil, é moi difícil este sistema. Somos moitos concellos, hai distintas, os costes son elevados porque son elevados e hai que aportar todos. Os concellos vamos a aportar a cantidade que podamos definir, pero eu creo que o Concello de Ourense tamén ten que entrar nese reparto. Non sei se nunha proporción que todos definamos ou non, pero creo que debería entrar. Entón, non é dicir, vos deixo a pelota, como dixeches, no voso tellados, a vos pasamos 2 millóns de euros, 8 líneas, buscaros la vida. Eu creo que non. E seguiremos traballando neso. A parte dos técnicos da Deputación que falaron xa cos técnicos do Concello de Ourense, xa está falado, están para enviarse os percorridos para que os concellos poidan definir as paradas e asustar ben os recorridos, si se pode antes de Semana Santa, senón a volta inminente de Semana Santa. Os concellos faremos as nosas correccións e agardamos para volver a convocar unha comisión, trasladarlo á Xunta, darlle un tempo prudencial á Xunta para que faga as súas aportacións e volvernos a reunir e agardemos que avance. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Vamos co segundo turno de intervencións, Bloque Nacionalista Galego. Bueno, a ver, primeiro vou poñer un exemplo que eu creo que vai servir perfectamente para ubicarnos. Anos 90, Allariz. Un dos grandes éxitos de que hoxe Allariz sexa das poucas vilas que gañan poboación, máis alá dos bondades dos alaricanos e alaricanas e do traballo que se fixo, foi o tema do transporte. Posibilitar en horarios de traballadores que puderon residir en Allariz e vir traballar a Ourense foi clave neses principios dos anos 90 para que se sentara poboación en Allariz e o posterior medre económico e social que tivo Allariz. Por tanto, isto pode favorecer, xa sei, que de momento non lle podemos chamar o transporte metropolitano, pero sí que é o inicio de o que todos aspiramos a que sexa o transporte metropolitano. E vai axudar a moitos, a esos concellos, a esos núcleos rurais. Por outro lado, o Concello de Ourense, indubidablemente todo o que acaba de explicarse aquí, vai a favorecer o Concello de Ourense sin ninguna dúbida. Entre outras cousas porque son 104.000 habitantes. Claro, son 2/3 de toda a poboación que pode afectar. Con respecto ao tema económico, a ver, vamos a separar dúas cousas. Por un lado está o suposto 1.900.000 euros que pode ser o que lle teña de sobrecustes ao Concello de Ourense, que é un trato entre administracións, vale? Eu digo vos unha cousa, agardo que non sexa por ese motivo
por o cal isto non vai adiante. Eso sí que sería terrorífico. Porque sí que entón podedes estar por seguro que dende o Bloque Nacionalista Galego ímonos encargar de empezar a poñer exemplos de dispendios públicos de moito maior calado, tanto nunha administración como na outra, está regateando por 1.900.000 euros. Vale? Podedelo ter claro. Espero que ese non acabe sendo ningún motivo para que isto non vai adiante. Pero económicamente hai outra parte. E é, de verdad, a que máis medo lle teño eu. Xunta de Galiza. A negociación cas empresas concesionadas. Porque iso xa se fixo mal. A ver, as empresas concesionadas teñen un contrato moi goloso, a cal lle estamos dando moitísimos cartos do erario público, moitísimos cartos do erario público, que ao mesmo tempo teñen nas súas cláusulas de concesión un volumen de quilómetros, unha bolsa de quilómetros que teñen que facer. Aí sí que, ollo, non vayan a intentar aproveitarse desta situación para sacar maiores recursos económicos. Porque, entre outras cousas, tamén van ser favorecidas se isto funciona ben. Na medida en que deixemos de utilizar o transporte individual e utilicemos este outro transporte alternativo, vaille ir ben tamén ás empresas concesionadas. E tamén lle vai ir ben a empresa concesionada cando se faga por parte do Concello de Ourense. Porque aí, quen vai, inda que se haxa algún tipo de bonificación, a sufragar en boa parte todo isto, non nos esquezamos, vai ser a xente que vai ter que pagar tamén por dispoñer do transporte. Así que o tema económico, insisto, son dúas cousas moi diferentes. Eu agardo que por eso isto non quede de novo en augas de borralla. E o tema do prazo a min pareceme indiscutiblemente fulcral en isto. Non podemos acabar este mandato sin ter en marcha polo menos isto. E despois xa discutiremos no seguinte mandato a quen lle corresponda e na situación en que os cidadáns nos poñan a cada quen como se mellora. Pero se non conseguimos facer isto, insisto, vai ser un fracaso colectivo de unha importancia grande para toda a provincia de Ourense. Porque estamos falando de máis da mitade da súa poboación. Moi ben. Seguimos... Xa me perdo. Segundo turno, un grupo non escrito. Vou intentar agilizar. Como dixen antes, hai que recoñecer o impulso que se dá desde a Deputación nos últimos anos. Estou na certeza de que toda a veciñanza da comarca non reclama só unha extensión de liñas. Pide un servicio que chegue a todos os lugares e parroquias do entorno. Hai que incidir en que o transporte metropolitano, é dicir, entre concellos, é unha competencia da Xunta de Galicia. Temos que incidir tamén por medio da Diputación na necesidade da implementación do transporte diante da Xunta de Galicia. A Diputación ten que ser tamén un vehículo, neste caso nunca mellor dito, para transmitir á Xunta de Galicia esa necesidade imperiosa de que se habilite un transporte metropolitano semellante ao que pode haber, por exemplo, na Coruña. Os beneficiarios non son só os concellos de Coles, Amoeiro, Toén, Pereiro de Aguiar ou Barbadás, por exemplo, é para toda a veciñanza. E, polo tanto, o beneficio tamén é para a veciñanza de Ourense. Non hai só unha importante interacción entre os concellos no ámbito económico. Tamén beneficia a socialización e tamén beneficia o ocio, pero tamén beneficia no eido medioambiental. Ourense ten unha sobrecarga de vehículos no seu concello. Polo tanto, é o máis prexudicado neste ámbito. A saturación medioambiental que pode ter a capital non é a mesma que pode ter o mellor Coles ou a que pode ter en Barbadás. Os custos, polo tanto, teñen que ser asumidos por todas as administracións implicadas e, sobre todo, por parte da Xunta de Galicia. Sigo co exemplo de Barbadás. Barbadás ten implementadas desde hai aproximadamente 9-10 anos bonificacións de todo tipo, sobre todo bonificacións sociais, o que supón un gran esforzo para fomentar o transporte metropolitano, a mobilidade sustentable e o cuidado do medio ambiente. Reitero, este ano, 2026, prácticamente gastaremos ou destinaremos, non hai que gastar, ou investiremos perto de 200.000 euros en transporte urbano, por decirlo de algún xeito. Moitas grazas. Moitas gracias. Gracias. Nada, solo por aclarar un poquito. Marta, yo en
en ningún momento dije que estuviéramos en contra del transporte metropolitano, dije que estamos a favor. Vale, dije, en el fondo de la cuestión estamos a favor. Hay pequeños matices en la moción que no me gustan, que ya lo leí antes, que... ¿Dónde estaba? Aquí. Falta de impulso político. Pues no compro eso, no lo puedo comprar. Tampoco voy a decir que si borran esa frase vamos a votar a favor. Pone falta de impulso político en el 1, 2, 3, cuarto párrafo, pero también de la Diputación de Ourense, ¿vale? Por otro lado, yo no dije que no fueran beneficiosas las líneas para los ciudadanos de Ourense. Las líneas son beneficiosas. Dije que eran beneficiosas, que sobre todo la línea que va a los polígonos es muy beneficiosa, pero que la gran mayoría del beneficio no es de la ciudad de Ourense. ¿Sí se beneficia? Sí, es lo que he dicho, sí. Pero la gran mayoría de la ciudadanía que se beneficia es de los concellos limítrofes. Eso para que quede claro. Después, es que no sé cómo lo explicaste, como que miedo te daba, que no sé cómo lo dijiste, pero bueno, que nosotros queremos que esto salga adelante y vamos a echar una mano. Nos da igual quién venda el éxito político, que nosotros lo sabemos vender mejor que nadie. Vosotros lo vendéis como queráis, eso no me importa. Nosotros queremos que funcione el sistema. Puga, por 1.900.000 no vamos a quedar mal, entre comillas. Yo creo que se arreglará y se negociará, pero lo que no va a hacer es pagar al Ayuntamiento de Ourense ese sobrecoste. Entiendo que podemos llegar a una negociación y llegaremos a algún acuerdo. Y, bueno, y nada más. Gracias. Que me toca, perdona, Susana, que No. estaba mirando para aquí. Grazas. Venga, vamos. Non me vou a repetir no que xa se dixo, porque senón vai a ser moi redundante, porque xa se dixo moitas cousas. Eu creo que este debe ser o punto de partida, que temos que estar á altura todos e todas, porque os ciudadanos así non lo reclaman, como decíamos, ano tras ano nos reclama. Temos que conseguir entre todos que este proceso non volva a quedar atrapado por tempo e máis tempo. Temos tamén, eu creo que é fundamental, exixirlle a Xunta que cumpla os seus compromisos, porque hai unha parte, como se dixo, hai unha parte que é a Xunta que ten esa capacidade para poder levar a cabo. Nada máis. Moitas gracias. Marta Novo. A ver, a realidade, bueno, nos puntos de acordo non hai na emenda, na exposición de motivos poden falar o BNG de falta de impulso que diga na exposición de motivos, pero nos acordos non hai nada deso, O sea, no apartado A e no apartado B, que leu aquí Puga, non hai nada de palabras de falta de impulso. Eu tamén me gustaría destacar, a ver, o impulso. O que pasou no pasado xa sabemos todos, que foi, levamos 40 anos así, sin transporte, pois claro que sí, e aí de todas as cores políticas pasaron por distintos concellos e non acorcharon a ningún acordo. Entón, impulso agora é deste grupo provincial, do seu presidente, que decidiu impulsar de novo pois esta cuestión, e o Concello de Ourense, neste caso, o alcalde Jácome decidiu entrar e participar na comisión desde o principio. Iso hai que deixalo claro. Non podemos decir outra cousa. Entonces, o que sí é verdade que agora que estamos definindo un proxecto piloto, porque isto é o proxecto piloto do transporte metropolitano que nos gustaría ter a un futuro e que, hai que avanzar nel. Pero este é o primeiro paso, un paso moi importante. E entón agora, nin por os cuartos non debería ser, nin por outra serie de cuestións que creo que vamos a chegar a un acordo, porque nas liñas máis ou menos hai acordo, nos recorridos pois tamén, nas paradas xa falamos das frecuencias, falamos todo eso, a parte económica hai que asustala, eu creo tamén que non deberíamos chegar a un acordo e non debería haber problema. Ahora, retrasalo no tempo é o que eu dixen e puxen en dúbida, porque me dá a sensación de que pode parecer eso por non aceptar esta moción conxunta e parece que poderíamos dilatalo. Agardo que non. Por parte da Xunta de Galicia, a seguinte que ten que entrar en isto. Eles constanos, e al si o dixeron, que entrarán a traballar en cuanto lle pasamos esas liñas e a falar cas concesionarias que é o que teñen que facer. Pero bueno, hai concesionarias que incluso poden ser os adjudicatarios da concesionaria de Ourense. Non? Todo pinta así, co cual, pois o mellor se pode falar ou chegar a acordos. Eu creo que isto é un debe que temos tanto a cidade como todos os concellos de arredor cos veciños de Ourense e dos concellos, e insisto, Toño,
os máis beneficiados son Ourense, non só os veciños. E que os veciños do Concello de Arredor veñen a Ourense a facer gasto na cidade. Vale, entón, veñen a traballar, a facer gasto na cidade, e outros da cidade de Ourense van a traballar ou a facer gasto tamén, porque van ás piscinas a Monterrey, ou van porque teñen necesidade de ir ao Hospital de Piñor, ou van a balneario a Laias, ou van a Coles ou a Moiro a facer o que teñan que facer. Entón, eu creo que decir que o Ourense non se beneficia ou se beneficia menos, non, porque que todos vamos a vir aquí. Todos vimos aquí e enchemos a cidade de coches, de contaminación, etcétera, etcétera. E o que pedimos é vir nun autobús, porque no século que estamos, sobre todo a nosa xente nova, non nos entende. Non entende. Non entende que para un rapaz que acaba de estudar na universidade e que fai unha enxeñería aeroespacial e vai a traballar a Coasa, por exemplo, que é unha empresa aeronáutica, por se alguén non o sabe, que temos no noso parque tecnolóxico, non pode ir en autobús. E se rapaces que moitos non teñen carné, non pode porque non o hai. Se non vais a no Alto do Cumial e vai andando 3 kilómetros. Hombre, eu creo que lle debemos algo á nosa xuventude, aos nosos maiores que tamén teñen dificultade e a todos os que vimos a cidade. Entón, eu creo que o Concello de Ourense é moi beneficiado e por eso creo que está colaborando, insisto, pois que non nos retrasemos. Agora vamos a chegar a un acordo, vamos a ver o que vota cada un nesta moción. E despois de aí seguiremos, dende logo, con paso firme dende a Deputación, convocando as mesas e non deixando este tema de lado. Nada máis e moitas gracias. Turno de peche. Bueno, non vou decir nada especialmente novo. A ver, fixaivos que na moción e na propia emenda de sustitución nós non poñemos aquí, non nos puxemos a sacar os problemas de por que isto si é culpa do Concello, se é culpa da Xunta. Non, fomos, é unha evidencia. Non se teñen producido desde o 24 avances no desenvolvemento do proxecto. E nos o que decimos é que evidencia falta de impulso político, porque é unha evidencia. Que ese é o problema, Toño. Si queredes, porque efectivamente, como di Marta, isto está no enunciado, non está na parte de acordos. Pero non temos ningún problema en quitalo. Incluso, si esa é a cuestión, nos quitámoslo. A nos o que nos interesa é que isto de unha vez por todas se poña en marcha. De acordo? Vos mesmos. Moi ben. Bueno, pues varias... Pois solamente tamén por acreditar, bueno, centrar un poquinho ou concluir un poquinho o debate. En primeiro lugar, efectivamente, eu lamento moito que isto non veña por unha moción conxunta, porque era o seu, porque aquí estamos todos de acordo. Non sei por que o Concello de Ourense non a quere coller, cando, por outra parte, mostra efectivamente, ten mostrado nesta comisión. Eu creo que sí, efectivamente, podía ser un poquinho máis dilixente, máis rápido no cumplimento cando se dá traslado das cousas, pero, máis alá deso, é certo que ten mostrado vontade, ten, primeiro, de participar, e segundo, de impulsar, ou sea, parece que chegar a acordos. Pero, a min, pois eso, non entendo por que non o podemos facer todos de acordo cando foi esta institución, recordamos que eu creo que isto é un proceso complexo que alguén ten que coordinar. E quen tomou a voz de coordinar e de facer o traballo administrativo potente é a Diputación. Eso é así. E quen fixo o traballo técnico máis alá das achegas que está dando o Concello de Ourense son os nosos técnicos. E quen convocamos as mesas somos nós. E se nos convocamos antes é porque non tuvemos ese material. Por lo tanto, aquí non debe ser, desde logo, non de colgarse medallas nadie, entre outras cousas porque non hai ninguna medalla que colgarse hasta a toda hora. Mas ben a historia dun fracaso repetido durante 40 anos e que podemos seguir agrandando. E, por lo tanto, pero é certo que, neste caso, pois, dende a presidencia, dende o grupo de goberno da Diputación, decidiuse dar un paso adiante como institución, que tiñamos a capacidade de coordinar efectivamente os concellos afectados e falar ca Xunta, e lideramos, tamén o pudo liderar a Xunta ou pudo liderar o Concello de Ourense. Tamén o pudo liderar, sin embargo, fixémolo nós. E fixémolo nós con esa intención de liderar o proceso e tamén, evidentemente, participar, como non, a parte dos componentes técnicos que non son menores aquí do traballo que se leva feito, pois tamén, obviamente, non vai a quedar, como di vostede, por 1,9 millóns. E claro, por que fixemos eso? Quizás sea porque parte dos que estamos aquí somos alcaldes o que non se nos ten que explicar nada, porque o padecemos diariamente, primeiro como veciños, e segundo como alcaldes.
padecemos necesariamente esa falta de transporte. Eu dígolle que se o meu concello, falo como alcalde ahora mismo, tuvera transporte metropolitano non tería 7.000, probablemente neste momento estaría 8 ou 9.000 veciños. Así de claro, porque moitísima xente que ten unha segunda vivenda que anda bailando para arriba e para baixo cun transporte metropolitano auténtico estaría residindo permanentemente no concello. Cando falo do meu, creo que pode falar de todos de aquí, de Barbadás, de Coles, ou por suposto de San Cibrao, non? Entonces, nadie nos ten que explicar esta cuestión. E tampouco entendo que efectivamente sexa o problema 1,9, pero tamén entendemos que debemos defender o diñeiro público, por eso estamos simplemente non poñendo un problema, pero tamén evidentemente poñendo un marco. A ver, se o transporte público vale 8 millóns, o contrato son 8 millóns de euros, e isto é unha extensión de 8 líneas, como van a ser 2 millóns isto? Isto é unha pura deducción matemática. Non parece desproporcionado a priori, tampouco podemos coller, porque teñamos unha necesidade, facer que non vou entrar non vou entrar nin na ventaxa política, nin vou entrar na ventaxa económica que ten o Concello de Ourense. Eu, se fora alcalde de Ourense, era o máximo defensor do transporte público. Así o digo. Por qué? Pois porque con o que se pode dicir é unha auténtica inversión. Primeiro, doulle solución a todos os meus veciños que van fora, como di Marta, por exemplo, 3.000 coches que entran desde Ourense, poucos concellos teñen esa población. Entran desde Ourense a traballar no polígono, por unha. Por a miña, o meu polígono, por a 536, pasan hasta o cruzo do polígono 12.000 coches diarios, dos cuales a maior parte deles, evidentemente, é de Ourense. No meu parque empresarial, non é como o de Marta, pero traballan 2.000 persoas. A maior parte é de Ourense. O complexo de Monterrey viñeron nos últimos 2 anos 180.000 personas. Moitísimos de Ourense. Podemos seguir dando cifras para ver os beneficios. Os meus veciños, se teñen o transporte metropolitano, van comprar a Ourense porque é onde están as tiendas e onde está a administración. Por lo tanto, eu teño claro que é unha prioridade fundamental de todos, que non somos beneficiados, pero que se beneficia que é máis grande, que se beneficia que ten 106.000 veciños e non que ten 7.000. Eso está máis que claro. Por lo tanto, temos claro o obxectivo, estamos dando pasos, creo que temos un modelo de traballo, estou de acordo con vostede, señor Puga, de que vamos a empezar por algo concreto, porque non vamos a facer nada. Vamos a empezar por algo concreto, pero vámoslo a facer ben feito e o máis rápido posible. Pero tamén lle digo, como estou de acordo tamén con vostede, eu creo que máis alá de 1.900.000 ou 1.200.000 ou 1.300.000 ou 900.000, o problema o podémoslo atopar ou non. Quizás o tema máis delicado é o tema das concesións, das indemnizacións das concesións. Aí podemos ter un problema administrativo máis complicado. Eu creo que o resto é poñernos de acordo. Se estamos falando dunha cifra e aquilatamos, a equilibramos e todos temos vontade, iso non vai a ser un impedimento para nada. Eso non vai a ser un impedimento. Agora ben, tamén e remato. Non pensemos que con 8 líneas arreglamos o problema do transporte metropolitano. E outra cousa que tamén quero dicir aquí, porque eu creo que é xusto dicila. Estamos dicindo sempre que non temos transporte metropolitano e que outra xente os ten. Bueno, usted viu algunha vez os autobuses de Vigo saindo fora de Vigo? Non? Bueno, pois entón non falemos, non nos engañemos. Non nos engañemos, non hai transporte metropolitano noutros lugares, porque iso é unha das grandes engaños que se di a xente, e terminan o crendo, e veñen ao despacho como alcalde, e dinche que non temos transporte metropolitano, a min dime que non teño no Pereiro, digo, e logo que concello ten o transporte metropolitano en Ourense? Que concello? E digo, que concello ten o transporte metropolitano en Vigo? A onde van os Vitrasa de Vigo? Van a Nigrán? Van a Porriño? Van a algún sitio? Non nos engañemos, hombre. Non engañemos a nosa xente, que bastante fastiados estamos por non telo, e non queremos todavía máis problemas. Se o facemos, é unha cousa novedosa, complexa. Por iso é moi complexo, porque entran as concesións. E onde hai moita xente entra moito diñeiro. E aí é todavía moito peor. Entonces, non nos engañemos. Témolo todo claro. Temos o instrumento de coordinación perfecto. Temos o instrumento de complemento de financiación que é a Diputación. Temos a vontade do Concello de Ourense, que máis alá de calquera outra cuestión parece que é clara tamén. Máis alá de que nos queiran cobrar máis cuartos dos que creo que lle corresponden. Temos esa vontade.
Bueno, pois saquemos o tema adiante, pero non o pañamos como fácil. Nos, por suposto, vamos a apoiar a moción en todos os términos. Só faltaría, e nos houbera gustado que isto non fora un pronunciamento lóxicamente partidista, que ten o apoio de todo o mundo, porque a nos houbera sido perfecto, e xo dixemos en portavoces e en todos os sitios, que isto tiña que ser unha moción conxunta, porque foi un acordo conxunto da mesa. Sí, non lle bota culpa a vostede. Non, botei a culpa neste caso, bueno, non sei por o que terá, non lle culpa. Bueno, que non o firmou foi democracia. Os demais estábamos todos de acordo en que fora conxunta. Non lle boto culpa a nadie máis, eu tampouco lle boto a deles, terán as súas razóns. Que se expliquen, se queren, e se non, pois nada, votamos e punto. Votamos, sí. Veña. Bueno, a favor. Supoño que se estarán, non? Vale. Bueno, xa está. Vamos ca moción 11. Moción do Grupo Popular para solicitar financiamento estatal directo para a aplicación da Lei de Benestar Animal e habilitar unha liña provincial de apoio aos concellos. Sí. Como? Arrancamos con esta moción. Veña, a ver. Quen ten a moción? José María Lago, perdón, estaba mirando agora para Patricia, claro, é que é portavoz. Esta vez libraches, perdón a todos. José María Lago. Bos días de novo. Volvemos cun tema recurrente xa trouxemos varias veces este plenario. O tema da financiación, o tema dos gatos. Tamén é recurrente, e xa se falou hoxe bastante, de as competencias impropias que nos impoñen sen cuartos. Decir que temos que, según a Lei de Benestar Animal do 7 de 2023, ter a obriga en materia de gestión das colonias felinas, control poblacional, asistencia veterinaria, campañas de sensibilización e promoción da tenza responsable, sen haber dotado orzamentariamente, incurre nun gasto nos concellos cada vez máis elevado. O actual museo o actual modelo está baseado en convocatorias de subvencións de concurrencia competitiva que, como decía o portavoz do BNG en aquel momento, era a ver quen máis rápido lle dá o botón. Parecemos nenos pequenos xogando cando éramos pequenos a ver quen lle daba máis rápido o botón. Entonces, dentro do Partido Popular e ademais ca activación das regras fiscais e de estabilización orzamentaria, a asunción de novos gastos estruturais por parte das entidades locais en materias que non veñen acompañadas de correspondente financiamento resulta dificilmente compatible coa necesaria planificación económica e coa sustentabilidade financiera. Entonces, os custos xa sabemos todos que están, aunque o señor alcalde Melón dice que por 260 euros que se dedica solo a facer as castracións, non só son as castracións, senón incurre o transporte, o tema de ter os gatos durante un día non se poden ter máis, porque os gatos estrésanse durante máis dun día nunhas instalacións, a volver a leválos ao sitio, reintroducilo, chipealos, desparasitalos, despois facerlle un seguimento, realmente é moi pouco, é moi caro o custo que teñen que asumir os concellos. Creemos que resulta preciso establecer un sistema de financiamento que sea directo, estable e automático e basados en criterios obxectivos como número de habitantes e variables correctoras vinculadas ao territorio. Temos o problema de que os territorios máis grandes son os menos poboados e encima de ser os menos poboados son os que maiores colonias de gatos teñen. Colonias de gatos salvaxes que están en moitos núcleos en que só quedan 2 ou 3 veciños que pouco lles dá de comer, pero encima vanse dispersando. Tamén consideramos que a xustificación que temos hasta ahora é moi farragosa. Nos necesitamos un sistema de justificación que sea moito máis ágil e moito máis directo, senón o coste non só de ter manter os gatos e ter os programas de esterilización, senón un funcionario ou un traballador que este dedicado case exclusivamente ou que teña unha carga de traballo moi grande para justificar estos custes tampouco é viable.
Entonces, nos levouse a comisión esta moción. Hubo dúas achegas que nos incorporamos e que fixemos unha emenda que traemos e facemos unha emenda, dúas achegas, cunha era na primeira parte quedábamos solo con concellos de hasta 10.000 habitantes, despois co alcalde de Barbadás e porceiro e voceiro do grupo non adscrito solicitara tamén que se incluíran os de 10.000 habitantes, e a chega que fixo naquel caso fora o BNG, que non é instar só o Estado, senón tamén a Xunta de crear senda liña de financiamento, sobre todo que sea directa, estable, anual e destinada a entidades locais para a aplicación destas leyes, tanto a galega como a autonómica, incorporamos esas dúas emendas o texto, co cual quedaría rematado os acordos que solicitamos, quedarían rematado sería de instar o Goberno do Estado e a Xunta a habilitar unha liña de financiamento directa, estable e anual destinada ás entidades locais para a aplicación efectiva da Lei de Benestar Animal, solicitar que a distribución deses fondos se realice mediante criterios obxectivos baseado no número de habitantes, garantindo unha asignación automática equivalente e proporcional, reclamar que no deseño do modelo de financiamento se teña en conta criterios correctores complementarios, tales como a extensión territorial, a dispersión poboacional e o carácter rural, solicitar unha implantación dun sistema simplificado de xustificación dos fondos que permita acreditar o destino das actuacións mediante presentación de facturas, certificación da Secretaría ou intervención municipal, e instar a Diputación de Ourense a habilitar con carácter transitorio unha liña específica de axudas para concellos de menos de 10.000 habitantes, establecendo unha asignación económica en función da poboación condicionada a ser aprobada na próxima modificación de crédito de 0 a 1.000 habitantes 1.000 euros, de 1.000 a 3.000 2.000 euros, de 3.000 a 5.000 euros, a 5.000 habitantes 3.000 euros, de 5.000 a 10.000 habitantes 4.000 e de máis de 10.000 a 20.000 por 5.000 euros. E dar traslado do presente acordo, como sexto punto, ao Goberno do Estado, a Xunta de Galicia, a FEGAN e a Deputación Provincial de Ourense. Moitas gracias. Moitas gracias. Por parte do grupo non adscrito, Xosé Carlos. Bo día, señora vicepresidenta. Pois ben, a moción que hoxe debatemos formula unha cuestión que, ao meu xuízo, é de puro sentido común. Non se pode aprobar unha normativa que impón novas obrigas aos concellos e despois deixar os concellos sós á hora de pagalos. A legislación actual en materia de benestar animal é moi clara. A nivel estatal, a Lei 7/2023 reforza as obrigas públicas nesta materia e atribúe ás entidades locais un papel moi relevante, especialmente en todo o relativo á xestión das colonias felinas, ao control poboacional, á atención veterinaria e á colaboración con entidades de protección animal. E a nivel autonómico, en Galicia, a Lei 4/2017 xa establecía que os concellos teñen que recoller os animais abandonados ou extraviados e aloxalos en centros autorizados. É dicir, aquí non estamos falando dunha cuestión voluntaria ou secundaria. Estamos falando de competencias, de obrigas legais e de servizos que despois alguén ten que prestar no territorio. E se ese alguén na práctica somos os concellos. En Ourense, sobre todo, somos os concellos pequenos. Porque unha cousa é aprobar unha lei en Madrid ou en Santiago e outra moi distinta xestionala en municipios con pouca poboación, con escaso persoal, con orzamentos moi limitados e con enormes dificultades para soster os servizos básicos do día a día. En moitos concellos desta provincia xa custa moitísimo atender competencias ordinarias como para asumir, ademais, novas cargas en materia de benestar animal sen apoio económico de abondo. E convén sinalar outra cousa moi importante. A propia lei estatal xa recoñece implícitamente este problema, porque prevé que a Administración Xeral do Estado estableza liñas de subvención para que as entidades locais poidan cumplir as súas obrigas respecto das colonias felinas. Polo tanto, pedir financiamento estatal directo non é ningunha extravagancia, ningunha ocurrencia. É reclamar que se cumpra o espírito propio da lei e a propia previsión da norma. Pero, ademais de reclamar ao Estado, tamén o mencionei na comisión, hai que mirar as demais administracións porque non é razoable descargar todo o peso sobre os concellos. A Xunta ten competencias, capacidade normativa e responsabilidade política nesta materia. E a Deputación, como administración de cooperación con municipios, especialmente cos máis pequenos, tamén ten que exercer un papel útil e práctico. Por iso esta moción acerta cando fala de habilitar unha liña de apoio provincial, porque hai moitos concellos de Ourense que non poden afrontar
en solitario os custos de recollida, aloxamento, identificación, esterilización, tratamentos veterinarios ou xestión de colonias felinas. E se non hai axuda, o que acabará ocorrendo de sempre. Que a obriga legal existirá sobre o papel, pero será moi difícil cumplila en todas as condicións reais de igualdade en territorios. E teño aquí facturas que pagamos desde o Concello de Barbadas, que neste caso, por exemplo, teño unha aquí de 2.549 euros, que non é pecata minuta. E teño outra, por exemplo, que ascende a 1.597 euros. E outra máis que ascende a 824 euros. Pois ben, este é un diñeiro que é moi sustancial. Por iso, defendemos que se reclame financiamento estatal directo para a aplicación da Lei de Benestar Animal e que, ao mesmo tempo, se articule unha liña de apoio provincial para axudar de maneira real aos concellos de Ourense, especialmente aos máis pequenos, que son os que máis dificultades temos. Legislar está ben, pero legislar sin financiar acaba sendo trasladar o problema ao último chanzo da administración. Este último chanzo, unha vez máis, somos os concellos. Na comisión informativa se propuxen, como dixen antes, que estas axudas das que se fala na moción se apliquen tamén aos concellos de máis de 10.000 habitantes e que se insta a Xunta de Galicia a mellorar o financiamento desta lei. Vou por máis exemplos. En Barbadas o custo da aplicación da legislación vixente ascendeu o ano pasado exactamente a 45.077,12 céntimos. 47.077 euros con 12 céntimos, habendo recibido unha achega de 5.055 euros. E isto é absolutamente insostible. Muchas gracias. Democracia. Muchas gracias, señor presidente. Muy rápidamente, no porque no sea un problema importante, pero como ya hemos debatido alguna que otra vez sobre la ley de bienestar animal y ya hemos más o menos dicho casi todo, es una ley que no está muy bien hecha, por no decir que está mal hecha, que no entienden para nada la problemática de los pueblos, que cuanto más pequeños son, más problemas tiene. Hemos debatido también que las competencias que nos imponen, nos las imponen a la fuerza y además aún encima no nos dan ningún dinero. Todo eso ya está más bien dicho y también que vamos a votar que sí, porque esto es pedirle dinero a una administración que sabemos que no nos lo va a dar. Gracias. María. Bueno, bo día. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas e ao novo diputado especialmente hoxe, outro día xa veremos, pero hoxe damos ya benvida e esperamos que o teu paso por aquí sexa agradable, por lo menos. Con respecto á moción, bueno, decirlle ao Partido Popular que se refire únicamente, como ben dixemos aquí, xa se repetiu por activa e por pasiva, que se refiren únicamente á lei 7 do 23, do ano 23. Sen lembrar que no ano 2017, a lei 4 do 2017, foi a primeira que lle puxo os deberes aos concellos. No artículo, no capítulo 2, por exemplo, por decir algunha cousa, atribúese ás persoas titulares das alcaldías, non xa só directamente ao concello, senón as persoas titulares das alcaldías. Mais adiante non me vou a repetir en cousas que se dixeron aquí, porque xa hoxe levamos un bo anaco de pleno e ainda nos quedan algunhas cousas. Pero lémbrense de vez en cando de que non hai que pôr as gafas solo de mirar para Madrid, porque ustedes ten unhas gafas, miran para Madrid e olvídanse do resto. No, hai que pôr as gafas de mirar tamén para Santiago e a veces temos que pôr as bifocales, como neste caso, que temos que mirar para Madrid e para Santiago. E nos mesmos como entidade, como organismo dador de cartos, porque a veces parecemos eso, soltamos os billetes e xa quedamos contentos. Bueno, en principio, falando desta lei, e de verdad que non me vou a estender moito porque o meu compañeiro San Carlos, do Grupo Mixto, dixo moitas cousas das que eu tiña na cabeza. A lei, en calquer caso, en calquera das dúas, porque se parecen, aínda que a lei galega é máis de animais domésticos, animais de compañía, e a lei do Estado, bueno, colle todos os tipos de animais, salvo aqueles de caza e algúns máis. Parecense moito a lei, pero aínda que nos centraremos nos gatos como o
o propio Partido Popular centrou a moción, decir que é unha lei que blanco sobre negro, ou perdón, negro sobre blanco, non parece mala, pero despois, analizando profundamente, e eu que son poseedora de animales, según as dúas leis estaría tranquilísima, porque estarían totalmente protegidos, pero a realidade non é esta. E moito menos o que falamos, a realidade no rural. Parece que o Estado damos por feito que descoñece o noso rural porque lle queda moi lonxe, pero a Xunta de Galiza non lle queda tan lonxe. E un animal no rural, desde logo, non está recollido nin protegido por ningunha das leis. Decir que un gato, xa un can, pero un gato, poda estar dentro da propiedade xa é totalmente o descoñecemento puro e duro do rural. A parte de que existen as colonias felinas, e as colonias felinas existen por o abandono, e existen porque moitos propietarios de gatos non son capaces de controlarlos dentro dun espacio, porque estamos no rural, os gatos saen da casa sin estar castrados e multiplícanse exponencialmente. Non é que teñan un par de gatos e nos esquecemos. E é certo, e hai que afrontalo, existen moitas matanzas de animais por falta de cartos. Ou ben os abandonan e son os concellos os que teñen que recoller e ocuparse deles, ou ben acaban pois nun saco no fondo do río. Por eso digo que a lei nin protexe nin soluciona o problema. E máis, dalle un problema aos concellos que non ten por que telo. Ou polo menos, se o ten, que o temos casi todos os concellos, e eu pasei por ese problema personalmente, como supoño que a maioría dos que estamos aquí, non hai cartos que cheguen. O Xosé Carlos acaba de dar facturas, nomear facturas que son reais. Eu, xa digo, son propietaria de animais e teño esos gastos e quero ter os meus animais en perfecto estado. Non lle os deixo ao Concello. Non lle digo ao Concello que mos adopte porque é unha responsabilidade miña. Pero no rural, eso sabedelo, a maioría dos que estamos aquí, esa realidade non é así. As persoas non é que abandonen os animais, pero si que os deixan na rúa, aínda que á noite podan dormir na casa. Pero o día é moi longo, e máis no tempo que ven agora. Ningunha das leis está dotada especialmente de recursos económicos, é certo, pero ocurrelle a moitas outras leis que están, valeiras de recursos, logo actuamos con concurrencia competitiva, concurrencia non competitiva, a ver quen é el máis rápido, o que decía o meu compañeiro Bernardo, de darlle o botón rapidamente, pero non temos que estar nos concellos mirando o microscopio para ver cando lle podemos dar ou cando non lle podemos dar. Temos que ter unha financiación dentro dos concellos xusta para poder controlar aos animales que temos. E mentras non poñamos freno non é unha praga, porque non é, os animales son absolutamente necesarios para o desenvolvemento real dos ecosistemas, incluso para controlar algunhas pragas, pero se non temos recursos, nin unha cousa nin a outra, porque os animais acabarán no río ou nun contenedor de basura, as plagas seguirán e nós non teremos o problema resolto en ningún caso. Entón, estamos totalmente de acordo ca proposta que fai o Partido Popular ao respecto desta moción e agradecemos que acepten a engádega que propuxemos, porque nos parece xusto que tanto a Xunta como o Goberno Central, ademais da Diputación, aporten cartos para solucionar este problema. Remato na última quenda. Moitas grazas. Moitas gracias. A ver, isto como vamos? Vamos, Soe. Sí, neste caso, Emilio. Moi boas tardes a todos e a todas. Darlle a benvenida, porque ainda non me deu tempo, ao novo diputado provincial. Entendo eu que o que se vai discutir é a moción do PP realmente, porque a engádega do bloque xa está incluída na nova modificación. Entendo que ven a cosa. Vale, moi ben. Vamos a ver, realmente está prácticamente todo dito e isto é un tema xa manido, é un tema repetido, pero bueno, a mí me gustaría facer unha serie de reflexións, porque xa para salirnos un pouco de sempre o mismo.
A primeira pregunta que me faría eu para min é realmente esta lei era necesaria? E, bueno, evidentemente está claro. Por que realmente era unha lei necesaria? Aquí se creou un problema que non existía anteriormente. Fai 15 ou 20 anos nos povos os gatos se regulaban eles mesmos. Pero desde fai uns tempos pa aquí unha serie de almas caritativas se dedicaron a darlle de comer aos gatos na rúa, pobriños, os nosos gatos. O que trouxo consigo foi un aumento exponencial do número deles. É pura naturaleza. Se tú un animal ten acceso a comida e é diaria, procrea máis, ten máis descendientes, e a maioría chega a edad adulta e o problema se vai aumentando. Eso sí, esta actuación de o que lle chamo eu almas caritativas non veo acompañado da toma de propiedade de animales por parte destas. Esquecéndose do que dice a lei, que dice que aquelas persoas que lle dan de comer aos animales son propietarios dos mesmos. Entonces, se nos sacáramos de aí, xa nos saqueábamos un problema moi importante. Dícense amigos de animais. Non, son amigos destes pobres gatiños da rúa, que son os maiores depredadores da fauna silvestre, referida a pásaros, lagartos, lagartixas, etc. Por lo tanto, animalistas entre comillas. Ahora temos un problema latente e unha lei que evidentemente non vai arreglar o problema. Que é o seguinte ao que me refiero. Vamos a solucionar o problema? Bueno, pois a miña resposta é que non. Primeiro temos que cambiar o que me refería, cambiar a mentalidade das persoas. Non podemos seguir alimentando estes animales e aumentando o problema. Creemos que a solución vai ser a esterilización destes animais. Isto, nun principio, sí que disminuirá o número de animais que seguirán procreando, evidentemente serán menos, pero seleccionaremos aqueles que son máis salvaxes, aqueles que non son quen de entrar nas gaiolas de capturas, e se non seguimos con esta presión ao largo do tempo, acabaremos retomando o problema. Ben, entón, agora, que é o que vamos a ter cando nos dediquemos a castrar centos ou miles de animales? Porque eu, se me poño a pensar no meu pobo, temos centos deles que se podría capar. Que vamos a ter? Animales castrados, que en su maioría van a estar seguindo sendo alimentados por a xente. Como resultado tenemos animales gordos, animales máis sedentarios e, por lo tanto, animales máis enfermizos. Do cual ven a seguinte cuestión. Quen se vai facer cargo dos animales que enfermas, que son atropelados, que morren? Estas nosas almas caritativas ou os concellos? Quen van a ser os propietarios dos animais? Estas almas, as asociaciones de defensa dos animales, os concellos, porque non se pode esquecer que identificar un animal ten incluído no seu fin ter un propietario. Bien. Si nos morren estas personas que se van a seguir dedicando a darle de comer aos animales, que vamos a facer con estes gatos? Quen vai firmar consentimientos anestésicos para facer as cirurxías? Porque, evidentemente, alguén terá que firmalos. Quen se vai facer cargo daqueles animales que entran nas gaiolas, que son operados e despois tiñan dono? Porque tamén nos vamos a encontrar co seguinte. O seguinte consideración, evidentemente, que o fondo da cuestión son os cartiños. En isto, evidentemente, estamos completamente de acordo en que hai que pedirlle cartos á Diputación, que a que menos debería de aportar, hai que pedirlle cartos á Xunta, a España, e por que non decir Europa, se non os deran tamén, porque senón, realmente o que vamos ter que aportar é os concellos, como sempre, o diñeiriño, e nós témolo para outras cousas. Por lo tanto, estamos completamente a favor desta moción. Ben, cando ollo do número de habitantes, creo que isto sería en relación inversa. Canto menos número de habitantes, máis problemas temos de animales, non precisamente ao revés. E, por último, diría que a mí o diñeiro que a Diputación poda aportar a estas cosas se dedicara a campañas de información da xente, porque senón vamos a seguir con este problema reiteradamente. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de palabra, a ver se agilizamos un pouquiño todos. Pouco decir, solo decir que estamos de acordo na maioría das cousas, co cual, xa que o pleno vai ser moi largo, vamos xa que estamos de acordo, vamos a agilizar este punto.
instamos os dous, como se pedixo nas comisións, tanto a Xunta non nos olvidamos e rectificamos nese caso, e todo o que dice o señor veterinario desde un punto de vista técnico ten moita complexidade. Os servicios veterinarios da casa están estudiando outras vías, outras formas, pero isto ten muchísima complexidade na actualidade. Moitas gracias. Moitas gracias. Sí? Pois tamén para axilizar, simplemente facer unha reflexión que creo que xa fixe na comisión tamén. Sería interesante que se captaran ou se fixeran campañas de captación de voluntariado para atender tamén estas colonias felinas. A sensibilización xa existe, pero ese voluntariado para atendelos e que estea ben formado sería interesante. É dicir tamén que precisamente a sofisticación que hai en relación á xestión das subvencións falla que un funcionario estea continuamente, prácticamente traballando neste ámbito. E, bueno, o que se di aquí que é moi necesario o modelo de justificación simplificado. Moitas gracias. De acordo. Democracia. Sí, muy brevemente, y solo una reflexión que además creo que la puede asegurar el veterinario don Emilio. Es para que veamos la diferencia de culturas que hay en el mundo. A nosotros nos llama mucho la atención que en ciertas partes de China se coman a los gatos y a los perros. Este problema, por lo visto, no lo tienen. Pero lo que quiero decir, y es lo que me llama la atención, es que los cerdos son unos animales que son mucho más inteligentes que los gatos y a veces incluso más inteligentes que los perros. Es decir, que nosotros comemos a animales que son más inteligentes y tienen más sensibilidad que los que luego nos llaman mucho la atención en China, que dicen, ¿estos qué son? Las diferentes culturas y la mentalidad de cada pueblo. Gracias. Moitas gracias. María. Rafa, en algún momento se confundiu gato con coello. Por certo, que en algúns sitios sirven gato por coello. Simplemente lle cambian a cabeza, porque isto é así. Bueno, gato por lebre ou que sexa, pero eu digoche que sucedeu, e aparte eu dou fe que eso sucedeu. Nada, para rematar, os cartos son finitos, é certo. E por porvos un exemplo, así eu analicei a situación miña do meu núcleo cercano. Por exemplo, nun concello de ata 1000 habitantes, si consideramos que pode haber un gato por cada 3 personas, aproximadamente nos daría 350 gatos, que posiblemente este dentro da media. Si dividimos os cartos que se aportan, 1000 euros por os 350 gatos, nos salen aproximadamente 3 euros por gato, o cual, aínda que as tres, Goberno Central, Diputación e Goberno Autonómico colaboremos, nos sale 9 euros por gato, co cual temos que revisalo porque las cuentas non salen, Temos que facer algún tipo de apoio, como decía o compañeiro do Partido Socialista, mentalizar, informar, voluntariado, como dice Xosé Carlos, bueno, en fin, que estas medidas que estamos propondo aquí non chegan. Ese é o resumen de todo isto. Moitas grazas. Moitas gracias, María. Emilio. Eu solo para contestar ya, Rafa, evidentemente, hombre, si temos que comer gato, pero a mí non me quites de comer porco, cara. Gracias. Gracias porque atendedes a brevedade entendestes que somos as 2:30, non? Unha cousa? Non. Vale, estamos todos, non nos tropeemos agora. Vale, hasta eu tamén vou calar, así que tamén se agradece. Bueno, vamos a... Votamos. Sí. Bueno, como que a emenda do BNG vai incluída aí, non? Así que non temos que votar xa como emenda separada, vai incluída xa dentro do texto. Vale, entonces votamos. Venga, a favor. Vale, venga, todos de acordo. Vamos ca última das mocións. A moción do Grupo Socialista, punto 12, sobre a prevención de incendios forestais e a adopción de medidas de apoio provincial ante o risco de lume no verán do 26. Quen ten a palabra? Eva. Grazas, presidente. Bueno, collorei o guante, non? De que teño que ser breve
polas horas, pero bueno, entendo que é unha moción que ten unha importancia relevante e un dos problemas máis graves co que conta a provincia de Ourense. Entón, bueno, traemos hoxe a este pleno esta moción non só como unha proposta política, senón que entendo que vai a nacer dunha preocupación real que temos todos os alcaldes e alcaldesas, en xeral toda a poboación, non? A situación da prevención dos incendios forestais e, sobre todo, a capacidade real que temos os concellos do rural para poder facerlle fronte. Que, como todos saben, bueno, non me vou a reiterar, o verán do 2025 pois foi desolador, non, para esta provincia, e bueno, vendo pois todo o que nos pasou, que todos e todas o teremos todavía na memoria, non? E por iso, nos hoxe temos que facernos unha pregunta moi clara, que é se estamos mellor preparados que hai un ano para evitar que aquilo se repita. E a resposta, sendo honestos, é que algo se avanzou, pero, bueno, sobre o papel, porque nin de lonxe creemos que se avanzou o suficiente. Seguimos tendo un modelo no que a maior responsabilidade recae nos concellos, que son precisamente as administracións que menos recursos humáns, técnicos e económicos teñen. Entón, entendemos que isto é unha contradición que temos que, ao final, afrontar con seriedade. Nos últimos días formalizouse as adhesións dos concellos ao convenio entre a Xunta Seaga e os propios concellos para esa xestión desa biomasa. E, bueno, é verdad que sobre o papel pode parecer un sistema axeitado, pero na práctica a realidade é ben distinta. A parte xa vimos que por outros anos non funcionou. Este modelo segue trasladando, como dixen, unha carga enorme aos concellos. Ademais, pois, bueno, eu vou por un exemplo concreto, me vou falar do concello do que fun alcaldesa, de Vilar de Bos. Si, nos, eses convenios nas que nos adherimos, a Xunta nos fai unhas parroquias priorizadas, nos estableceu 3 parroquias e agora nos añade unha máis, cunha totalidade de 10 povos. Pero claro, é que Vilar de Bos ten 29, entón, si temos eses 10 povos para poder facer eses contratos coa empresa Seaga, pero que facemos co resto dos 19 povos? Realmente, non temos nin moitas veces, a xente non ten nin a quen chamar para que lle poidan desbrozar as parcelas. Entendemos que a Xunta notifica esas obrigas, non, pero como se executan, con que medios realmente reais. É verdad que a Deputación nos deron no Concello de Vilar de Bos e noutros concellos, que así me consta, os tractores en colaboración ca Consellería de Medio Rural, pero evidentemente con solo eso non damos chegado a limpiar todo o que teríamos que limpiar, non? Despois isto súmase a que as notificacións se fan a través dos convenios, iso é verdade, pero claro, despois hai cartas que non chega, cartas que veñen de volta, se temos caixas e caixas que non damos notificado aos propietarios, e si, se publica no DOGA, no BOE, facemos todos os expedientes, pero claro está que non damos resolto o problema que temos. Nos pedimos aquí que se fixeran públicas, na nosa moción, no punto primeiro, que se fixeran públicas as conclusións da Mesa Provincial. E aquí vou, coller as palabras da deputada Patricia, que chegan tarde, porque non las acaban de presentar fai 2 horas. Entón tamén entendo que non só uns chegamos tarde. Creo que hai que facer un pouco tamén do que fai cada un e ser consciente do que se di. Ese informe limítase a facer unha recopilación das chegas da cidadanía, das institucións, pero traducidas a un plan real, simplemente non hai un plan real, non está calendarizado, sen funcionamento concreto. Entón, entendemos que este é un informe, sería unha oportunidade boa para pôr en marcha algo que realmente puidera intentar mitigar o problema que ten a provincia, e creo que ao final se queda simplemente uns datos nun papel. Tamén, en segundo lugar, solicitamos que se incorporen medidas específicas de prevención nos orzamentos, porque a clave está en actuar antes e non despois. A prevención non pode ser un discurso, e teria que ser unha liña orzamentaria clara, entendendo que as competencias son da Xunta de Galicia, moitas, como no tercer lugar, no tercer punto que falamos, tamén dos concellos, non propiamente. Nos creemos que incluso temos un problema maior. As faixas, ese convenio da Xunta, é verdad que se limita moito ás faixas secundarias, pero eu creo que o problema maior que temos os concellos é precisamente dentro dos núcleos rurais, e naide está atendendo ese problema. Como todos saben, as competencias son única exclusivamente dos concellos, e moitas veces temos moita máis biomasa, sen xestionar dentro dos povos, non? Porque hai casas abandonadas, hai maletas
fortalezas pegadiñas ás casas, evidentemente as faixas secundarias son fundamentais, está claro, pero tamén creo que como nos prenda dentro dos povos, pois todos sabemos o que, bueno, que nos pode pasar. E, bueno, esta moción tamén insta a Xunta a cumprir eses compromisos anunciados polo presidente Rueda, alá no mes de setembro, que dixo que iban a asumir as faixas secundarias nos municipios menores de 10.000 habitantes. E, bueno, realmente seguimos co mesmo modelo do ano pasado, que é verdad que se complementou algunha cousiña máis, como son, pois, en vez de as carreteras, en vez de 10 kilómetros nos limpian 12, 2 kilómetros máis, bueno, benvidos sexan. Tamén, pois, bueno, o tema, como dixen antes, das faixas, das priorizadas, non? Que tamén eso tamén foi algo que incluíron a maiores, pero, bueno, un ou dous povos máis, e ao final non nos quita do problema tan grande que temos, que creemos que, bueno, un problema estrutural, evidentemente, co abandono do territorio, ca falta de actividade agraria, coa perda da poboación ou coa ausencia dunha planificación forestal coherente e xusta. E creemos que por iso é necesario avanzar nunha nova lei de incendios que aborde ese problema desde unha perspectiva global e non centrándonos só nunhas limpezas da biomasa dunhas faixas. Entendemos que isto é algo que é moito máis grande. Porque, bueno, todos sabemos que un monte con actividade é un monte coidado, en definitiva, pois esta moción non busca confrontar, senón entendemos que é sumar, non? E intentar entre todos e todas poder darlle saída ao problema que para min creo que é un dos problemas máis grandes cos que conta esta provincia. Estamos cerca do verán, ás portas, e todavía, pois, non sei noutros concellos, pero no concello de Vilar de Bos todavía as faixas están sin executar e incluso se quedaron do ano pasado eses convenios, eses contratos que fixemos moitos. Eu, por exemplo, en Vilar de Bos fixose moita xente, si se aderiu, porque é verdad que fomos pobo a pobo dicíndoio, e a xente se aderiu, pero claro, a xente pagou, pero non lle limpiaron. E agora teñen un montón de parcelas sin xestionar do ano 2025 e todavía, pois claro, ainda nin fixar, agora temos que facer os contratos do 26, pero a ver como lle explicamos nós aos veciños e ás veciñas que se adieran a algo que pagaron e non executaron. Moitas gracias. Moitas gracias. Vamos con turno de intervencións escritos. Moitas gracias, señor presidente. Sí. Pois ten razón a señora Gamote cando di que en moitas ocasións é moi complicado atopar profesionais que fagan os desbroces, eso é ben certo. E tamén é certo que a cuestión dos lumes non é unha cuestión novidosa, probablemente sexa unha das máis graves e máis importantes que ten Galicia, pero non é nova e cada vez é máis urxente, eso sí que é certo. A prevención dos incendios forestais, a preparación e a prevención ante un verán que todo indica que volverá a ser complicado debe ser unha prioridade, desde logo, de todos e de todas as administracións. A moción que presenta o Grupo Socialista ten un acerto de partida. Entender que a loita contra os lumes non pode limitarse á reacción cando o incendio xa está activo, senón que debe centrarse sobre todo na prevención, na planificación e na coordinación entre as administracións. E aquí temos que ser claros todos, as diputacións provinciais como a de Ourense non teñen competencias directas, temos que asumilo dunha vez, non teñen competencias directas na extinción de incendios forestais. Esa responsabilidade recae fundamentalmente na Xunta de Galicia, pero iso non significa que a Diputación non teña un papel relevante, ten un papel tractor incluso, teno é importante. A Deputación debe actuar como administración de apoio aos concellos, especialmente aos máis pequenos, que son a maioría da nosa provincia. Pode e debe facelo mediante asistencia técnica, axuda económica e coordinación de servizos. Falar de programas de apoio proactivo non é só unha declaración de intencións, significa anticiparse, identificar zonas de risco, colaborar na elaboración de plans municipais, facilitar medios para a limpeza e xestión de biomasa e apoiar a contratación de persoal cando os concellos non podemos facelo por nós mesmos. E tamén é razoable, por suposto, pedir que a Mesa Provincial de Incendios funcione con maior axilidade e eficacia. Coñecer as súas conclusións nun prazo claro, como se propón, ten que servir como unha ferramenta básica para avaliar políticas públicas e mellorar a resposta institucional. Agora ben, non podemos perder de vista, como dixen antes, quen ten a responsabilidade principal e esencial, que é a Xunta de Galicia. Polo tanto, a Xunta de Galicia debe asumir plenamente a xestión estrutural do problema dos incendios. E iso pasa por varias cuestións clave. En primeiro lugar, reforzar un modelo profesionalizado, estable e permanente.
Non é suficiente cos dispositivos de verán. O monte arde no verán, pero prepárase todo o ano. Apostar por brigadas permanentes con persoal propio especializado é unha condición necesaria para unha política seria e efectiva de prevención. En segundo lugar, abordar dunha vez a xestión das franxas secundarias. Non podemos seguir descargando esta responsabilidade na práctica sobre particulares e concellos, sin darlles medios suficientes. Se é unha prioridade, debe ter tamén, e voltamos de todo a dinámica de todo este pleno, ten que ter un financiamento, por suposto, unha planificación e unha execución pública eficaz. Dicir, en Barbadás este ano pasado enviamos máis de 7.000 comunicacións a veciños e veciñas e viñeron a perderse, por decirlo de algún xeito, sobre o 30% por non estar identificados os propietarios e por non estar localizados. En terceiro lugar, cumprir os compromisos adquiridos. A anunciada Lei Integral de Incendios Forestais leva anos de atraso. Non é admisible seguir pospoñendo unha ferramenta legislativa que debería ordenar, actualizar e reforzar todo o sistema de prevención e loita contra o lume. Por último, é certo que os concellos temos tamén unha responsabilidade, especialmente en materia de ordenación. Prevención local e cumprimento das obrigas sobre a biomasa, pero non podemos exixirlle máis sin darnos máis. Sin financiamento suficiente, sin apoio técnico, moitos concellos simplemente non poden chegar a fondo. E fixemos un estudio o ano pasado no meu concello que se tuéramos que desbrozar todo o que teríamos encomendado non chegaría casi 1 millón de euros para facelo. En resumo, estamos diante dun problema complexo que requiere responsabilidade compartida e a Deputación debe reforzar o papel de apoio á coordinación. A Xunta debe liderar con medios, planificación e compromiso real. Os concellos debemos contar con recursos necesarios para cumprir coas nosas funcións. Se queremos reducir o impacto dos incendios non abonda con discursos cada verán. Hai que actuar antes, mellorar de xeito coordinado e, ademais, traballar no que é modificar a propiedade do rural, que é unha eiva que ten a nosa Galicia desde hai moitos anos e que ninguén actuou sobre ela. Moitas grazas. Moitas gracias. Seguimos turno de intervencións en democracia. Muchas gracias, señor presidente. Como bien dice mi amigo y compañero, el señor Valcárcel, la responsabilidad principal, las competencias en cuestión de incendios es de la Xunta de Galicia. Por eso, Democracia Orensana, hace poco, con nuestro representante allí, que es el señor Armando Gea, compañero y también amigo, llevó una moción sobre los incendios y le voy a brevemente les voy a especificar qué fueron los puntos que pidió. Primero, elaborar y presentar en un plazo de 3 meses un plan de choque específico para la provincia de Ourense. Segundo, incluir en los presupuestos de la Xunta de Galicia para el 2026 una partida específica y extraordinaria dotada para la recuperación integral, económica, social y ambiental de las comarcas orensanas más afectadas por los fuegos. 3, incrementar los recursos humanos y materiales adaptados a la nueva naturaleza de los incendios y la formación profesional y ciudadana en materia de autoprotección y prevención forestal. 4. Establecer un protocolo de mando único y coordinación técnica permanente entre la Xunta, la Diputación y los concellos para agilizar la respuesta y evitar la dispersión de recursos en futuras emergencias. Y 5. Elaborar y activar en un plazo de 3 meses un plan de repoblamiento del interior dotado presupuestariamente para combatir el círculo vicioso que existe entre los incendios y la despoblación. Muy brevemente, miren, esta moción pues fue defendida por Armando Gea y los 8 diputados orensanos de la provincia de Ourense votaron en contra. Votaron en contra de todos nosotros. Muchas gracias, hay que darle muchas gracias al PP y a nuestros representantes en la Xunta de Galicia por votar en contra de nosotros. Defendió esta moción Ángel Rodríguez Conde, del PP, que es el portavoz de Asuntos y de Incendios. Me hizo mucha gracia porque él presentaba un dibujito con un triángulo diciendo estos son el PSOE, el Bloque y Democracia Orensana, el triángulo de los incendios. Y cuando lo presentaba me hacía mucha gracia porque todos se ponían allí, los del PP, a aplaudir. No hay cosa más ridícula que esa, pero bueno, yo es como lo veo. Vale, miren, ha habido 171.000 hectáreas ardidas. 171.000 hectáreas ardidas. Vale, bien, la conselleira de Medio Rural, María José Gómez Rodríguez, dice que han restaurado 6.600 de 171.000 hectáreas ardidas. Bueno, está aquí la mejor forma de que no haya más incendios. Dejadlo todo quemado, porque os aseguro que este verano no va a haber tantos incendios, porque la mayor parte de las cosas ya se han quemado. Eso es lo que están haciendo los del PP, o al menos es lo que yo entiendo aquí.
No, porque, vuelvo a decir, restaurar no es solamente llegar y poner arbolitos a ver cómo quedan. No, la tierra está prácticamente destrozada. Todos los, ¿cómo se dicen? La materia orgánica y todo eso está destruido y se van a tardar incluso décadas para poder recomponer todo eso, restaurar todo eso. La Xunta de Galicia en los presupuestos para los incendios lo aumentó un 0,9%, menos que el IPC, con lo cual, en el fondo, se va a gastar menos dinero ahora. Y es vergonzoso que el Grupo Popular orensano, en la Xunta de Galicia, votó en una de las comisiones a favor de que se priorice acciones en el litoral. Es decir, votaron a favor de que se gaste muchísimo más dinero en la costa y en la industria costera. Bueno, yo para que me defiendan así en la Xunta de Galicia, la verdad, casi prefería tenerlos como enemigos. Y les voy a decir una cosa. El 40% del terreno quemado de los incendios en Galicia está en la provincia de Ourense. Por lo tanto, la proporción debería de ser así. El 40% de las ayudas para la provincia de Ourense, el 40% de las brigadas y el 40% de todos los efectivos, por lógica y por justicia, deberían de estar en Ourense. Y nada más que darle las gracias a estos 8 diputados por defendernos de una forma tan asquerosa y repugnante a todos los ciudadanos de la provincia de Ourense. Y iba a decir sus nombres, pero como hoy vengo de buenas, no los voy a decir. Muchas gracias. Moi ben. Bloque. Sí, moi boas de novo. A ver, non quero estenderme. Saben que este é un tema que, bueno, creo que nos preocupa a todos. A min vivo especialmente, pero ao final o problema é redundante, todos os anos temos o mismo. Este ano, desgraciadamente, Rafa, sí que pode arder moito porque aínda queda moito por arder. Sí, no, pode arder o 80% da provincia e incluso zonas que arderon, como temos a capacidade de recuperación, por exemplo, na zona de Oimbra, aseguro checar a onde é o meu sogro, arde cíclicamente cada 4 ou 5 anos, e dices, pero que demo arde agora? Porque a verdade é que o que ve son pedras, pero sí, volve a haber algo de vegetación polo medio e é capaz de ter capacidade combustiva. A partir de aí, eu creo que o fondo do asunto é se queremos ou non tomar medidas estructurais. E outro día, nunha reunión que tiñamos aquí en Ourense, co subdirector xeral e co delegado provincial da Xunta de Galicia, trasladaba un punto que para min é esencial e é o tema da propiedade, non? Que efectivamente o 30% das cartas que enviamos agora mesmo xa nin se reciben, son de xente que faleceu, que está en Cuba, que non se sabe onde está, e boa parte das outras que sí que se reciben é de 40 e ningún se fai cargo, co cual estamos máis ou menos na mesma. E aí decía que, claro, que aí entramos en problemas ca propiedade. Pero a ver, temos a lei de concentración parcelaria, por exemplo, que sí que di que se ao cabo de 5 anos non aparece o propietario, eso pasa a ser público. Pois mire, pois xa avanzamos moito, porque polo menos xa sabemos que é problema noso. Xa non temos que andar buscando a quen decirlle que ten que limpar, porque é que boa parte dos nosos esforzos hoxe está a ver a quen lle botamos a culpa. E, por certo, é verdade, os propietarios son os primeiros responsables da limpeza desa superficie. E despois está, evidentemente, a Xunta de Galicia e a administración local. Pero, no fondo do asunto, este é un tema que ou vamos a parte estructural, a un problema que existe de abandono do territorio, ou vai ser moi difícil solventar, non? Se temos esa parte estructural, poderemos pôr en valor ese territorio, que a xente empece a traballar nela, que a xente vaya a facernos o traballo que despois temos que facer no verán e non damos feito, de extinguir lumes, porque se reducimos a biomasa xa temos os lumes extintos antes de comezar. Que pasa? Que iso é moi complicado porque efectivamente o abandono do territorio é brutal. Despois, este ano medramos algo en financiamento municipal, é certo, pero ese non é o final. O financiamento municipal, que esa é outra tamén, non? Porque a mí chegoume onte o tema de que podemos contratar a través do que antes era o Pro Rural, agora non me acordo como se chama, porque lle puxeron un nome imposible,
un coordinador e tres persoas máis. Por certo, o coordinador, Álvaro, decíamos outro día, o coordinador pon claramente que ten que ser un enxeñeiro. Co cual nos vamos a plexar polos enxeñeiros, pa coordinación, xefes de brigada e non sei que. Imposible, o sea, digo claramente, vai ser absolutamente inviable. E nos chega a aprobación adiantada, pero nos dicen que, bueno, que despois xa nos dirán se efectivamente nos pagan ou non. Digo, home, gracias. Entonces, a ver como é o conto, porque isto non se vai confirmar hasta maio, ou mellor, non confirmamos, que xa é cando temos que estar cas fincas limpas. Ostras, que isto é todos os anos, non é a primeira vez que acontece. O problema é este, nin é algo que vai a acontecer desgraciadamente só o ano pasado e este, senón que vai perdurar no tempo. Entón, ou non lo tomamos en serio, e digo entre todos, e con conclusións de todos os grupos políticos, poñendo solucións en riba da mesa e tomando medidas que ao mellor nos trabucamos, pero temos que tomalas. E teñen que ser, ademais, efectivamente, ás veces impopulares. Porque falábase tamén aquí, o ano pasado ardeu superficie que estaba apagada. O sea, que a xente pagaralle a SEAGA a través de contratos para que estuvera limpa e cando chegaron os lumes en agosto ardeu. De que estamos falando? E apostamos por máis brigadas, máis helicópteros, máis motobombas, drones, sistemas digitais, un dispositivo hiperpotente de apagar lumes, pero non vamos a raíz da cuestión que hai moita biomasa, porque nas outras dúas factores, incidentes, que son humidade e temperatura, aí non podemos traballar. O sea, eso ben nos dado, non sei se é cambio climático ou non, parece que sí, que cada vez quenta máis. Estos días xa está vendo lumes. Estamos no mes de abril. Non quero pensar como nos vaya un pouco mala climatoloxía o que vai ser isto outra vez en xullo e agosto. Entón, xa digo, hai que facer plans específicos para cada núcleo, vendo as características dese núcleo e que é necesario artellar nel. Hai cousas que se poden facer, como ter puntos de auga, sí, pero ao final vamos outra vez a que entón xa estamos dando por feito que vai arder. O sea, é así, non? O sea, non temos unhas medidas que podan impedir eso. Priorizar axudas e investimentos, non o sei, o sea, a verdade é que non teño unha solución clara, o gallato ver. O que sí que creo é que se temos máis carga gandeira nos montes, vamos a reducir a cantidad de biomasa. Para iso temos que ter solucións estructurais que permitan acceder a esa superficie, porque, fíxense vostedes, agora un dos grandes problemas que van ter os nosos gandeiros e labregos é que teñen que ter o DNI do propietario das parcelas que meten na PAC. Pero se non se sabe quen demos son, como van a telo? Estamos mal da cabeza. Eu penso que un pouco sí. Entón, non sei o que saldrá da mesa de incendios, vin agora así o que mandamos, esas non son as conclusións, eso é o que mandou as distintas entidades e asociacións, e a partir de aí sobre eso se traballará para ter unhas conclusións. Eu creo que as conclusións máis ou menos xa digo, témolas todos na cabeza. O problema é se hai vontade política ou non de afrontalas e non agardar o verán a decir que se puxemos os medios suficientes, non os puxemos, ardeu máis. Este ano foinos un ano que funcionou a diga de vicio porque choveu, vale, que eso tamén nos ten pasado, e seguimos dándolle bolas a unha pelota que ademais vai a peor porque a climatoloxía non axuda e o abandono do entorno rural e, sobre todo, a desaparición dos propietarios como tais cada vez é maior, non? Entón, vamos a votar a favor da moción? Sí, vamos a votar a favor da moción. É esta a solución? Non é esta a solución. Hai que poñer medios? Por favor, sí. Os medios que hai son suficientes? Non. A Xunta implicouse, como dixo o señor Rueda, que se iba a implicar? Non. Os concellos vamos... Pero como temos 50.000 frentes abertos, ao final, que facemos? O sea, poñémonos o mes antes a limpar. Que camiño desbrozamos? A cal lle toca? É complicado, é moi complicado, eu creo que é moi complicado, pero é certo que tampouco estamos poñendo os medios en riba da mesa, sobre todo porque a prevención neste campo en concreto sería absolutamente fundamental. E non lles vou a dar máis a chapa. Grazas. Moitas gracias. Patricia Torres. Grazas, presidente. Bueno, eu creo que vostede, señora Gamote, non estaba aquí hai uns meses.
No, bueno, no, lume non, porque isto que se acordouse cando non había lumes. Sí. Sí, bueno, eu cando esteve falaba eu estaba calada, escoitando, entonces xa ten o seu tempo despois para contestarme. Pero vostede non estaba na Diputación e aquí acordouse facer unha serie de mesas, non? De que a xente mandara primeiro unhas propostas. A xente mandou propostas. Os primeiros sin incumplir, cando se acordou na Xunta de Voceiros que eran 2 follas por proposta, foron vostedes que presentaron 25, se todos fan como a vostedes, madre mía. Vamos, capacidade de síntese e de respeto hacia os demais, 0, porque o BNG presentou 2 follas, pero vostedes non, un montón delas. Dicen que nos chegamos tarde, non. Ustedes poñen un mes dentro celebración do pleno. Estamos já extraendo hoxe, pero que este traballo de síntese acordouse despois de que vostedes dinamitaran a primeira mesa. Dito por xente que estaba presente e dito por algún diputado que estaba. Porque, por certo, para ser un tema tan importante, voceiros dos grupos políticos só estaba eu. E é verdad que me tiven que ausentar despois por un tema de saúde e cando me fun eu xa empezaron a divagar e xa dinamitaron todo porque a mí dixeronmo xente que estaba ali presente. E nós, anteriormente, propuxemos efectivamente que se estudiaran as propostas e non quixestes circo, que viñera ali a xente falar, porque pensabades que nos iban a atacar e demais. Entonces, como ao final non era por esa vía, pois nada, vamos a dinamitar eso, agora vamos facer un informe, traemos un informe, vamos outra vez a falar ca xente e demais. Bueno, en fin, quen chegan tarde son vostedes, porque estuveron dándolle voltas ao tema ata que dinamitaron a mesa, pois non pararon. Entonces, pois, sinceramente, o que digo, ademais, é un técnico só, que ademais é o responsable de emerxencias na Diputación, e non só está para isto, está para máis cousas. Se tuvo pouco máis dun mes para poder revisar as 44 propostas e definir un pouco cal eran as conclusións de cada unha delas. Entonces, bueno, que chegamos tarde non, chegan tarde sempre vostedes. Despois, adoptar no prazo de 3 meses con cargos orzamentos do 2026. Dice antes o señor Álvaro que eles non son especialistas en pedir cartos. Non, ustedes están nos pedindo sempre. Todos os días pedíndolle cartos en competencias que non son propias da Diputación. Que isto non é competencia propia da Diputación, é a Diputación que poña cartos. Eu non sei, de verdade, deben pensar que estamos na Coruña, entonces, pois nada, están confundidos, de verdade. A Diputación fai unha labor fundamental no tema de incendios sin ser competencia, porque no que vai de mandato xa se entregaron 24 tractores e síguense tramitando. Tractores nos que a Diputación pon o 50% e é a única Diputación que colabora ca Xunta de Galicia nesa materia e os concellos poñen o IVA. Eso é materia de prevención, pero que ademais a Diputación, cando é o tema das extincións, e no tema do convenio que ten ca Xunta, pon a maquinaria. En estos incendios nos que usted tamén dice que estaba a maquinaria e o personal da Diputación traballando horas e horas. Bulldozers e demais. Eso tamén é prevención. Ou non, perdón, en este caso tamén é extinción. Eso tamén é así. E tamén son cartos. É que non sei que queren que fagamos, porque nós non temos competencia e nos fartámonos de aportar para poder paliar a situación. E ademais facemos formación. En esta mesma modificación de crédito van 350.000 euros para os gandeiros. Por un lado, para o auxilio pastoreo, por outro lado, para o tema da ganadería. Porque o problema dos lumes e que a terra está abandonada. Esa é a realidade. Se estuvera todo cultivado como hai moitísimos anos, cando miramos os vuelos do obo americano, estaba todo limpiño porque estaba todo cultivado. E agora non é o caso. E olvidadevos dunha cousa. As terras teñen dono. Arde porque lle plantan, pero as terras teñen dono. E parece que a responsabilidade é dos concellos, da Diputación e da Xunta. E a responsabilidade é de quen non limpa a súa parcela. E parece que non. Agora parece que a culpa vai ser do alcalde porque non dá notificado, porque non somos capaces. Podemos mandar, como dizo o alcalde de Barbadás, 20.000 notificacións e fan caso omiso. Está todo sin partir, a xente no estranxeiro, chegan a dalle igual. E ao final é unha responsabilidade tamén social. E non o temos en conta. Pero aquí só é, vamos botarlle pedras ao tellado da Diputación, vamos botar tellas ao tellado da Xunta. Non, hombre, por favor. Eu considero que aquí tamén hai que pensar un pouco en que a xente hai que facer conciencia social. E a xente pasou os incendios e moita xente xa está olvidada. Así pasou co coronavirus e demais. A xente olvídase. Por iso é moi importante que a xente teña en conta que os incendios que nos preocupan a todos,
Pois que, en parte, é porque a xente non cumple cunha lei que obriga a ter limpo. Despois falan do tema de implementar un programa de asistencia proactiva aos concellos, mobilizando técnicos e demais. Pero, Dios mío querido, pero é que a Diputación non ten capacidade. Se estamos falando de que en Barbadás notifican 7.000, eu notifiquei 8.000, o presidente 16.000. Como vai a Diputación poner medios técnicos para facer eso? É que non temos capacidade. É que de verdad, creo que o papel todos sostén, pero é que isto non ten sostemento na realidade. Esa é a verdade. A Diputación non ten competencia e vai poñer os técnicos todo o verao. Ala, non collades vacacións, por certo. E dicen, porque aquí hai que traballar para notificar. É que é complicadísimo. Xa creo que xa non habría nin que notificar, porque todo o mundo sabe as parcelas que teñen. E xa tiñan que ter ansia de ter limpo. Pero bueno, hai que fazer ese traballo administrativo que además colapsa as administracións. Despois, instar a Xunta de Galicia a asumir o tema do personal, e que foran 12 meses. Hombre, estaríamos todos encantados de que fosen 12 meses. Pero isto do teñen que pedilo no Parlamento de Galicia, non aquí. Teñen que pedir ali. Ademais, neste caso, a Xunta, o ano pasado, presentou un programa piloto nas mancomunidades nas que pasou a 6 meses de brigadas. Este ano auméntase, porque sí funcionou. Porque, en outras cousas, temos o problema dos xefes de brigada. En as mancomunidades, ao estar agrupadas, se falta un xefe, podense agrupar entre elas. Entón, eu creo que xa se fixo un avance importante cando hasta hai 2 anos, eran 3 meses e agora son 6. Lóxicamente, fan falta que sexa 12, por suposto. Pero é que a financiación tamén a que é. E realmente a Xunta xa vai implementar neste ano máis de 75 millóns de euros en aumento. E, por outro lado, falan de facer o do plan e demais. Bueno, están traballando nel. É que eu creo que vostedes cando gobernaron tampouco fixeron tan ben, porque no bipartito base tamén non ardeu. Caramba. Pero, bueno, en fin, eu o que digo é que isto é un problema grave, un problema estrutural e un problema social. Bueno, nada, aquí só le veñen a botar as pedras ao teado da Diputación. Eu non sei, calquer día fundimos, porque a cantidad de competencias e cartos que nos queren poñer no tellado, calquer día fundimos, vamos, está claro. Por outro lado, unha cousa que falan de Seaga. Efectivamente, o ano pasado as parcelas non se limparon e estaban pagadas. Pero eu, por exemplo, si preguntei e dixéronme que non se lle iba a cobrar a xente, se lle iba a limpar este ano, obviamente, porque é o que corresponde. O ano pasado, polo que fora, ademais, houve unha prohibición de desbrozar. E, por tanto, tampouco puderon executar eses traballos. Entón, este ano, esa xente que xa pagou non vai a ter que volver a pagar e vanlle facer os desbroces. Eso falei eu con Seaga o outro día. De momento, nada máis e gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervención. A quen? Ustedes. Só a usted, veña. Sí. Grazas, presidente. Diputada Patricia, véxote un pouco nerviosa, a defensiva. Eu cando pidoche disculpas por interrumpirte, ahora, por favor, gracias. Nótote que, a defensiva, lógicamente, porque entendo que, non é o mesmo cando un está gobernando, pois que cando un está na oposición, e témolo todos claramente. Eu, se me escoitastes, porque che digo, quero decir, eu dixen que se había avanzado. Eu, na miña intervención primeira, dixen que algo se había avanzado, pero non o suficiente. E creo que iso é unha realidade. É algo que non vamos a obviar ahora aquí. Evidentemente, a Deputación, díxeno tamén na miña intervención, as competencias son da Xunta de Galicia. Repito, son da Xunta, pero estamos na Deputación. Entendo que a Deputación non pode estar aislada dun problema tan grande como ten a provincia de Ourense. E como dixo o compañeiro de DO, que levaron unha moción no Parlamento, que eu vin e seguín, estiven atenta un pouco tamén que ali se falaba, eu, como dice el, cando se sacou un cuadradito donde PSOE e BNG e todos aplaudían, francamente dixen, estamos noutra realidade. Temos un problema, pareceu algo vergonzoso, que me deu vergonza axena, así lle digo. Mire, claramente a mancomunidade crearon as brigadas de incendios, que o ano pasado funcionaron. Bueno, está claro que hai que avanzar, pero eso non é a panacea.
Entendo eu que ao final, agora mesmo, como decía o compañeiro do BNG, moitos drones, sí, pois bueno, moita tecnoloxía, un app para ahora decir onde está o incendio, todo eso son avances, e benvidos sexan para a provincia de Ourense, pero que eso non vai a mitigar o que nos pasou o verán pasado. E creo que é un problema moito máis grande e que ten que ter máis seriedade, para meu entender. Nos teremos a proposta, entendo que non se pode só criticar. Cando un trae unha moción non se pode estar aquí criticando. Tamén hai que dar alternativas e propostas. Entonces tamén creo que nós creemos que é imprescindible que a Xunta que active de maneira inmediata o proxecto da nova Lei Integral de Incendios Forestais, comprometida no 21 e recollida como unha actuación prioritaria para o Plan Forestal de Galicia 2021-2040, así como o Plan Director da Industria Forestal. Porque o problema xa non é que só este no monte, tamén está nas aldeas. E como dixen antes, é unha competencia dos concellos. O núcleo rural. E aí a Deputación, pois ao mellor estamos a Deputación a que colabore cos concellos, porque os concellos non nos damos feitos solos, e todos o saben igual que eu. Entón, o que nos queremos, ao mellor, pois bueno, é verdade que a Xunta conta cunha lei clara, establece unhas obrigas e unhas responsabilidades, é verdade que esas terras poden ter donos, pero moitas non, e non se dan notificado, é imposible. Pois como dixo usted, é un problema de herencias, xente que se marchou fora, que abandonou, pero que temos o problema dentro dos núcleos. Por eso creo que temos un problema a maiores, e non só no monte. O monte, evidentemente, naide quere que arda, pero os povos entendo que temos que un risco moito maior tamén, porque a biomasa está dentro, metida dentro. E os que sufrimos que casi arden povos vivímolo de primeira man, igual que moitos e moitas dos que están aquí, que entendo que todo o mundo o sufriu. Igual non vou a ser eu a que diga que eu sufriu máis. Home, só faltaría. Entendo que todo o mundo está preocupado. Pero tamén entendo que, bueno, que chegan despois do problema e non antes, e ao final estamos no mes no que estamos, todavía o Pladiga non tiñase que haber aprobado fai 5 meses, non se aprobou, entón, pois, bueno, entendemos que ao final son políticas de titulares, así lle digo. Máis reacción que prevención, máis anuncios que solucións. Entón, pois, bueno, isto creo que é unha oportunidade para liderar. Moitas gracias. Moitas gracias. Seguimos. A señora Camote fala de liderar, eu falo de apoio e coordinación, que queda máis axeitado. Tamén falo de tracción, de ser un ente tractor, unha administración tractora, pero liderar teria que liderarlo a Xunta de Galicia. Como indiquei no remate da anterior intervención, hai que pensar no ámbito do minifundismo, hai que traballar no ámbito do minifundismo, hai que pensar en como acometer este problema que incide directamente nos incendios. E aquí hai que favorecer e presentar alternativas, señora Camote, non falar dunha lei integral de lumes. Onde están propostas como, por exemplo, traballar no ámbito agrogandeiro para fomentar actividades que poden repercutir directamente no que é a mellora da situación do monte? Por exemplo, a gandeiría e a agricultura ten unha relevancia sumamente especial e grande no que é o mantemento do campo. Pero, ademais disso, hai que sinalar outra cousa. Non é un problema do rural. Aquí estamos falando sistemáticamente de problemática do rural. Pero eu acudín ao día seguinte a lumes en Toén e a lumes en San Cibrao, acompañado da alcaldesa no mes de agosto. San Cibrao e Toén e Barbadás non somos rurais. Somos periurbanos. E, polo tanto, é unha problemática do rural e do ámbito periurbano. E ao mellor incluso máis do ámbito periurbano, que tampouco temos ao mellor os medios suficientes para poder atendelos. Entón, é un problema de país, é un problema de esencia de país, de identidade de Galicia. É moito máis grave do que vostede está afirmando e decorando aquí. Estamos falando da esencia do pobo galego. E dito eso, teríamos que facer outra vez ou voltar a falar novamente de competencias, que xa se dixo. Teríamos que voltar a falar novamente de diñeiros, de financiamento, que xa mencionei reiteradamente neste plenario. Claro, estamos dando voltas e voltas e voltas á mesma materia. Reclamamos a Diputación. E a Diputación de onde obtén os fondos? De onde os retiramos? Do plan de 1.200.000 euros destinado á vivenda? Pois a min que mo conten e que mo expliquen en algún momento determinado. Dito eso, como dixen antes, hai que traer alternativas máis alá dese medios, que tamén, por suposto, que son esenciais, pero hai que apostar por outros ámbitos de traballo. Hai que traballar como, por exemplo, se fixo nun momento determinado, na propiedade da terra.
O minifundismo é un problema gravísimo no ámbito dos incendios. É dicir tamén que aquí nos lumes, nos incendios, afectan outras cuestións esenciais. O despoboamento, a falta de visión de futuro, de posibilidades de traballo no rural. O ámbito económico e, como dixen antes, tamén a propiedade da terra. E falta algo máis, a sensibilización, porque cando chegan as festas patronais no verán, aquí todo o mundo aposta por lanzar foguetes. Así de claro. Están cos alcaldes, por que non me dejas lanzar foguetes? Mirade o IRDI, carajo. Perdón da expresión. Mirade o IRDI. Pero non hai sensibilización. É necesario traballar nese ámbito. Non todo é culpa da administración. Temos que traballar en común todos e todas. Moitas grazas. Gracias. Deo. Muchas gracias. Me acuerdo la moción que vinimos aquí todos apresurados mientras toda Galicia y en especial Ourense, la provincia de Ourense estaba ardiendo, vinimos aquí todos a dar soluciones, a hablar de lo terrible que era todo y tal. Y recuerdo también que una de mis frases era que rápido olvidamos. Esto es una demostración, porque estamos ya en primavera y realmente no se ha hecho nada. Y cuando se hace una mesa provincial de incendios, me hace gracia, porque ese mismo día en que estaba todavía ardiendo toda Galicia, y en especial Ourense, lo repito así, con redundancia, el PSOE traía 50 iniciativas, el Bloque traía 50 iniciativas y el PP también traía 50 iniciativas. Lo sé porque me dije, ostras, todos coincidieron con 50. Mi grupo trajo 200. ¿Y por qué? Pues porque cogimos Gemini, Grok, ChatGPT y DeepSeek y le dijimos a la inteligencia artificial, haznos ahí unas iniciativas para que no haya tantos incendios en Galicia. Y os vuelvo a decir lo mismo, son las mismas que ponéis todos. Todos sabemos lo que hay que hacer y se sabe perfectamente lo que hay que hacer. Lo que pasa es que o no interesa o hay otras preferencias, por supuesto. Mire, en el debate de la moción, el señor Ángel Rodríguez Conde criticó a Armando Gea, de Democracia Orensana, diciéndole, oiga, que usted solamente está defendiendo la provincia de Ourense, cuando nosotros estamos defendiendo Galicia. Y eso me recordó a una famosa frase que dice, todos somos iguales, pero unos más iguales que otros. Es decir, la Xunta de Galicia defiende toda Galicia, pero a una Galicia más que a la otra. Y eso es lo que a mí más me duele, que ni siquiera los diputados orensanos autonómicos, ni siquiera la Diputación de Ourense, son capaces de defendernos en la Xunta de Galicia. Yo soy vosotros, y me voy allí y les digo, oye, ¿cómo nos dejáis aquí tirados? Porque a mí, yo sinceramente sentí vergüenza ajena, vergüenza de vosotros. En fin, estoy de acuerdo con unas palabras que dijo la señora doña Patricia, que es, la tierra, uno de los principales problemas de los incendios es que la tierra está abandonada. La tierra de Ourense está abandonada, pero está abandonada por la Xunta de Galicia. Muchas gracias. Caramba, a Xunta de Galicia é propietaria de toda a terra, Bueno, en fin. Bloque, non? Sí, Vamos non vou entrar nun debate sobre o tema das mesas porque, en fin, é mellor deixalo, pero é mellor deixalo para todos. No tema, estamos onde estamos agora mesmo. Eu de verdade insisto en que é un dos maiores riscos que temos, porque evidentemente, isto, por exemplo, o ano pasado, e digo nun concello turístico como Allariz, tuvo unha afección bestial o tema turístico, o sea, e non ardeu nada en Allariz, pero, sin embargo, a xente vía que ardía Ourense, que había problemas na 52, e de repente houve unha baixada tremenda. Entonces, é algo que efectivamente é un problema estructural e que afecta a toda a actividade socioeconómica da provincia de Ourense. E que o Gallá me equivoque, pero vai volver pasar. Vai volver pasar porque este ano ademais choveu moito, está facendo calor, vai haber biomasa, e hai desgraciados que lle poñen, é verdade, e despois hai outras actividades que, desgraciadamente, derivan na posibilidade de que xurdan lumes forestais, non? Que evidentemente tamén se convirten en urbanos, non somente na zona xa dos concellos limítrofes, senón no propio Ourense capital. Eu, o ano pasado, pois sí que baixei a axudar en algún lume que afectaba directamente os parques empresariais, non? Entón, é un tema estructural. Mentre non se trate como algo estructural e se ataquen as causas estructurais do problema, non vamos a darlle solución. Vamos a poñer parches
Haberá anos que nos salga algo mellor o tema e outros anos que nos salga peor o tema. Insisto, non vai haber unha solución máxica para isto. Son moitísimos factores sobre os que hai que traballar, polo menos para intentar que a cousa non se desmadre ano tras ano. Non falamos de coordinación de medios, ás veces non é implementar máis medios por implementar máis medios, é que se non hai unha coordinación real entre os medios que temos, despois cando chega un momento, sobre todo cando chegan momentos críticos, a cousa non funciona. E temos que tratar de actuar sobre a biomasa. Insisto, sí, o tema da agrogandeiría é fundamental para este problema. E para este problema é fundamental que a xente que quere estar na agrogandeiría teña disponibilidade do territorio. E sí, hai propietarios particulares, pero os propietarios particulares temos que explicarlle que ou traballan a terra ou teñen que deixar que haxa quen a traballa. E isto, cando falaba vostede do bipartito, no bipartito isto cando se intentou implementar un banco de terras, acusóusenos de comunistas. E, home, hai xente no bloque que dice que é comunista. Eu non. Non sou comunista, pero teño claro que hai, efectivamente, intereses da comunidade que están por enriba dos intereses particulares. E hai cousas como esta que son clarísimas. Ou empezamos a dicirlle a xente que ou limpa as terras ou ten que deixar que alguén as traballe e as explote conservando o dereito á propiedade. Pa que? Si non. Pero, moi ben, pero que non pode ser, e está acontecendo a día de hoxe, é que hai xente que ten que marchar do noso territorio porque non atopa superficies para traballar. O cual, co abandono que temos, é algo absolutamente demencial. Pero iso acontece. Pois sí, fagamos leis entre todos e ademais poñámonos todos de acordo en decir que hai leis que sí, que poñen o interés común por enriba do interés particular. Non teño ningún problema en decirlo. Non considero que eso sea comunismo. Considero que é defender o interés público. Porque andar apagando as fincas a todo o mundo, incluyo as miñas, que eu xa son herdeiro en Lugo, e eu sei que non as vou a traballar. Pois terei que deixarlle esa auto que as traballe, se quere. E incluso implementar medidas para facilitar ese traballo por parte daqueles que, por sorte, teñamos que queiran traballalas. Se non, estamos condenados ao fracaso, porque nos vai comer o monte sempre. Vainos a comer, como non traballemos en líneas de actuación que vayan ao cerne do asunto, que hai unha climatoloxía que é a que é e que o monte está, efectivamente, na súa maior parte da superficie abandonado. Si non, bueno, pois volveremos aquí, darémonos de golpes dentro de un ano, pero o outro día, eu, a verdade que da reunión esa, decía o alcalde de Vilar de Barrio que non salía contento, eu ca actitude esa de que a propiedade privada, bueno, pois a propiedade privada está ben, pero demoslle solucións, que hai solucións incluso para traballar en propiedade privada. Si non, xa digo, volveremos aquí dentro dun ano, de dous, non sei, é cíclico, isto é cíclico, pero non dairemos saído deste problema e un problema que vai moito máis alá do propio problema de que arda, que xa é un problema importante en si mesmo, pero vai moito máis alá, bueno, pola afectación que pode vir a vidas que o ano pasado hubo moitísima sorte dentro da desgracia desa xente que acabou ferida. Eu vin cousas que houve moitísima sorte, aseguro-llo, pero non vamos a ter sempre esa sorte e despois as medidas teñen que ser estructurais. Máis motobombas, pero é que como haxa máis lumes dá igual máis motobombas. Que ten que haber un equipo importante de extinción, sí, pero se o asunto se desmadra non damos chegado a todo, é imposible, de verdade. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Patricia. Gracias, presidente. Eu non estaba nerviosa, é que estamos un pouco cansados de que estamos fartos de decir que non temos capacidade económica e non é competencia propia e vostedes empeñanse en traer aquí mocións pois para meternos carga económica, carga de traballo, cando non é competencia. É que ustedes o único que buscan son titulares. Como vai dentro dun ano hai eleccións, por nada habrá que empezar a bombardear con titulares porque el PSOE, el PSOE. Bueno, en fin. Isto é un problema grande, claro que sí, pero sigo dicindo, é un problema social. Un problema social entre que lle plantan, porque a maior parte dos lumes son plantados, non son raios que caen nun monte e de repente das un lume, non. Lóxicamente, as condicións meteorolóxicas non son
favorables e a nosa climatoloxía e o noso tipo de territorio, pero lóxicamente que alguén lle está plantando, está ardendo nun lado e de repente xa está no outro, e así é imposible, xa é imposible extinguir. E despois, co tema da prevención, claro, pero a prevención temos un problema de minifundio, temos mini parcelas por todo o territorio, entonces hai para poder facer o que dices tú, porque a lei xa contempla que tú notifiques e se non limpan, poder incluso incoar un expediente de sancionador e cando supera o valor do catastro en 2 veces podese quedar ca propiedade. E que facemos os concellos despois con tanta propiedade? É que ese tamén é outro problema. Que facemos nós despois? Imos encoar expedientes por todos lados e que imos facernos con tanta propiedade? E outra cousa, a propiedade é privada. A xente ten que concienciarse. En catastro pode que este millor ou peor, pero a xente se lle pos o cartel de se vende, logo aparecen os titulares. Chaman por teléfono o veciño, mira, que acaban de poñer un cartel que se vende, e rapidamente chaman, e logo, con quen puxo ese cartel? Esa é a realidade. Titular ao millón non aparece no catastro, pero na realidade todo o mundo sabe quen son. O que pasa é que non hai colaboración. Entonces, as pedras hacia os tellados dos concellos, sexa en núcleo rural, que xa é a nosa competencia, sexa na outra, pero isto é inasumible. Vostede dice que usted viviu os incendios e sabe do que fala. Eu tamén. Eu tuve incendios no 2017, que foi en aquela época, que foi en outubro, eu era concelleira, e de verdad que tuven hasta taquicardias porque tuvemos nivel 2, houbo que liberar pueblos, que a Garda Civil, viñeron os bombeiros desde Madrid, é dicir, nós non somos alleos para os concejales e posalcaldes do PP, os incendios é o peor que pode haber dentro do que é gobernar, E estamos fartos de notificar, de chamar a xente, de pedirlle, por favor, que van a limpar. E a veces ainda peleas coa xente porque non queren facelo, porque que non teño a quen chamar, e que non sei que, é complicadísimo. Este é un problema social de verdad grande. E para rematar, dicirlle neste caso ao portavoz de Democracia Orensana, a Xunta non abandona a terra porque a Xunta non é a dona da terra. Quen abandona seremos os veciños. Bueno, pero as metáforas hai que facelas ben, porque non é a realidade. Tú seguramente tamén tes, non sei que concello eres, terreo abandonado, pero é teu o abandono, non da Xunta. Entonces, simplemente, que está moi ben, que podemos facer miles de propostas, pero isto, como dice, aí neste caso, concordo contigo totalmente, non hai solucións máxicas. Aquí hai solucións de conciencia, de que a xente deixe de plantar e que a xente limpe o seu territorio. Porque isto de empezar a expropiar e demais, non é que non sexa políticamente, digamos, aceptable, é que é inviable realmente. Bueno, nada máis e gracias. Moitas gracias. Turno de peche. Bueno, volvo a decir, dona Patricia, que evidentemente eu dixen que todo o mundo, non só eu, sufrimos os lumes todos, o sea, estendo eu a todos e a todas. Pero, bueno, sí que creo que non é só social o problema, creo que é social, económico, ambiental, ten outras connotacións. E, bueno, que lle decía, o mellor unha proposta, pois era, non se trata o mellor de pedirlle só cartos á Diputación, tamén se pode pedir un convenio marco provincial ou se pode unha ordenanza tipo para os concellos, donde os concellos poidan establecer a través das comunidades de montes, pois o mellor que sexan elas as que limpien, porque eu teño un claro exemplo no meu concello, que é o pobo de Santa Comba, que o seu secretario da Comunidade de Montes, por el mesmo, decidiu facer unha faixa secundaria e os veciños pagaron e o que non pagou pois asumiu na comunidade e gracias a eso o pobo non ardeu, co cal temos un exemplo claro de que se traballa conxuntamente cas comunidades de montes, sabendo que non en todos os sitios funcionan ou incluso non hai xente para conformar unha, pero sí entendendo que creemos que hai outros métodos, que pode haber propostas. Entón, nós unha das propostas que podíamos traer pois sería esa. E despois, bueno, non dudo, evidentemente, de que isto todo o mundo lle preocupa, non o dudo, pero tamén entendo que, bueno, que non podemos esperar a que o lume nos chegue ás aldeas, o que temos que facer é moita máis prevención, ou poñer o foco mellor pois noutro, non sei, noutra ferramenta que nos poida ser máis útil que o que hai a todo de agora. Moitas grazas. Moi ben, bueno, vamos a terminar, pero quería decir un par de cousas. En primeiro lugar, efectivamente, creo que concordar a modo de resumen que isto non é unha cousa fácil, isto case como o transporte metropolitano multiplicado por moito, non?
Evidentemente é un problema de país, é un problema de sociedade, é un problema de propiedade, é un problema de responsabilidade, é un problema de todos, empezando por os propios, evidentemente, particulares, que todos pois temos esa responsabilidade, e é o que decíamos. A min acábame de decir o mismo, acábame de pasar unha cousa moi curiosa, como decía Patricia, digo, conto a ti, xa é tarde, pero un medio segundo, cando decíamos de que cando un pon un cartel de buscamos para que limpen as fincas, non hai quen aparezca, pero pos un cartel de se vende ou alguna cousa, ostra, aparecen. Eu tiña que limpar unhos carballos, produciron un daño nun muro, había que arreglarlo nun muro, non había donos de carballos, pero agora apareceron os donos dos carballos que cortan os carballos, pero o muro que arregleu co alcalde. Ese é un exemplo que me pasou hoxe, mentre estábamos aquí no pleno. Bueno, o que quero decir con isto é que todos temos responsabilidades e, evidentemente, temos as competencias. Eu creo, por unha parte, nadie lle quita responsabilidades á Xunta de Galicia, que é que ten a competencia. Pero tamén lle vou dicir unha cousa. Eu estuve nos incendios. E o que, desde logo, pódense botar de menos reaccións. A Xunta de Galicia acaba de presentar un pladiga con aumento de un montón de cousas, serán insuficientes, pero por lo menos é unha reacción. Acaban de aumentar as parroquias priorizadas, siguen ca despliegue de brigadas en mancomunidades, ca dotación de material, siguen ca firma do convenio ca Diputación, e eu digo, que fixo e que fai o noso goberno central ante este problema? Digo, que fixo e que fai? Porque usted dicía que era que tíamos que defender a Xunta, tíamos que nos poñemos... Oi, que o goberno central tamén ten a unidade de emerxencias, e ten tamén, cando se declara o nivel 3, ten efectivamente o nivel 1, perdón, ten o nivel 1. Ten a competencia, ten a competencia, e desde logo, pois o que decíamos, que fixo? Eu digo que fixo. Que fixo durante o incendio e que novas medidas adoptou ou que financiación adicional nos deu. Entonces, eso digo porque cada un... Non, porque usted enseguida dice, hai que dir, non, é que a Xunta non fixo tal, é que hai que poñer brigadas de 12 meses, é que hai que aumentar non sei que. Sí, perfecto. E fixéronse cousas, e é insuficiente, e aumentouse o doble as parroquias priorizadas, e aumentouse a xestión moito. É insuficiente, vale. Pero, digo, que fixo o goberno central? Sabe dicirme algunha medida que fixera desde hai 12 meses? Non, dígame unha, porque é que ou nos beneficiou na financiación ou nos deu algunha medida. Non, digo que fixo, eu digo que fixo. Simple, sí, pois será dar a indemnizacións como deron os demais, os afectados, pero fora deso, sí. E despois outra cousa, sí, non hai problema. É outra cousa, que creo que pode terminar rápido. E digo outra cousa. Volvemos outra vez a pedir aquí esta Diputación. Que Diputación está facendo máis en prevención de incendios que a Diputación de Ourense? Ten o convenio a Diputación de Lugo ou de Coruña ca Xunta de Galicia? Pero claro, é que hai que contestalo, porque cando se di que non se fan as cousas, hai que contestalo. A Diputación de Ourense leva anos co convenio. A Diputación de Ourense leva repartido máis de 40 tractores. A Diputación de Ourense participa na financiación de brigadas nas mancomunidades. A Diputación de Ourense axuda a formar no centro de Toén. Manda a súa xente. A Diputación de Ourense participou con medios na extinción. A Diputación de Ourense está firmando convenios sistemáticamente. Que convenios firmaron en materia de extinción de incendios, de prevención e extinción de incendios, a Diputación da Coruña e a de Lugo? Dígamo. Con bastante máis orzamento. E ustedes siguen pedindo máis. E aquí, onde faguemos, pedimos máis. Moito máis. Ahora que demos técnicos, ahora que demos diñeiro, ahora que demos tal. Non, seguimos pedindo máis. Pero... Claro, dicimos, que fixeron? Contésteme, porque se fixeron algún convenio, cálome. Pero como estou seguro que non fixeron, por eso falo. Bueno, dígame logo o que fixo o Goberno Central. Moi gustosamente, yo digo. Sí, dígame. Mire, igual que dixen, e volvo a repetir,
que as competencias son da Xunta de Galicia, pero estamos na Deputación, entonces nós non lle estamos ahora mesmo pedindo un financiamento, fixemos unha proposta, unha simple ordenanza para os concellos que poida ir en convenio cas Diputacións de Montes e que sexa o mellor o motor a Deputación para un problema tan grave. Dame igual o que faga Coruña e Pontevedra, é que estamos en Ourense. E o problema témolo na provincia de Ourense. Fálame usted do que fixo o Ministerio, non o Estado. Bueno, partindo de que únicamente son competencias da Xunta de Galicia, evidentemente, pero ten que haber, entre as administracións, ten que haber unha colaboración. Bueno, pois, mire, houve un plan de emerxencia de 4,5 millóns de euros para incluso, pois eso, as escorrentías e os maiores daños. Ahora hai un plan de restauración ambiental que son 9 millóns de euros, que incluso é a Xunta de Galicia que decide onde se vai a facer, que está posto en marcha, que están as empresas xa licitadas, enseguida se vai a poñer, pois para a zona de Monterrey Verín, para Valdeorras, para a zona de Terras de Tribes. E incluso, despois tamén ben sabe que hai outro plan de 4,9 millóns de euros para os sectores máis afectados, os gandeiros, agricultores, viticultores, que todos xa recibiron sin burocracia ninguna, non lles fixo falta nada cun SMS no seu móvil, se lles deu entre 1.500 e 10.000 euros para o impacto que tiveron os lumes. E a maiores se lle fixeron un desconto do 70% nos seguros agrarios directamente, sin ter que pedir nada. O sea, non iba a dicir nada desto, pero claro, usted me dice que a maiores houve a emergencia de protección civil, que foron as subvencións que nos pudemos acoller todos os concellos, que se acolleron 30 na provincia para infraestructuras municipais. Igual que estuvo a Xunta cos concellos, sí, tamén nos solicitamos a través da Xunta. Eu dixenlle, a Xunta, volvo a repetir, sí se mellorou, pero non é suficiente. E se non esperaremos o mes de xuño, xullo e agosto e falaremoslo en setembro. Non me contestou, a usted contestou unha indemnizacións. Se lle dixen a xa diante que me veo falar de indemnizacións, pero acabo de dicir, puxo algunha brigada máis, creou algunha cousa máis de prevención. Bueno, no Estado nivel alerta 2, o Estado estuvo moi presente. Fixo algunha cousa máis en materia desto? Mais algunha cuestión máis ou axudou as comunidades ou algunha cousa, axudou en algo? Home, pois os 9 millóns que lle vai dar agora para a Xunta. Indemnizacións como que fixo a Xunta. Igual que a Xunta. Pero que a competencia da Xunta. Tamén podíamos sacar, pero a competencia... A competencia non é do Estado. A competencia é da Xunta. Pero cando lles interesa non é da Diputación e da Xunta... Non vamos a dicir. Eu que lle quero dicir é moi sinxelo. Mire, hai que ver quen estuvo á frente da problema e quen veu a pasearse aquí un día. Ese é o que hai que velo. E, por certo, nin saludar a xente que estábamos ali, que éramos os representantes da provincia. Nin saludar. Entonces, eso é o que hai que ver e o que lle importou. Chegar nun helicóptero e marchar noutro helicóptero. Eso foi o que lle importou. Bueno, vamos. Vamos a votar. Votos a favor? Sí, está claro. Abstencións? Non estamos de acordo con todo o que se pide aí, pero por nós que non quede a cousa. De acordo? Bueno, quedan por contestar aquí dúas cousas. E vamos rápidos. Primeiro aquí, pregúntame, bueno, se queren facelo, eu creo que vamos mal de tempo, eu creo que o mellor é darlle a contestación. Falan sobre unha pregunta ao PSOE, unha pregunta sobre os criterios aplicados pola Diputación de Ourense no expediente de control financiero de subvencións, relativo a unha financiación de melón. Non, estálle contestado aquí cal é o criterio, cal é a fórmula, que se lle fixo aleatoriamente, pero saliron 55 subvencións nominativas e 25 do plan Cooperou. Están aquí, vale? Dase a resposta elaborada e a fórmula empleada para seleccionar de todo o tema, vale? Nada. Siguiente cuestión, unha pregunta do bloque sobre a que os traballadores do Concello dos Blancos se van a volver aquí a preguntar ou tal.
Onde oíron? Non, máis que nada, no, dixo o señor alcalde dos Blancos. E que ademais, xusto a continuación da semana aquela onde tuveramos o debate, e que nos dixo que hacía por eso, porque, por un lado, dixo que a culpa era do Bloque e do PSOE, porque pedíramos que subiran os impuestos e que por eso el non seguira baixo a batuta da Diputación, por así decirlo, non? Dixo el, nunha entrevista. Eu pensei que fóramos todos de común acuerdo, que acordáramos que tiñan que subir impuestos e querían continuar, e despois o que mandaba era eso, pero foi despois do pleno, insisto, que son verbas do señor alcalde. O Concello dos Blancos entende que teñen que formar parte da Diputación. Nestes anos sai unha lei de estabilización, os traballadores son os máis interesados e apoiamos, entonces que queden na Diputación. Entonces, se isto vai ser así de alguna forma, porque foi o que dixo o señor alcalde. Bueno, pois o señor alcalde é moi libre de interpretar distinto do que é a resolución de devolución de competencias, pero a devolución de competencias, e, por tanto, a volta é moi clara. O persoal adscrito a estes servicios mínimos afectados volve ao Concello e esa é unha resolución. Frente a iso, evidentemente, ou se acepta ou non se acepta. De momento aceptou uno, e senón, pois, o que terá que recurrilo, pero nós o que non vamos a facer é facer un cambio, unha revisión. Vale? E pode opinar o que queira, de momento están nos blancos, que é onde lle corresponde estar legalmente. De acordo. E por último teño aquí un rogo sobre a finca Santa Mariña. Sí. Primeiro decir que isto, que parte dunha reflexión que fixemos na Xunta de Área correspondente do Concello de Ourense, estábamos de acordo todos os grupos políticos representados ali no Concello de Ourense. Ven a conta de que efectivamente nos enteramos por os medios de comunicación que o señor presidente da Diputación se comprometeu a interceder na convocatoria da Xunta de Compensación da finca Mariña Mansa cos veciños e veciñas da zona da Cuña para que se faga un aparcadoiro disuasorio que facilite o aparcamento para esas persoas residentes, sobre todo porque está previsto a realización de unhas rampas mecánicas, non? Co cal, cousa que nos parecería ben, pero o rogo concretamente é o seguinte. En Ourense hai un problema de mobilidade moi grande que ten que ver co acceso ao chugo. A Xunta anunciou que iba a facer o acceso desde a Nacional 525 á altura onde está o tema das hamburguesas e as Madeiras Soto, para na rotonda da Saínza. Todos creo que estamos de acordo en que eso non soluciona ese problema de accesibilidade e que ese problema de accesibilidade pode solucionarse si en esa mesma xunta de compensación que se ten que convocar para pedir o tema do aparcadoiro disuasorio, tamén se plantexa, cando sexa necesario, preciso, e a xunta o queira, que se lle pasen tamén os terreos necesarios para dar o acceso ao chuo por a parte que corresponde da finca Santa Mariña. Bueno, evidentemente, como suele decir, cando cheguemos a ese río cruzaremos ese puente, non? Pero non hai ningún problema en que por parte da Xunta da Diputación, efectivamente, xa se lle puxo o terreno a disposición, terreno propiedade da Diputación nun resto desa finca para a construción do centro de Mariña Mansa, o centro médico de Mariña Mansa, teño a súa disposición, están cos trámites oportunos, e por suposto, nos, por a parte que lle corresponde no tocante a parte que lle corresponde a Diputación, nunca vai a facer nada que obstaculice, ni moito menos entrar en intereses comerciales, nin monetarizar ninguna cuestión que beneficie a cidade de Ourense. Se deciden facer obviamente esa carretera, esa estrada, pois nos estaremos, por suposto, dispostos a colaborar na parte que nos corresponde, que recorde que na Xunta de Compensación non temos a maioría. Non temos a maioría, entonces nos podemos propoñer, pero non temos a maioría. O 51%. No. Entre a administración pública. No, bueno, pero a Xunta, pero a Diputación non ten. Bueno, pero supoño que en eso estaremos todos de acordo, non? Vale, non pasa nada. Por eso non vai haber problema. Vale. Teño non sei se rogo pregunta inboche, presidente, que non nos deu tempo a meter porque a verdade é que nos enteramos ainda recentemente. Podo facerlo? Sí, vamos. A ver, bueno, primeiro, como vamos a falar de incendios, que sobre eso ven, para que quede claro, o nivel 1 de alerta é o máis baixo.
O 2 é o cando hai risco para as vidas e o terceiro é cando xa se fai cargo a Administración Central. Perdón, confundime, sí. Bueno, entón... Hasta un director de emergencia se pode confundir, entendo. Xa, bueno, non será co calor do debate, non é fácil porque a 5 despois horas do debate. hai outras situacións nas que é ao revés, nas que a graduación é contraria. A mí se me parecía que estaba facendo algo mal. Exactamente. Bueno, a ver, digo que non nos deu tempo a facelo porque nos enteramos onte a última hora de que fixeron un comunicado ao Comité de Empresa dos Bombeiros do Consorcio, no cal comunican tres cousas. Primeiro, que convocan folga. Segundo, que van a acudir á vía xudicial para demandar os seus dereitos. E terceiro, que se negan a volver facer horas extras. Co cal, non sei se como rogo ou co pregunta, tendo en conta a situación da que acabamos de falar, de que nos adentramos en temporada de incendios e que efectivamente aí si é competencia da propia Diputación a actuación nos núcleos, e cando hai situacións destas características, se a eso lle unimos ademais que nos GES hai unha situación de descontento porque como non se lles permite a denominación de bombeiros forestais, podemos prever que vai haber unha situación moi conflictiva en esos dous corpos de cara ao próximo verán. Entón, non sei se teñen xa desde a Diputación algo avanzado sobre eso, falando concretamente do anuncio de convocatoria de folga, ou que previsións teñen ao respecto á Diputación Provincial. Mire, efectivamente, onde coñecemos esa convocatoria logo dunhas negociacións, bueno, que os bombeiros fagan folga tampouco é ninguna cousa extraordinaria. Case o estado habitual. Entonces, por lo tanto, aí houve unha negociación e, por lo tanto, pues, estaremos nunha vez máis nunha situación de folga. Houve unhas propostas que non aceptaron e decidiron na mesa de negociación e decidiron facer a folga. Bueno, pues, eu creo que se ten cumplido, eu creo que nós seguimos facendo os deberes, nós fixemos a bolsa, o que se nos pedía na bolsa a bolsa para contratación no consorcio, nós subimos o que se acordou, que foi moitísimo. Nós estamos co proceso de selección dos 17 novos bombeiros para completar todos os turnos e, por tanto, nós estamos facendo, creo que o noso traballo. Se fixe unha contraproposta, eu non vou entrar aquí, que xa sei que terminamos nunha polémica, non con vostede, pero terminamos nunha polémica, entonces eu remito ao que se fala nas mesas de negociación, en onde están claras as propostas, e, bueno, pues, si evidentemente non están de acordo e queren facer unha folga, por suposto queren judicializar o conflicto, pues tamén temos moitísimas demandas dos bombeiros por moitísimas cousas, non? E, por lo tanto, defenderemos o que nos dan a razón, ben, que non nos dan a razón, cumplimos a sentencia. Nada máis, non, ou sea, non temos outra cousa, non vamos, eu creo que se leva feito moitísimo na materia de bombeiros, de ser empresas privadas, pasaron a ser traballadores públicos indefinidos, pasaron a ser fixos ca lei de estabilización, cun proceso de estabilización que lles beneficiou a todos e hoxe son traballadores públicos cando todos entraron os do consorcio como traballadores de empresas privadas e con métodos de solución de selección de empresas privadas. Creo que teñen unha estabilidade laboral, creo que se recolleron todas as súas, boa parte das peticións, por eso se firmou o acordo e agora estamos con outra petición máis e con outra amenaza máis. Non quero meterme en máis cuestións, simplemente nós tuvemos unha mesa, fixemos as ofertas, non se aceptaron. Pois, que lle vamos a facer? Creo que nos queda, pois, por unha parte, home, non nos gusta que haxa folgas, e por eso nas mesas facemos ofertas, pero eu tampouco, isto non é, isto é un chicle que non podes estirar. E hai cousas que hai que dicir que non, e se levan ao xulgado, e no xulgado lle dicen que sí, pois, oye, pois terán razón, e se lle din que non, pois, tenemos razón, nada máis. Eu non vou a tomar como unha cuestión. Digo que Digo que algunha cuestión tamén dos motivos por que eu entendín tamén tiña que ver con incumplimentos dos acordos. Non sei a que tipo de incumplimentos. Eles sempre fai cada un os incumplimentos que eles alegan. Eu xa digo, que non teño constancia de incumplimentos, pero bueno, en todo caso é moi fácil. Aí houve, xa digo, uns compañeros que estudaron na mesa de negociación, se lle fixas ofertas, en un momento determinado nas aceptaron. Se eles entenden que hai un incumprimento e que teñen que ir a vía judicial, pois, oye, é o mellor que decidan xogar logo se nós creemos que cumpriron e eles creen que non cumplimos. Vale? De acordo, moitas gracias.